Moi buenas tardes a todos e a todas. Damos comenzo a convocatoria, a sesión ordinaria do Pleno da Corporación do Concello de Gondomar, a número 3/2016, co seguinte inciso previo á deliberación dos puntos da orden do día, que é a toma de posesión do novo concelleiro Antón Araúxo. Me dice o secretario municipal da Corporación que para o nomeamento do concelleiro non obedece a un formalismo, polo tanto, é unha discrecionalidade do presidente da Corporación, en este caso o que vos fala, para que tome posesión do seu cargo e xuramento do mesmo. Cotexada e analizada a documentación que versa sobre este nomeamento e remitida dende a Xunta Electoral Central como a credencial para tomar posesión do seu cargo electo, a declaración de bens, incompatibilidades, etc., que chegou ao Concello xustamente o día 2 de marzo ás 10 da mañán, obriga a facelo deste xeito en garantía dos seus dereitos. Perdón? Baixo? Agora se escoita mellor? Ben. Digo que en aras de garantizar o seu dereito fundamental de participar da acción política e representación da veciñanza como foi nomeado das últimas eleccións municipais, así que comprobada e valorada toda a documentación necesaria e que non incurre en ninguna incompatibilidade ni nada que impida asumir o seu cargo de concelleiro, unha vez analizada a mesma polo secretario municipal, procederíamos á toma de posesión do concelleiro Antón Araúxo. Quería darlles a vostedes a palabra, por si teñen algo que decir ao efecto, como tamén, si queren, para quedar máis claro este termo, tamén, se o señor secretario considera, ou se considera alguén dos aquí presentes que tome a palabra para que explique ou de alguna maneira refrende o que acabo de decir, pois poden solicitalo. Nadie pide a palabra, polo tanto, señor secretario, tomamos xuramento do cargo do concelleiro Antón Araúxo, que pasa a ler. Boa noite a todos e a todas. Paso a ler a promesa. Nestas terras de Turonio, nestas terras do Valmiñor, nestas terras de Gondomar, prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro de Gondomar, traballar arreo para que medren ideas innovadoras, propostas de vanguarda, que xeren riqueza e estén ao servizo dos seus habitantes. A man teño atendida a todas e a todos os veciños. Se tú a miña noite, se choran os meus ollos o teu pranto, se os nosos berros son iguales, como un irmán che falo. Aunque as nosas palabras sean distintas, e ti negro e eu branco, se temos semellantes as feridas, como un irmán che falo. Por enriba de todas as fronteiras, por enriba de muros e valados, se os nosos soños son iguales, como un irmán che falo. Como un temos a patria, como unha loita, ambos. A miña man che dou, como un irmán che falo. Señor concelleiro, ainda non concelleiro Antón Araúxo Rodríguez, me dice o secretario municipal si pode resumir o seu xuramento e volver a repetilo, que non nos quedou claro si verdadeiramente xurou ou si pode repetilo, por favor. Sin problema ningún.
nestas terras de Turonio, nestas terras do Valmiñor, nestas terras de Gondomar, prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro de Gondomar, traballar arreo para que medren ideas innovadoras, propostas de vanguarda, que xeren riqueza e estean ao servizo dos seus habitantes. A man teño atendida a todas e a todos os veciños. Grazas. Bueno, damos por válido o xuramento do concelleiro, sin persuizo, que calquera poida facer o recurso pertinente si cree que está desnaturalizado ou vacío de contido o xuramento ou a promesa deste concelleiro. Queda, polo tanto, nomeado o concelleiro Antón Araúxo Rodríguez como cargo electo, que queda integrado, ademais do Grupo Municipal Manifesto Miñor, por o partido que se presentou. Moitas grazas. Damos comenzo, polo tanto, a sesión ordinaria do Pleno, pero xa entrando da orden do día. Aprobación, punto número 1, aprobación das actas anteriores. Aprobación da acta número 2/2016, de data 11 de febreiro de 2015. Entendo que debe haber un erro da transcripción, porque é 16, correxido mesmo. Intervencións, a acta, votos a prol da aprobación da acta. Queda aprobada a mesma por unanimidade. Non, perdón. Por a abstención do concelleiro, que non estaba da anterior sesión plenaria. Rógovos a todos os corporativos que da votación ou cualquier intervención ou se piden a palabra que non se molesten, porque non me dou conta, porque verdadeiramente tal como estamos alineados, non teño unha visión de quen levanta prácticamente a man, nin quen a pide, tal como moitas veces non é cuestión de non darlle a palabra ou de non darme conta, que simplemente non teño unha visión desde aquí como para estar atento moitas veces a todo. Ben, pasamos ao punto número 2, que é a proposta da Alcaldía relativa á modificación das retribucións da dedicación exclusiva do alcalde. Lea a proposta a concelleira Iria Lamas. Boas tardes. Grazas, señor alcalde. Proposta: modificación e retribución pola dedicación exclusiva do alcalde. A normativa actualmente vixente pronúnciase en sentido positivo sobre a posibilidade de que determinados cargos electos que exerzan as súas funcións con dedicación exclusiva e parcial perciban retribucións con cargo aos orzamentos da entidade. Así, o artigo 7 da Carta Europea da Autonomía Local, instrumento de ratificación 20 de xaneiro de 1988, contén que o Estatuto dos Representantes Local debe asegurar o libre exercicio do seu mandato. Debe permitir a compensación financeira adecuada aos gastos causados con motivo do exercicio do seu mandato, así como se achegara ao caso a compensación financeira dos beneficios perdidos ou unha remuneración do traballo desempeñado a cobertura social correspondente. E o artigo 75 da Lei 7/1985 do 2 de abril, reguladora das bases do réxime local, o que, en termos similares ao artigo 225 da Lei 5/1997 do 22 de xullo, reguladora da Administración Local de Galicia. Los miembros de las corporaciones locales percibirán retribuciones por el ejercicio de sus cargos cuando los desempeñen con dedicación exclusiva, en cuyo caso serán dados de alta en el régimen general de la Seguridad Social, asumiendo las corporaciones el pago de las cuotas empresariales que corresponda, salvo lo dispuesto en el artículo anterior.
Tendo en conta que con data 16 de xullo de 2015, con motivo da asinatura do acordo de goberno entre os grupos do PSOE, CABE e Manifesto Miñor, que incluía unha reducción das retribucións do alcalde, así como nas relativas ás indemnizacións polas asistencias a órganos colexiados, sen haberse feito efectiva esta última do acordo á data de hoxe, considerando que únicamente se leve a cabo a reducción salarial do alcalde manténdose as asistencias aos órganos colexiados, considerando que o cargo de alcalde leva consigo unha dedicación exclusiva e plena ao Concello e que, ademais, inclúe a súa asistencia a outros órganos de carácter supramunicipal de interese xeral para este Concello, Mancomunidade do Valmiñor, Área Metropolitana de Vigo, polo que non percibe ningún tipo de emolumento, pero sí lle implica máis dedicación a cargo e polo que propoño a modificación da actual retribución salarial desta alcaldía, tendo en conta que as indemnizacións por asistencia aos órganos colexiados non foron reducidas e se restitúe a cuantía a percibir ata a cantidade establecida e percibida polos anteriores alcaldes das diferentes corporacións, señor Guitián, señor Urgal Alonso ou señor Araúxo Quintas. Grazas, señora Iria. Intervencións. Señor Guitián, ten vostede a palabra. Moi boas tardes. Antes de nada, darlle a benvida ao novo concelleiro, ao señor Araúxo. A mí me gustaría, señor alcalde, que se poidera, antes da nosa intervención, fixera unha análise, se lle parece político, desta proposta, cando menos sorprendente, dende logo, para este grupo, se lle parece. Gracias, señor Guitián. Algúnha intervención máis? Ninguna intervención. Señor Pauliño de Río, ten vostede a palabra. Señor Gómez, ten vostede a palabra. Boas tardes a todos e a todas. En primeiro lugar, darlle a benvida ao novo concelleiro, Antón Araúxo. En segundo, disculpar ao noso compañeiro de grupo por unha indisposición de última hora. O compañeiro Javier Gregores pois non pode estar aquí nesta sesión plenaria. Segundo, dicir que tamén me gustaría que fixera unha intervención que justificara pois o cambio de opinión desde fai, pois uns meses que se propuxo poñer un soldo, do cal vostede estaba totalmente convencido e se sentía un afortunado por ter ese soldo, non? Eso como pon o que dixo nesta sesión plenaria no seu día e consta en ata. Ese cambio de opinión, pois me gustaría, a que ven que nos dé unha explicación. En un principio, nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Gómez. Señor Pauliño de Río, ten vostede a palabra. Grazas, señor alcalde. Ben, tal vez procedía que vostede dera conta das intervencións, das explicacións anteriores, pero en todo caso a postura de Gondomar Concello Aberto é bastante clara. Nos, por coherencia política, polo noso código ético, tendo en conta que estamos sometidos a él, vamos a votar en contra da suba da remuneración do seu salario. No actual mandato, produto, como se di na proposta de alcaldía, que tamén nos gustaría, dito de paso, que nos explicara que é o que pide. Porque neste momento, lido o que se lee, non se sabe o que pide. Tendo en conta que vostede pide equiparar o seu salario cos anteriores alcaldes das diferentes corporacións e fala do señor Guitián, do señor Urgal Alonso e do señor Antonio Araúxo, e como os tres non son coincidentes nas súas remuneracións, e como estamos falando dun asunto meramente económico, agás, independentemente do tema político, é un tema económico, donde os servicios de intervención teñen que actuar e teñen que saber que cantidad é a que van a poñer, pois evidentemente a súa proposta, tal como está formulada, non indica
si se quere equiparar o salario de don Antonio Araújo, que no seu momento cobraba 58.000 euros, ou o salario de don Fernando Guitián, que cobraba 48.000 euros. Ambos, tanto do señor Araújo como do señor Fernando Guitián, plenamente dentro da normativa vixente no seu momento. Correcto? É dicir, cando Antonio Araújo cobraba 52.000 euros, estaba dentro da normativa vixente e cobraba exactamente o mesmo que cobrou o anterior alcalde, e cando se produciu unha modificación da lei de bases de réxime local a raíz da famosa lei de sostemento e estabilidade do gasto público, se produciu un tope de gasto para os concellos de entre 10.001 e 20.000 habitantes de 50.000 euros. Por lo tanto, ambos os dous alcaldes estaban dentro da legalidade. Vostede aquí, eu lido isto, nós non sabemos se se quere equiparar o señor Antonio Araújo, no seu momento, ou o señor Fernando Guitián, ou nin pa ti nin pa mí e quedarnos 50.000 euros, nin 52, nin 48, 50. Non o pon. E cando hai unha retribución exclusiva, evidentemente, ten que haber unha cantidade claramente establecida na proposta da alcaldía, porque senón, dificilmente se va a poder derivar de aí unha cotización á Seguridade Social, etcétera, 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 unha retención de crédito, etcétera. Por tanto, de nada vale que acompañe a proposta da alcaldía un RC, creo recordar que vin un RC con unha cantidade, cando na proposta non se di que ese RC se corresponde coa proposta da alcaldía. Con lo cual, para empezar, Gondomar Concello Aberto non ten claro que é o que vamos a aprobar aquí. Sí que vamos a aprobar unha suba entre 48.000 e 52.000 euros, nada máis. Pero como o deis aberto, é evidente que non se sabe moi ben o que hai. Mire, nos fixemos un pacto de goberno co PSOE e co Manifesto Miñor. Unha das razóns, ou unha porque pensamos que era bom para este Concello. No tema dos salarios, creo que os tres grupos estaban, coas súas lóxicas diferencias, en acordar que tiña que baixar as retribucións do goberno. Correcto? Ben, cada un fixo unha proposta e, evidentemente, había un tope, que era o 3 veces e media do salario mínimo interprofesional, que se aplicou ás dedicacións exclusivas. E ben é certo que en atención a especial dedicación e relevancia do cargo do alcalde, evidentemente, ese tope, e máis cando non era de Gondomar Concello Aberto, ese tope se subiu ata a retribucións que vostede ten na realidade. Este acordo de goberno supuso un aforro para as arcas municipais si temos en conta simplemente os salarios de 30.000 euros con respecto á anterior corporación. E si temos en conta os salarios e a seguridade social, supuso un aforro de 37.861,64 euros. 37.000 euros máis que os veciños e veciñas de Gondomar podían disfrutar, porque evidentemente, se non se dedican os salarios do goberno e se dedican a outras cousas máis en beneficio, pois evidentemente era un beneficio, e a nós pareceunos un acordo aceptable e así o fixemos. Por un lado, manter no que a nós nos correspondía e o resto dos concelleiros 3 veces e media o salario mínimo interprofesional, eso daba unha cantidade bruta anual de 31.781,27 euros, correcto? E tendo en conta
o seu cargo, que non é unha cousa calquera, é un cargo relevante dentro dunha administración municipal e dado que non era de Gondomar Concello Aberto e tiñan outra expectativas ou outro código que nos, no medio da negociación, aceptamos os 38.949,12 euros que vostede ten na actualidade. Ben, dito isto, nos non miramos ningunha razón para que vostede suba en 10.000 euros o seu salario. Correcto? Home, cando menos nos sorprende que despois de 2 plenos donde o único punto da orden do día donde se trouxo foi un tema de xuíz de paz, donde, bueno, non quero incidir moito neste tema, donde seguimos un pouco nas mesmas, a primeira medida que tralla neste pleno e como primer punto da orden do día seña a subida do seu salario. Non nos parece correcto. Por lo tanto, nós vamos a ser coherentes, en principio, xa aquí vou acabar, nós vamos a ser coherentes coa nosa postura, vamos a manter o salario que no pacto se lle deu tendo en conta que vostede é o alcalde de Gondomar e non tiña por que cobrar igual as 3 veces e media, sino algo máis, pero non hai, dende logo, ningunha razón para que aumente nos tempos que hai 10.000 euros máis no seu cargo, señor alcalde. Non vemos ningunha razón para isto e, polo tanto, nos vamos a votar en contra. De momento, eso é o que temos que decir. Grazas. Gracias, señor Paulino de Río. Bueno, chegou o momento de dar a cara, non queda outra. Xustamente, miren vostedes que é o que quería eu, dar a cara e falar para os veciños que están hoxe aquí presente e falar tamén para os veciños que non están, pero van a ter a oportunidade de escoitarme, porque estamos grabando cunha cámara, estará da páxina do Concello e, ademais, en YouTube, o vídeo íntegro Carmiñas Verbas. Polo tanto, xa o feito de que un gobernante dé a cara xa é importante e que, ademais, que quede aí escrito e que quede dito. Seguimos. Despois, por favor, eu vou a falar. Despois o que queira insultarme, ao final insulta, pero digo por aquelo de manter o orden. Miren, eu vou a falar como sinto as cousas. Eu levo aquí 10 meses gobernando o Concello de Gondomar. Chegamos a un pacto de goberno, os chamados partidos de esquerdas, que asinamos, que aquí está. Asinamos, entre outras cousas, a reducción do salario do alcalde dende 47.000 euros, máis ou menos, que cobraba o anterior alcalde, o señor Guitián, baixámolo a 38.000 brutas, é dicir, 38.000 euros brutos. Ben, hasta aí todo ben. E baixamos tamén as asistencias de órganos colexiados, plenos, comisión de goberno, xuntas de goberno, comisións informativas, perdón, tamén as baixamos para toda a corporación. E iso tamén está do pacto, está aquí, firmado. Ben, eu o primeiro pleno, sin problema, baixeime o sueldo. E ademais dixen, señor Gómez, é verdad, que me sentía orgulloso de ser alcalde, e sigo sentíndome orgulloso de ser alcalde. Que me sentía ben pagado, sí, e é verdad, que me sinto ben pagado, comparado con outros. Si me comparo con moitos que traballan na administración, por exemplo, ou cos cargos que en moitos casos temos dentro do Concello, fálese a mellor o secretario municipal, o interventor, o arquitecto, etc., pois non me considero ben pagado, porque aquí o secretario que está ao meu lado cobra 56.000 euros, por exemplo, brutos. Por exemplo. E non pasa nada, está establecido así. A lei permite que un alcalde nun ayuntamiento destas características
podía cobrar un salario de hasta 50.000 euros. O sea que o señor Guitián estaba dentro desa ratio, amparado por a lei. E é certo, cobraba eso. Nos aquí, en máis de unha ocasión, intentamos baixarlle o sueldo ao señor Guitián, todos. Por qué? Porque o señor Guitián ostentaba outro cargo de diputado provincial da Diputación de Pontevedra, donde tiña, ademais, unha remuneración que pasaba os 3.000 euros ao mes. Pasaba. Xusto cos 2.700 líquidos que cobraba aquí, pois rondaba máis ou menos 1 millón de pesetas ao mes. Entonces entendíamos que se estaba dun sitio 4 días, que eran os viernes, e aquí non lle dedicaba a dedicación plena ao Concello, que tiña que rebaixarse por aquilo de aforrar, cousa que non pasa con este que fala. Este que lles fala está dedicado ás 24 horas ao Concello. E ademais digo unha cousa, poderei ter moitos defectos, poderei facelo mellor ou facelo peor, pero podo decir que desde que cheguei estou dedicado ao Concello as 24 horas todos os días e creo que cumplo ca función de alcalde. Ben, cando marcharon os socios de goberno, os de CABE, o alcalde asumiu todas as áreas de goberno como está asumindo. Por lo tanto, o alcalde de Gondomar ahora mismo asume máis de 13 concejalías, aparte do cargo de alcalde, ademais estar da Mancomunidade do Valmiñor como estuvo, da área metropolitana, ademais, como os de CABE cobraban dúas medias dedicacións, e iso supuña 31.500 euros, máis ou menos, pois mire, aí xa forramos. Dende logo que sí, dende logo que sí. Entonces, cales son as circunstancias a mellor que cambian desde entonces? Pois as circunstancias son, entre outras, que pasado 10 meses eu creo que xa houbo probas dabondo para que un este dedicado ao Concello a tiempo completo e dedicado todos os días que para iso viu aquí. Ten que asumir unhas áreas que antes non asumía. E se antes éramos 10 a repartir o traballo e a repartir os cartos, se alguén fai ese traballo a maiores, eu creo que merece ser retribuído. Entonces eu, como estou convencido, ademais, de que me dan moito medo a min os alcaldes que non lle preocupa o sueldo, danme medo, porque por a nosa man pasan moitos cartos, e entonces me dá moito medo os alcaldes que non lle importa a súa nómina. A mí sí me importa. Eu me sinto un afortunado, señor Gómez, por ser alcalde e por cobrar o que cobro. Sabe ben que son funcionario de carreira, son abogado e podía estar en outro sitio, estou aquí porque quero. Nadie me obliga, é certo. Pero non me gusta facer esa política que entendo que non é axeitada nin boa de xogar as retribucións dos cargos públicos, sobre todo como un alcalde que estuvo aquí e que está dun ayuntamiento de 15.000 habitantes. Alcaldes que estuveron anteriormente a min cobraban máis. Non sei se fixeron o mismo ou non. A min hai que darme a oportunidade de demostralo. Pero tamén hai que darme a oportunidade de traballar. Ben, esta é unha decisión política, obviamente. Eu non veño aquí a convencelos de nada. Eu que si é certo é que hai unha cousa que eu creo que me honra. Que por o menos veño aquí a peito descuberto co meu grupo municipal, que somos 4. Ter maioría absoluta e subirse o sueldo, iso fai o calquera. Eso fai o calquera. Goberna a base de rodillo e punto. Eu non. Eu, cando estou convencido de algo, e cando creo que teño dereito a elo, e creo das cousas, trasladolle a consulta e poño encima da mesa o que penso. E penso, porque estou convencido, de que o salario do alcalde de Gondomar non está á altura das circunstancias. Eu penso, e o direi sempre. O direi sempre. Vale? E como penso eso, o que fago é, en vez de andar negociando por atrás ou facendo cousas raras, é chegar aquí e facer unha consulta a todos ustedes que son os representantes do pueblo. E son 17, incluído nós. E eu lle volco esa información e lle digo a todos os grupos políticos, a todos, lles digo, a voz alta, mirándolle pa cara, creo que o salario do alcalde de Gondomar é indigno, mirando o gasto que hai.
Non vou entrar en outras historias de calificar os anteriores, nin que malos eran, ni moito menos. O que sí temos é un precedente que é un feito. O anterior cobraba o que cobraba, só dixen, e os anteriores tamén. Eu creo que a administración empeza por aí. Creo que me sinto legitimado para pôr encima da mesa e para decirlle a todos ustedes como responsables e como delegados dos veciños, como cargo que ostentan, de decirlle, e lle digo, creo que temos que subirlle o salario ao alcalde, creo que lle temos que exigir dedicación exclusiva e absoluta e que deixa a piel atrás traballando. Temos que fiscalizar o seu traballo e exigirlle, pero non se trata de asfixialo, nin a él, nin a nadie. E o que lles digo é, como penso iso, o poño encima desta mesa para que todos ustedes os analicen, que digan o que queira, a favor ou en contra. O bo destas cousas é que eu non teño maioría. Eu veño aquí, dou a cara, e moitos me decían, estás equivocado, vas a levar por todas partes, as redes sociales ferven, este non é o momento, espera un pouco máis, volva a falar con outros. Miren, sí, pero non, eu son así. Eu penso e eu poño aquí. Decidan ustedes. Eu vou seguir traballando para e por Gondomar arreo. E dentro de 4 anos, ustedes e os que me están mirando aí, detrás, analizarán a miña xestión. E lles podo decir que non vai a ser mala. Lles podo decir que non vai a ser mala. Fagan o que queiran. Isto non é cuestión de salir a hombros ni ser derrotado. É unha cuestión de responsabilidade política. Ustedes teñen oportunidade hoxe de igualarlle o sueldo ao alcalde que tiña anteriormente a corporación, que é o señor Guitián, que está aí, todos ustedes, ou deixalo con 38.000 euros e eu seguirei traballando. Decir que o pacto de goberno falaba da reducción dos órganos. Eu para o próximo pleno, pois nada, tomarei nota e farei o que tiña que facer. Baixaremos, subiremos. Aquí estamos para falar diante de todos e para tomar decisións. Iso é o que hai. Señor Guitián, usted hoxe ten un dilema moral, legal, político ou como queira. Ningún. Xa llo dicen por usted. Usted ten un dilema. Usted ten que, diante de todos e diante miña, ten que facer unha cousa. Ou votar en contra de porlle ao alcalde actual o sueldo que cobraba usted como alcalde, aparte de cobrar 3.000 e pico largos euros máis, sí, da Diputación, ou votarlle en contra para que traballe a pan e agua. Eso sí que é un dilema. Ese é un dilema. Veremos o resultado. Por favor, estou do uso da palabra. Despois ustedes pidan a palabra e falen. Non me quiten a min o minuto de gloria, que xa bastantes hostiazos vou a levar, que son un pardillo por chegar aquí en minoría con este sueldo a que vostedes me den por todas partes e me voten en contra e outros absteñan. Por favor, deixenme tamén a mí recrearme un pouco e falar. Depois piden a palabra e dicen todo o que queira. Eu non vou a convencer a nadie de isto. Non, simplemente é un feito. Eu é algo do que creo, estou convencido, yo traslado aos compañeros da corporación, eles toman decisións como as tomo eu, a veciñanza toma nota, non pasa nada, con toda normalidade. Que isto non pasa? Oye, ahora sí que podo decir que cobro pouco ou que cobro moito, pero que non pode andar a chorar por aí, é que cobro pouco. Primeiro que che dicen é, bueno, pois levo ao pleno e dille, se che suben. Oye, si, xa está, é así de claro. Entonces, es lo que hai. Eu creo que un concello non se xestiona mellor nin peor por 8.000 euros arriba ou 8.000 euros abaixo. Eu traballo da administración, estou da administración e sei o que se move. Eu teño outra mentalidade. Eu creo que non se trata de fiscalizar a peseta do alcalde nin de un concejal que ten dedicación exclusiva. Non, eu creo que a esos hai que exigirlle que traballen por os veciños. E a administración ten que ir por outro lado. Ten que ir por outro lado, e non se trata deso, de pouco vale que ao final vayamos ao político cando hai que reestruturar moitas cousas. Bueno, para non estenderme máis,
que chega ben, verdad? Pero non queren que fale. O normal é que fale, que diga o que penso. Voulle dar a palabra a quen a pida, obviamente, e unha vez rematadas as súas intervencións, cerrarei eu, salvo que alguén a volva a pedir por alusións tremendas, que non creo que pase, porque non se vai a interrompir. Petición de palabras. Señor Guitián, ten vostede a palabra. Xa teñamos claro o voto. Despois da súa intervención e que nos reforza a nosa intención. A verdade é que a mí me sorprende que dice que vai traballar tanto, que vai facer tantas cousas, e o primeiro que trae aquí é isto. E igual que dice que por 8.000 euros, me parece que acaba de decir, eu non lle vou entrar en cifras ni nada deso, porque, bueno, é increíble como as manexa. Igual que o dice, para un lado, pode decir para outro, estarse quitiño e dedicarse precisamente ao que está prometendo que vai facer. Sabe que votamos nós no pleno de organización de xuño de 2015? Que votou este grupo cando vostede dixo o soldo que quería ter? Votamos a prol. E nos abstivemos nas dedicacións. Sabe que votou este grupo en xuño de 2011 para o soldo do alcalde? Lóxicamente, a prol. Igual nas dedicacións. E sabe que votou vostede? O que o se quere, sabe que votou aquel día? Coherencia, señor presidente. Coherencia. Coherencia. Votou que non, en contra. Coherencia. Eu non teño ningún dilema, e xa yo dixemos aquí moitas veces. Vamos intentar sempre votar e traballar con coherencia. E hoxe vamos a facelo igualmente con coherencia. Con coherencia en canto ao noso grupo político. E a vostede yo dixemos moi clariño. Vostede tomou unha decisión en un determinado momento que foi facer un goberno en coalición. Eu, como cidadán, e o dixen moitas veces, creo que, como cidadán, aínda que estés nun lado ou noutro, sempre é moi bo que exista un goberno en coalición e un goberno en maioría. Se non nos toca a nós, lle tocará a outros, pois o que lle toque. Eso bo para Gondomar. O é bo para donde sexa. Dentro dese acordo, como aquí se explicou, estaba o seu soldo. E vostede quedou encantado, e así o dixo. E así o transmitía na súa proposta daquela. Estaba encantado, e hoxe mesmo o dixo aquí. Estou encantado porque teño un goberno en maioría, se supón que teño un goberno forte. E nós lle votamos a prol, porque nós aceptamos eso. E porque coherentemente pensamos que eso está ben. Se os hubiera dito vostede que quería o sueldo que tiña o anterior alcalde, que estaba dentro da lei, hubiéramos votado tamén a prol. Lóxicamente, porque era unha aposta pola súa xestión. É como cando vas a contratar algunha persoa, ou ti contratas algunha persoa, eu tiven, non sei se a sorte a desgracia de contratar a moita xente na miña vida profesional, e lle ofreces unhas condicións económicas. E estás facendo unha aposta por esa persoa. Vostede aquí plantexou as súas dedicacións e o seu soldo e nós aceptamos esa aposta. Nos vale. Vamos a ver a xestión. E contra esa proposta que vostede facía de sueldo, había un goberno forte, un goberno en maioría. Canto lle durou? Canto lle durou ese goberno forte? 5 meses, 4, 6, pouco. É dicir, unha das premisas que vostede plantexaba se rompeu. E fíxese vostede, o primeiro que nos trae aquí, o primeiro que traía este plenario é subirse o sueldo, é dicir, eu rompo o goberno forte e agora me subo o sueldo. O mundo ao revés, teria que baixar yo en todo caso. Digo eu, teño un goberno forte e teño este sueldo. Estou encantado, foi o que vostede dixo. Agora non teño un goberno forte e quero subirme o sueldo. A ecuación non funciona así, As matemáticas, a veces hai que saber sumar. E a veces hai que sumar peras, manzás, etcétera, etcétera.
e manexar os números como se debe. Porque os números que manexou vostedes aquí ten que repasalos, e me gustaría que no próximo pleno os veña a dicir ben. Porque eu non sei se sabe que falta a verdade. Ben, eso como primeira cousa, é dicir, o primeiro que fai é romper o goberno forte. Ya non rematei, me deixa. E se sube o sueldo. E o primeiro que trae. Claro, é o que lle decía antes, nós decidimos votar a prol porque facíamos unha aposta, é dicir, eu vou facer unha boa xestión, veña, por que non? Seguro que sí. Quero gañar isto, estou moi contento. Perfecto. Vamos a falar da xestión. Cantas cousas trouxo a este pleno de contenido? En 8 meses. Podemos estar de acordo co contenido ou non de acordo, pero con contenido trouxo a modificación das tasas, a anulación da tasa de liso, que, por certo, foron da xente que lle marchou, o que votou. Trouxo as ordenanzas de carga e descarga e as ordenanzas de zona azul, que efectivamente fixo a xente que está con vostede ahora mismo. E terá vostede que lembrarme outras cousas de contenido que trouxo, porque non así. Probablemente, cara adentro, fixo vostede unha xestión impresionante. Eu non ya discuto. Pero cara afora, cara a nós, os que estamos aquí mirando e os que participamos en este plenario, non a vemos. Antes se lle dixeron, leva 2 plenos para traer a elección do Suidepaz. Tamén é unha cousa con contenido, pero é algo que non sale de vostede. Lle ven imposto. Que, por certo, lle transmiten en setembro e o trai en febreiro, me parece que foi. E saltando todas as normas de convivencia democrática que tiñamos ata entón. Por certo, a comisión que sostentaba este pleno, este punto, e donde se dictaminaba, se fixo con 5 días. Cando a norma dice que son 6, xa sei que ten vostede un informe do secretario e tal, non o comparto. Non o leín, non o comparto. Non sei se decirlle moito máis, pero sempre iríamos desta maneira. Eu fon o que lle dixen, non traigas isto agora. Por coherencia política, non podemos votar ta prol. Non podemos. Porque, entonces, onde vai a nosa coherencia? E digo máis, é que a súa coherencia sería non traer este punto. A súa coherencia sería non traer este punto. Que sepa que nos vamos a votar en contra. Gracias, señor Guitián. Señor Gómez. Vamos a ver, señor alcalde. Eu xa llo dixen cando vostede, creo que quedou claro, cando vostede se puxeron os soldos, vostede e os seus concelleiros do goberno, algúns que xa non están no goberno agora, e eu lle dixen que sempre estuven, non agora, senón na anterior legislatura, sempre estuven en contra das dedicacións exclusivas. Pero tamén estaba en contra de que vostede se baixara o soldo. O alcalde aquí todo estuvera un soldo, e usted debería ter un soldo. Pero iso non é un tema noso. Vostede, naquele momento, dixo que era un afortunado. Xa llo dixen antes. Foi vostede. Agora fala aquí na súa intervención de xogar co soldo e todo iso. Quen xoga é vostede. Vostede aquí había un soldo estipulado po alcalde, vostede o baixa. Agora o quer subir. Iso non é un tema noso. Vostede ten un soldo que supuxo vostede e o seu goberno. E agora ven aquí cunha subida de soldo nun momento cando acaba, como dixo agora, creo que foi o señor Guitián, acaba de romper un goberno. Levamos, 8 plenos, 10, 9, non sei cuántos, contido prácticamente 0. Eu penso que non é o momento. Pero, bueno, nós non vamos a entrar niso. Que lle quede claro que o noso grupo está de acordo, non está de acordo de que se ha baixado o soldo no seu día. Pero iso foi un problema seu. Foi vostede que non baixou. E eu no seu día, vostede dixo que era un afortunado, pero, bueno, vostede se consideraba unha afortunada por eso. Pero non é un problema noso. Eu, ao final, dixenlle que era un tema que tiñan que solucionar vostedes. Polo cal, nós non vamos a entrar, ni vou a entrar en moitos máis temas, recordando, xa creo que aquí o señor Del Río recordou moitas cosas, o señor Guitián tamén, e nós non vamos a entrar neso. Como lle dixen da outra vez, cando se puso soldo, isto é un tema que ten que arreglar vostedes. Vostede é o seu goberno. Polo cal, nós non vamos a entrar nesa guerra. Nós nos vamos a abster neste punto.
Nada máis. Moitas gracias. Gracias, señor Gómez. Algúnha intervención máis? Señor Pauliño de Río, ten vostede a palabra. Grazas, señor alcalde. Ben, simplemente era para puntualizar dúas cousas. Primeiro, é certo que vostede se baixou o sueldo cerca de 10.000 euros. Tamén o resto dos concelleiros con dedicación exclusiva e parcial se baixaron o sueldo. É certo. Ben, non gustaría entrar en un tema de cifra, pero creo recordar que vostedes tiñan 4 exclusivas ao 60% de 21.000 euros. Correcto? 4 dedicacións parciais, ao 60%, así consta no pleno, na proposta da alcaldía, na aprobación e no Departamento de Tesorería e Intervención. 21.000 euros polo 60%. A dedicación parcial ao 100% é de 35.000. Fagan vostedes unha regla de 3 simple. Correcto? De 35.000. As dedicacións exclusivas deste goberno, e cando estaba Gondomar Concello Aberto e dende Lienzo, son de 31.781,27 euros. Por lo tanto, non só se baixou o sueldo ao alcalde. Porque se se baixara só o sueldo ao alcalde e se aforraron máis de 30.000 euros, como dixen na miña primeira intervención, dificilmente é compatible que baixando o sueldo ao alcalde 9.000, vamos a deixar 10.000 euros, haxa unha rebaixa de máis de 30.000. 10.000 euros se baixou o señor alcalde e 7.000 euros cada unha das dedicacións exclusivas con respecto ao que había aí. Por lo tanto, hai unha baixada, hai un esforzo do señor alcalde no pacto de goberno e houbo unha baixada con respecto á anterior corporación por parte dos concelleiras e concelleiros que estuveron nese goberno. Quería deixalo claro porque parece que o esforzo do goberno só estaba mantido polo señor alcalde, está mantido polo señor alcalde e polo resto da concelleira e do concelleiro que neste momento cobran a exclusiva. Sin que se rompera ningún código ético. En segundo lugar, eu podo entender, señor alcalde, que vostede diga eu agora asumo máis áreas, teño que cobrar máis. Sin embargo, eso me choca con cando vostede deixou educación e xuventude, non se baixou o sueldo. Por tanto, hai aí unha contradición. Cando asumimos áreas, queremos subir, pero cando deixamos outras áreas, non queremos baixar. Non me parece entón, razonable ese tipo de razonamento. Home, e simplemente un detalle que teño que decir ao señor alcalde e permítame que eu podo entender perfectamente que vostede está legitimado a pedir o sueldo que vostede estime oportuno e esta corporación está, porque é unha competencia que lle corresponde, está en decirlle que sí ou que non. Pero decir que está vostede a pan e auga cando está cobrando 39.000 euros nos tempos que corren, carai, parece soa por esta parte un pouco forte. Gracias, señor alcalde. Gracias, señores concelleiros. Señor Araúxo. Gracias, alcalde. Boa noite. Para explicar o voto do noso grupo, se me permiten que lle fale desde o punto de vista de alguén que foi alcalde e que lle retiraron o soldo, que cobrou tarde, mal e arrastro, e que, dende logo, tivo un goberno de 5 compañeiros e compañeiras que traballaron arreo nos 2 anos que nos tocou sin cobrar un duro, non? Quero dicilo tamén para que conste.
para que conste no inventario de agravios que todos temos cada un o noso. Quería decir tamén que, afortunadamente, os novos tempos da política que viñeron para quedar, afortunadamente, e que estamos vendo, ademais, aquí, no Estado, en moitos sitios, eses novos tempos trouxeron, entre outras cousas, que se acabaron as maiorías absolutas, acabáronse tamén os votos e as disciplinas férreas, as obediencias férreas tamén, e pola contra truxo, pois, menos ataduras, máis liberdade, poder falar, poder votar libremente, sin ningún temor a esas obediencias que antes parece que era obrigado ter, non? Eu creo que eso, nos pensamos que eso é positivo. E recoñecemos tamén que é potestade do señor alcalde facer a orde do día, traer a orde do día ao pleno e, polo tanto, introducir na orde do día as cuestións que el considere oportunos. Polo tanto, este asunto que el introduce no punto da orde do día é absolutamente lexítimo que o traia aquí, ademais do que el acaba de explicar, que se pode compartir ou non e que nós, xa digo, non compartimos. E, por último, decir que nós tamén asinamos un pacto de goberno no que se falaba de salarios, dedicacións exclusivas, etc. Por certo, coincido con vostede que un pacto de goberno que aínda está por concretar e que haberá que concretar. Nos somos respetuosos co que pactamos e cos acordos que se toman, non? E nesa liña, e aínda así admitindo, porque tamén o defendimos na negociación, que o salario do alcalde era baixo, tamén o dixemos na negociación e ao final aceptouse o que se aceptou, insisto, con outras cousas que a nós non estamos de acordo, pero aceptamos polo consenso que era dado a cadar en aquel momento, non? E, polo tanto, igual ten vostede razón que efectivamente é un salario injusto, pero que eu tamén creo que neste momento non procede esa suba que vostede legitimamente trae a este pleno. Polo tanto, o noso grupo, que é un grupo de goberno, ou forma parte do goberno, perdón, imos a absternos neste punto. Gracias. Gracias, señor Araúxo. Algúnha intervención máis? Ninguna. Ben, para rematar e para pechar, bueno, eu quería darlle as gracias a todos os voceiros e a todos os concelleiros, primeiro por a súa xenerosidade, por decir verdadeiramente o que se pensa, e non hai por que tomalo con acritud. Eu quería saber concretamente que o que pensaba cada grupo, cada un dos representantes dos veciños, e aí rondábame da cabeza isto, creía que era xusto e que estaba, ademais, autorizado moralmente para polo encima da mesa e falalo. Eu cumplín, chegamos aquí, falamos, cada un dixo que tiña que decir, en algunhas cousas coincido. Señor Gómez, gracias por darme o seu apoio moral, inda que prefería que me dera o seu voto, pero non me vai a dar. Gracias, señor Pauliño, por facer as correccións que se fixeron, que tamén é certo, non vou a entrar si rompe un, si rompe outro. Gracias tamén, señor Guitián. Eu contaba tamén ter o seu apoio aquí hoxe, por aquilo de que, como había tido tamén o mesmo salario, iba a ser a mellor complaciente comigo, inda que só fora por aquilo de ser caballero, pero, bueno, saliume mal. Teño que decir a favor de Natalia que cobraba menos, como que a dedicación de Natalia era máis baixa, corríjame, señora Natalia, máis baixa que as concelleiras, que teñen dedicación exclusiva. A señora Natalia cobraba menos do que cobran as nosas, hai que dicilo, están aí os números, xa yo digo eu, hai que darlle a razón a quien a ten, porque se había baixado o sueldo 10%. Eu ainda estou intentando a ver se me vota a favor, pero non creo. Miren, isto hai que tomalo como hai que tomalo, con tranquilidade, non pasa, eu vou a seguir traballando, quedo máis tranquilo, quedo liberado, eu non teño por que ni enfadarme, ni me parece mal, ao contrario, me quitei un peso. Sei que agora este tema é un tema que xa está. Vamos a seguir avanzando, vamos a seguir traballando en outros puntos, vamos a facer cousas que temos que facer, para iso está. Por lo tanto, sin máis, gracias a todos. Votos
Vamos a someter a votación este punto, polo tanto, a aprobación do salario do alcalde actual respecto ao salario do alcalde anterior, así como así consta do informe de intervención, e tendo en conta que entraría dentro da legalidade porque os outros dous non. Votos a... Por onde empezo, secretaria? A favor ou en contra? Votos a favor. Abstencións. Votos en contra. Catro votos a favor, 5 abstencións e 7 votos en contra. Votos en contra do Partido Popular e de CABE. Por lo tanto, o alcalde quédase co sueldo que ten e gracias. Pasamos a outro punto. Punto número 2 da orden do día. Número 3. Punto número 3. Proposta relativa á aprobación da segunda prórroga do terceiro Plan Municipal para a Igualdade de Oportunidades e Trato entre Mulleres e Homes de Gondomar. Lea a proposta do Goberno a señora Iria Lamas. Gracias, alcalde. Proposta, aprobación da prórroga do terceiro Plan Municipal para a Igualdade de Oportunidades e Trato entre Mulleres e Homes de Gondomar. Antecedentes. O Pleno deste Concello de Gondomar, en sesión de dato 5 de 12 de 2012, aprobou o terceiro Plan Municipal para a Igualdade de Oportunidades e Trato entre Homes e Mulleres polo período 2012-2015. Fundamentos e consideracións xurídicas. Artigo 9.2 e 14 da Constitución Española. Artigo 4 da Lei Orgánica 1/1981 do 6 de abril do Estatuto de Autonomía de Galicia. Lei 7/2004 do 16 de xullo, galega para a igualdade de mulleres e homes. Lei Orgánica 3/2007 do 22 de marzo para a igualdade efectiva de mulleres e homes. Dende o ano 2005, o Concello de Gondomar leva desenvolvendo políticas de igualdade de forma sistemática e ininterrompida a través do primeiro e segundo PION. No ano 2012 aprobouse o terceiro Plan Municipal de Oportunidades e de Trato entre Mulleres e Homes de Gondomar 2012-2015, que, coa finalidade de contribuir á consecución da igualdade de oportunidades de mulleres e homes do territorio no ámbito público, privado e doméstico, estruturase alrededor de 3 áreas estratégicas: sensibilización e participación en igualdade de oportunidades, emprego e conciliación e loita contra a violencia de xénero. Estas áreas definen 6 obxectivos específicos relativos a toma de conciencia en relación á igualdade de oportunidades, participación do tecido asociativo e da comunidade educativa, incremento da empregabilidade das mulleres de Gondomar, apoio á conciliación, garantir a atención integral das mulleres vítimas de violencia de xénero e sensibilizar cara á erradicación da violencia de xénero. En dato 5 de 4 de 2016, Margarita Pardo Fontán, abogada directora do CIM, presenta informe solicitando e xustificando a prórroga deste terceiro Plan de Igualdade Municipal en base á seguinte motivación. Considerando que a vixencia do Plan Municipal de Igualdade rematou no ano 2015, que nos atopamos xa no 2016, as técnicas do CIM entendemos que este PION considera aínda un marco adecuado para continuar traballando nas áreas que comprende. Por outro lado, estánse a recopilar os datos de desenvolvemento do mesmo, co obxectivo de coñecer o seu grado de execución e impacto, proceso complexo que precisa dunha sistematización na recollida, evorcando e procesando a información obtida, polo tanto, dunha temporalización e asignación de cada unha das tarefas. Así mesmo, a práctica totalidade dos indicadores e obxectivos do terceiro PION aseguran a estar vixentes hoxe en día e seguen a ser acordes coas necesidades actuais da nosa sociedade en materia de igualdade. Ademais, para acceder a certas liñas de subvención é imprescindible contar cun plan de igualdade vixente, que nos proporciona o marco no que actuar nun período determinado en materia de igualdade. E sen a cal, as acciones que poderamos acometer non terían un carácter integral e instrumental na consecución dos obxectivos desta Concellería.
Unha vez realizada a avaliación do plan, esta será o marco sobre o que se elaborará o seguinte plan de igualdade. Procesos ambos que precisan de tempos e esforzos de traballo e reflexión nun proceso de investigación, acción, participación que implica a toda a cidadanía no interese de acadar un novo marco de educación no que priorizar os criterios de traballo dende parámetros de adecuación ás diversas realidades do municipio e dende a premisa de que unha sociedade máis igualitaria é unha sociedade máis xusta e equilibrada. Tendo en conta ao anterior, considérase proceder de manter vixente o tercer Plan Municipal para a igualdade de oportunidades e de trato entre mulleres e homes de Gondomar. Aprobado en sesión plenaria do 5 de decembro do 2012, durante o proceso de avaliación do mesmo e de elaboración dun novo Plan Municipal de Igualdade, o que asegurirá ao Concello de Gondomar un marco de actuación consensuado e efectivo a curto prazo e lle permitirá acceder a diferentes líneas de subvencións. Considerando que o artigo 28 da Lei 7/1975 de 2 de abril, reguladora das bases do réxime local e concordantes da Lei 5/97, que recoñece a competencia dos concellos en materia de actividades de promoción da muller, pola presente propóñose acorde a aprobación polo Pleno da prórroga do terceiro Plan Municipal para a Igualdade de Oportunidades e Trato entre mulleres e homes de Gondomar. Gracias, señora Iria. Si me permiten, para redundar un pouco máis da proposta da alcaldía, decir que se pretende prorrogar o terceiro plan de igualdade entre mulleres e homes do noso Concello. Este plan foi aprobado, ademais, en sesión plenaria do 5 de decembro de 2012 e tiña unha vixencia hasta o ano 2015. É dicir, hoxe en día non está vixente. Iso implica para a administración local que para acollerse a calquer tipo de liñas de subvencións, axudas e demais, é necesario ter en vigor un plan de igualdade aprobado ou prorrogado que hai, que en este intre os técnicos do CIN, a directora do CIN e todo o departamento consideran que este plan está totalmente aínda por desarrollar, que ten un camiño que andar e que non é necesario facer un novo plan, primeiro porque non está feita nin a evaluación de este plan. Entonces, aconsellan a súa prórroga. Tamén ao mesmo tempo hai que decir que facer un plan de igualdade supón 8.000 ou 10.000 euros aproximadamente e deso sabe bastante a concelleira Patricia Durán, porque do mandato pasado como responsable de área foi quen de levar a cabo o terceiro plan de igualdade, que tamén hai que decirlo ao seu respecto, que fixo un traballo inmellorable. Bueno, só sería mellorable por nós, en este caso. A verdade é que podemos decir que sí que fixo un bo traballo, que hai un magnífico plan de igualdade reconocido por todos e que sí é certo que ten moito percorrido, aínda a señora Durán, e que convén prorrogalo para entrar na liña de subvencións e demais. Doulle a palabra a quen queira intervir. Señora Durán, gracias. Gracias, alcalde. Moi boas noites a todas e a todos. Bueno, con respecto a esta proposta, o noso voto vai ser a prol. Pois, como acaba moi ben de decir o señor presidente alcalde, o que se trae aquí a prórroga do plan que aprobou o goberno anterior, sendo eu efectivamente a concelleira. Di vostede que é mellorable. Tiña vostede a oportunidade de mellorar o meu plan. Este agora vai a durar 4 anos, así que, señor alcalde, a oportunidade igual se lle pasa. Gracias. O noso voto vai a prol. Gracias, señora Durán. Intervencións. Señor Gómez. Simplemente manifestar a nosa intención de voto, bueno, despois da terceira prórroga e todo, despois de haberlo aprobado xa en outros exercicios que, por suposto, co voto de iniciativa por Gondomar vai ser a prol. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señor Gómez. Señora Varela. Ten vostede a palabra. Grazas, señor alcalde. Bueno, primeiro que nada, bastante chamativo que utilice como argumento que non se fai un plan novo de igualdade porque costaría 8.000 euros, cando sei o que gastaríamos todos os meses se vostede subera subido o soldo hoxe.
A min gustaríame tamén recalcar o sentido do voto de Gondomar Concello Aberto, por suposto vai ser a prol desta proposta, pero aparte de un plan de igualdade, ademais de para poder pedir subvencións, sirve para moitas máis cousas. Tamén nos gustaría que o tivéramos discutido e falado no Consello Municipal da Muller antes de traelo ao pleno, pero como non se convoca, pois obviamente isto é imposible. Isto debería contar coas distintas organizacións de participación para ter unha diagnose moito mellor da situación. Mentras máis xente participe, mellor vai ser a diagnose e a proposta. Necesitamos un plan de igualdade porque, bueno, ademais da violencia de xénero nas súas manifestacións máis agresivas, non? Como son a violencia física e psicolóxica, realmente iso é a punta do iceberg da desigualdade entre muller e home. As mulleres disfrutamos de menores salarios e gañamos en Europa un 25% menos de media que os homes. A temporalidade e o emprego precario é moito máis forte e incide moito máis nas mulleres que os homes. A segregación, tanto horizontal como vertical, é moito maior tamén nas mulleres. Entón, creemos que o plan de igualdade, que orientar as políticas públicas de igualdade en todos os niveis da administración é fundamental, pero tamén creemos que este plan, que consta en principio este plan que hoxe imos prorrogar, que consta en principio de 3 fases, que é unha de diagnose, un de desenvolvemento, onde se propoñen certas medidas e un sistema de seguimento e avaliación. Como ben dixo antes o señor alcalde, este tercer paso non está feito aínda. Creemos que é imprescindible porque non sabemos de todas estas medidas cales se fixeron, cales non, que incidencia tiveron, se realmente significaron un cambio, se non, se en algunhas cousas hai que cambiar. É difícil realmente avaliar o plan 2012-2015 sen ter este informe de evaluación. Entón, gustaríanos saber se se vai facer o informe de evaluación do tercer plan municipal, simplemente se presentará ao final da prórroga, ou seja, no 2019 tocaría, entendo. Entón, gustaríanos que se nos aclarara ese punto. Grazas. Gracias, señora Varela. A ver, decirlle, vamos a ver, para non liarnos, que parte da proposta dio todo, prórroga, por lo tanto, é iso que me sale mal, esa palabra. Estamos continuando co que xa está feito, non estamos facendo de novo. Entonces, non podemos entrar a debatir e a cambiar algo que entendemos que está feito e que por as circunstancias expresadas consideramos necesario prorrogar. Primeiro, porque é un magnífico plan de igualdad, señora Durán. Segundo, porque é necesario facelo así, por economía administrativa. É certo que cos 8.000 xa facíamos un, e co que cobrou usted os 10 meses facíamos 2. Tamén é certo que hai que desarrollar evaluación, por suposto que hai que facelo, sí. Agora mesmo están recollendo datos e traballando en elo, pero un plan de igualdad, obviamente, non se fai dun día para outro, como para ahora coller este que está aquí, ademais, tiralo ao lixo e porse a facer outro, porque iso implica, entre outras cousas, non poder acollerse a líneas de subvención, como é un bo documento, que hai que traballar en el, hai que acabar de desarrollalo, hai que evalualo, e temos traballo de abondo, dende logo, en este área, que espero estar á altura das circunstancias como estuvo a anterior concelleira. E xa non lle fago máis a Lagos. Grazas. Intervencións, algunha máis
ningunha intervención máis, bueno, sometemos a votación, entonces, a prórroga do terceiro Plan Municipal de Oportunidades e de Trato entre Mulleres e Homes de Gondomar do 2012-2015. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Ningunha. Votos a prol? Queda aprobado, polo tanto, este punto e o plan por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, punto número 4, fiscalización e control dos órganos de goberno. Apartado A, dar conta das resolucións da Alcaldía, tomo 1 do 2016. Apartado B, dar conta da información a remitir ao Pleno da Corporación por parte do Departamento de Intervención. Apartado C, liquidación do orzamento do Concello de Gondomar do exercicio 2015. Seguinte punto da orden do día, mocións. Mocións presentadas. Pasamos ahora. 1, 2, 3, 4. Temos 5 mocións presentadas. 6. 1, 2, 3, 4, 5. Ben, algún voceiro queres comenzar primeiro xa? Señor Pauliño, grazas. Temos a palabra. Grazas, señor alcalde. Pensamos que, dada a trascendencia do tema, para darlle a oportunidade ao señor concelleiro de Urbanismo de que explique aquí diante desta corporación e da veciñanza a problemática xurdida a raíz dos expedientes abertos na APLU, as distintas interpretacións que se deron dos feitos. Entendemos que é unha boa ocasión, se o concelleiro o estima oportuno, independentemente de aprobar isto, que compareza xa neste mesmo pleno para dar as explicacións pertinentes. Leo, vistas as declaracións do concelleiro de Urbanismo sobre a situación de determinadas vivendas do Concello con expedientes da legalidade abertos pola APLU, e dada a situación do noso Concello, solicitamos do Pleno acordo para a súa comparecencia ante o mesmo nos seguintes termos. En primeiro lugar, a situación dos expedientes abertos pola APLU en Gondomar, indicándonos a data de inicio dos expedientes e cal é, evidentemente, a súa situación actual. Nesta primeira, gustaríanos que se falara de todos os expedientes, non dos 7 concernientes a Morgadáns. En segundo lugar, a súa xestión ao frente da Consellería para resolver esta problemática que temos en Gondomar. En terceiro lugar, a situación dos expedientes que se dixeron con orde de derrubo e en que situación, evidentemente, empezaron ou están, es decir, cales daqueles expedientes foron dados, lle deron a licencia, cales tuveron solicitada a licencia, cales tuveron pagada a licencia, en que situación se atopa, sin entrar en determinadas situacións que de orden familiar ou persoal que nos pensamos que, independentemente de que haxa que telas en conta, non convén airealas
demasiado. E, en cuarto lugar, gustaríanos saber que es esa, ou se nos entendimos mal, a tramitación dos abogados de oficio por parte do Concello de Gondomar para os afectados. É un tema que tamén nos gustaría que se clarexara, porque require, pensamos, nosa explicación. E, en quinto lugar, gustaríanos saber cales son os resultados das conversas mantidas polo señor concelleiro cos responsables da Axencia de Protección da Legalidade Urbanística, creo que foi este luns. Eso é todo, gracias. Gracias, señor Pauliño. Ben, presentada esta moción para que comparezca o concelleiro de Urbanismo dando explicación dos parágrafos mencionados. Non ten necesariamente por que comparecer en este intre, pode facelo do pleno seguinte por si non ten información suficiente para poder facer a súa exposición e argumentos. Inda así, prefiro darlle a palabra para que el se pronuncie ao respecto, si quere comparecer agora ou en outro intre, ou si pode comparecer agora e decir o que teña ben, e en outro momento ser máis explícito si procede. Señor Araúxo, ten vostede a palabra. Gracias, alcalde. Efectivamente, o feito de aprobar esta moción hoxe, a comparecencia produciríase no seguinte pleno, non? Pero eu vou comparecer, non hai absolutamente ningún problema. De feito, xa lle comentar ao alcalde a intención de comparecer neste pleno para explicalo, adiantouse a moción, simplemente, non? Teño toda a información, creo, ou toda que se pode dar públicamente, e supoño que a comparecencia será ao final de todo, non? Non sei se unha vez que remate as mocións e todo eso. Bueno, eu digo porque esta comparecencia ainda vai levar un tempo, simplemente digo por eso. Non teño ningún problema, vamos, en absoluto. Como a corporación decida. Señor Pauliño, vostede que presenta a moción, que prefiere que os poña ahora, ou digo, por si tamén nos alargamos en outras. Vamos a ver, nos solicitamos a moción, a proposta está feita a través dunha moción que require unha aprobación polo pleno e unha votación. E a partir de aí, o concelleiro ten a liberdade, como xa ten pasado en outras peticións de comparecencia, de facelo no momento e o lugar que estime oportuno. Se quere facelo no seguinte pleno é a súa vontade, se o quere facer neste cando rematen o resto das mocións, está no seu dereito a facelo. Nós simplemente presentamos esta moción e deixamos de liberdade ao señor concelleiro para que, unha vez aprobada, actúe en consecuencia. Grazas, señor Pauliño, aclarada. Entonces, sometemos a votación esta moción. Votos a prol de aprobar a moción para a comparecencia do señor concelleiro de Urbanismo sin persuizo que elixa el o momento e lugar para facelo. Votos a prol. Queda aprobada a moción por unanimidade. Señor Araúxo, ten vostede a palabra para pronunciarse respecto á súa comparecencia cando considere oportuno. Non teño inconveniente en comparecer ao rematar as mocións. Rematamos as mocións e comparezo. Agora mesmo, dentro do cando. Grazas, señor concelleiro. Queda, polo tanto, emplazado o mesmo para o remate das mocións, comparecer sobre esta e dar explicacións sobre os puntos expresados. Seguinte moción. Quen a defende? Señor Araúxo, ten vostede a palabra. Gracias, alcalde. Ben, esta moción creo que hai outra exactamente igual porque é unha moción tipo que pasaron por todos os concellos do país que ten que ver con ese agravio que leva leva 40 anos, ese agravio do Estado español o que antes era o chamado Sáhara español e hoxe é o Estado, aínda non, saharaui, non? O pobo saharaui. Ben, a exposición de motivos di así.
O pasado 27 de febreiro cumpriuse o 40 aniversario da proclamación da República Árabe Saharaui Democrática, o chamado Sáhara Español. O Concello de Gondomar e, sobre todo, a súa veciñanza leva anos solidarizándose co pobo saharaui de diversas maneiras, incluso facendo importantes esforzos de mobilización e organizacións económicos, persoais, etc. Un exemplo a valorar, a imitar e que compre seguir apoiando dende esta institución municipal que esta corporación representa. Por todo isto, o Concello de Gondomar quer sumarse a este acontecemento histórico e demostrar un ano máis o seu firme compromiso co pobo saharaui. As choivas torrenciais caídas en outubro de 2015 nos campamentos de poboación refuxiada saharaui afectaron a máis de 90.000 persoas, 25.000 das cales perderon os seus fogares e quedaron sen alimentos, segundo denuncia a Axencia das Nacións Unidas para os Refuxiados, ACNUR. Desgraciadamente, esta axencia está tristemente de moda últimamente e non é necesario ir a África a buscar a ver refuxiados, senón que os temos aí nas portas da Europa civilizada e próspera. Diversas investigacións levadas a cabo polo Instituto EGOA e a Sociedade de Ciencias Aranzadis co apoio de Euskal Fondoa aportaron novas probas sobre desaparicións forzosas e bombardeos á poboación civil saharaui a mans do goberno de Marrocos. Ademais, estas investigacións están sendo útiles na investigación da querella por xenocidio contra o pobo saharaui e nas demandas da verdade, xusticia e reparación. Por todo isto, o Concello de Gondomar manifesta o seguinte. Primeiro, reafirmar o seu recoñecemento ao lexítimo goberno da RAS e ao Frente Polisario e manifesta unha vez máis o dereito de autodeterminación que legalmente asiste ao pobo saharaui. Así mesmo, pide ao Goberno de España que lle dea o estatus diplomático a representación do Frente Polisario no Estado, único e lexítimo representante do pobo saharaui, recoñecido así pola ONU. Segundo, insta ao Goberno de España e a comunidade internacional a que promovan todas as iniciativas políticas que sexan necesarias para lograr unha solución xusta e definitiva mediante a celebración dun referendo conforme ás resolucións das Nacións Unidas. Terceiro, insta as autoridades marroquís a que cesen as persecucións contra os e as activistas saharauís de dereitos humanos e que liberen os presos políticos saharauís e esclarezan o destino de máis de 400 persoas saharauís desaparecidas. Instar ao Goberno do Estado a que asuma a súa responsabilidade histórica e traballe activamente dentro da Unión Europea e aproveite a súa presenza no Consello de Seguridade da ONU para que o MINURSO vexa ampliado o seu mandato a vixilancia dos dereitos humanos no Sáhara Occidental. Terceiro, reafirmarse no seu compromiso de traballar tanto nos campamentos de poboación refuxiada en Tinduf, Arxeria, como nos territorios ilegalmente ocupados por Marrocos, como mostra do apoio maioritario da veciñanza de Gondomar á lexítima loita do pobo saharaui pola súa liberdade. E sexto e último, agradecer sinceramente a colaboración desinteresada e a xenerosidade dos cidadáns e cidadáns de Gondomar que fan posibles proxectos de cooperación co pobo saharaui, tales como a Caravana de Paz, Vacacións en Paz, etc. Gondomar, 27 de febreiro de 2016. Gracias. Moitas grazas, señor Araúxo. Intervencións ao respecto. Sí, señor Pauliño, ten vostede a palabra. Grazas, señor alcalde. Nos, evidentemente, para decir que vamos a votar a prol, nos tiñamos presentado unha moción exactamente a mesma, por lo tanto, non nos queda máis que refrendar o dito polo señor Araúxo. Dito isto, tamén dicir que foi unha pena non usar o remanente de crédito de emerxencia social que quedaba 31 do ano pasado para facer unha aportación á destrucción dos campamentos polas riadas feitas. Nos vamos a votar a prol. Grazas. Gracias, señor Pauliño. Señor Gómez, ten a palabra, vostede. Nada máis, simplemente manifestar a nosa intención de voto, que en este caso vai ser a prol. Nada máis, gracias. Grazas, señor Gómez. Nos, como sempre, apoiando a moción dos nosos socios, non nos queda máis remedio, estamos convencidos, ademais, de que hai que votar a prol desta moción. Faltaría máis. Por lo tanto, sometemos a votación a mesma. Votos a favor. Queda aprobada esta moción por unanimidade. Seguinte moción, a defende
Señor Josué Villar, ten vostede a palabra. Ben, boas a todos e todas. O Grupo Municipal de Gondomar Concello Aberto presenta ao Pleno, para o seu debate e aprobación se procede, a seguinte moción para a defensa da Asociación Galega de Artesáns Tradicionais e o seu mantemento nas instalacións actuais. A Asociación Galega de Artesáns Tradicionais fundouse en xaneiro de 1997 en Gondomar, por 6 cidadáns de Gondomar, 4 mulleres e 2 homes, que formaban parte do alumnado dos primeiros cursos de textil que se organizan neste concello. Estas persoas formaron posteriormente a primeira cooperativa textil artesanal de Galicia, tamén en Gondomar. A partir de 1999, comezouse a utilizar un espazo compartido no laboratorio do centro de secundaria que naquel momento estaba no edificio que agora é o CDL. Coas seguintes corporacións acondicionáronse e homologáronse os espazos que ocupan neste momento para realizar os cursos de textil do Plan FIP. Tecedor de teares, que se organizaron 3, fiado de tecido, que se organizaron 2, e máis diversos monográficos que se fixeron ao longo do tempo. Coa corporación, gobernada polo BNG, organizouse un curso máis do Plan FIP. Neses espazos homologados de tecedor de teares, sendo o 95% do alumnado mulleres. Neste longo período de funcionamento fixéronse cursos con docentes de gran prestixio internacional, procedentes de Alemania, Francia, Portugal e de diversos lugares do territorio español. Fixéronse 3 cursos de restauración textil con docentes do Museo do Traxe de Madrid e da Fundación de Gremios e máis cursos de conservación de textil que impartiu a recente Premio Nacional de Ciencias Nieves Valentín. Tamén se abordaron outras artesanías tradicionais, como a restauración de azulexos, novas tecnoloxías aplicadas á cerámica e ao cristal. Todos estes cursos son financiados por diferentes entidades públicas. Son de custo cero e a súa realización permite obter o certificado para conseguir a Carta Artesán de Galicia, como poden testemunhar diversas cidadáns deste concello. Neste tempo, a actividade deste taller ten conseguido que Gondomar se converta na referencia formativa da moda e da artesanía textil en España. Estas actividades sempre foren coñecidas polas diversas corporacións municipais que as divulgaban a través dunha rolda de prensa ou dunha nota, salientando o seu apoio ás mesmas. No momento actual, están 9 artesáns facendo as súas labores de perfeccionamento no oficio textil. Ademais, está rematando un curso de patronaxe no que participan 23 artesás de toda Galicia. Esta dinámica supón que todos os que veñen fora dormen, comen e almorzan neste concello, contribuindo á mellora do comercio local. Neste taller atópanse a mellor biblioteca de textil tradicional de Galicia. A SEMADE conta con ferramentas específicas de oficios extinguidos como sombrería, plumería, flores de tea. Hai 17 teares de baixo lizo, teares de alto lizo, rocas, cardas e toda a ferramenta precisa para os oficios de liño e da lá. Así mesmo, as 2 maletas didácticas do papel e da seda que recorren as escolas de Galicia están feitas e dirixidas dende este taller, experimentándose estas maletas nos colexios de Gondomar. Tamén participan nas Xornadas Galegas de Artesanía. Por todo isto, dende Gondomar Concello Aberto, propoñemos ao Concello de Gondomar a aprobación dos seguintes acordos. 1. Que o Concello de Gondomar valore, defenda e difunda a actividade do taller Agat. Que se evite a súa reubicación polas eivas que se poidan producir no material e ferramentas, así como pola parada nas actividades que perxudica as artesás que utilizan o taller. Moitas grazas. Moitas gracias, señor concelleiro Josué Villar. Algúnha intervención sobre este punto? Ben, quería decir ao respecto, sobre este apartado, sobre este punto, acabo de pasarlles a todos ustedes un informe de prevención de riesgos laborais que teñen aí sobre este establecimento e tamén un informe policial da inspección ocular levada a cabo das instalacións. Ben, me explico. Miren, sobre este tema, cando empezamos a analizar por o miúdo, concretamente, unha vez que o señor Josué Villar abandona o goberno, que era o responsable de ese edificio, a actividade que ali se levaba a cabo, e atendendo a
a queixas, reivindicacións, etc., de outros socios e poder incluso poder darlle a quien demandaba local aí unha ubicación, se empezou a analizar pois esta situación de restribución de locales e actividades que se estaban levando a cabo ali, facendo e levantando, ademais, unha planimetría do lugar. Ben, se detectou que donde está a Asociación de Artesáns, pois, bueno, era obvio, estaban ocupando un espazo moi amplo, que non digo que sexa exagerado, ni moito menos, digo que é unha realidade, un espacio aproximadamente de 500 metros cuadrados, según os informes, o cual o primeiro contacto que tuvemos co responsable era ver e comprobar se había posibilidad de ter menos espacio, se lle sobraba espacio, e poder ubicar ali pois o club de ciclistas, unha asociación de sordos, un club de taekwondo que temos en espera, outro de danza, etc., etc. Se pudo comprobar que realmente o espacio que teñen para a asociación que ali hai falle falta. Teñen telares, ocupan espacio, almacenaje e tal. Pero tamén se detectou en esa inspección, señor Villar, que había unha instalación eléctrica deficiente, así consta do informe de prevención, que había certo peligro de que houbera unha defragación pois por o uso ou por acumulación aí de bombonas, teñen aí as fotografías, estufas encendidas, etc., etc. Entonces, o que se pretende facer aí é o seguinte, para ir ao grano. Primeiro, non se pretende botar a nadie de aí, a nadie. Simplemente se chamaron aos responsables desa asociación para decirlle, mire, somos o Concello, somos a Administración, e eu, en este caso, pois, tócame ser o alcalde, quero saber, si vostedes poden dispor de un espacio máis reducido para accederlo a outras asociacións, que é o que teñen aí, se lle fai falta todo eso, e nos informan que eso temos que darlle un cambio. Non podemos correr ese peligro de que pase algo aí, que haya unha explosión, que haya un cortocircuito, etc. Entonces, se analizou o problema aí en todos os sitios, como vostede ben sabe, se puxe a funcionar a calefacción, se fixeron algunhas melloras, ahora vamos a meter o saneamiento, a cometida eléctrica, e, hai que organizar eso porque faille boa falta. E a asociación se lle dixo, que queríamos ter un contacto con eles, a falar, dialogar, e nada máis. Pero nunca se lle dixo que íbamos a botalos de aí, nin nadie dudou da súa capacidad, do seu valor, das súas actividades formativas reconocidas no noso país, nin que deixaran de levar o nombre de Gondomar por todo o mundo adiante. Para nada, simplemente un espacio que hai que controlar, que hai que optimizar, que hai que mellorar todos, temos que velar por a integridade física das persoas que aí estén e de terceiros e por as propias instalacións. Se fixeron os informes preceptivos de riesgos laborales, de electricidade, de almacenaje, e iso vamos a solucionalo. De feito, xa lle adianto que estamos mantendo conversacións continuamente cos responsables. Xustamente o responsable de esa asociación, o máximo responsable, non me atrevo a decir se o presidente, porque non sei exactamente, pero Albino está fora esta semana que ven. Estamos emplazados xa a quedar o luns con outros responsables que hoxe se entrevistaron comigo, ademais, a mañán, e acordamos, primeiro, correxir as deficiencias que poida haber ali, eléctricas, de almacenaje, de perigo, pois, os enchufes teñen que ser de tapa, non están, as lámparas teñen que estar cerradas, non é o caso, hai que mirar todo, se hai que pôr algún extintor máis, se hai que señalizar con luces de emergencia, se as portas abren para fora, para dentro, e a nosa responsabilidade. Pero isto é a responsabilidade de calquer persona que monta unha empresa. Entón, estamos en esa línea de por eso, en condicións,
pero sin intención de votar a nadie, nin que nadie pense que estamos fiscalizando e dunha maneira inquisitiva aí encima da xente agora para ver se largan de Gondomar porque non nos queremos. Eso, vamos, ni que se lle pase por a cabeza a nadie. Mire, é máis, xustamente o que queremos facer é xusto o contrario que o que falaba eu con eles. Dicía, mire, é que temos que facer un convenio, temos que conveniar con esa asociación. Temos que facer un convenio que xustamente acordar unhas contraprestacións. Yo te doy, tú me das. Nos lle damos instalacións, pagamos a luz, pagamos a agua, e vostede que nos dá? Pois nos teñen que facer, e eu decía, entre outras cousas, participar do que é a maleta do gusano de seda, levar a cabo un convenio con academias, con universidades e demais para que incluso a xente que está preparando prácticas, posgrados, e iso poidan vir aí a facer e a desarrollar esas prácticas artesanais, proxectos de fin de carreira, potenciar Gondomar como marca, sí, por suposto, por o mundo adiante, e ser un orgullo para nós ter en Gondomar pois xustamente a Asociación Galega de Artesáns, reconocida en todo o mundo, pero tamén temos que vender Gondomar. E entón eu quero estar con eles para ser os primeiros e potenciar a marca Gondomar por o mundo adiante, porque eu creo que temos moito traballo que facer, tanto a asociación como nós, porque é unha cousa que realmente non vayan a pensar que saben moitos os de Gondomar que están aí. Hai que porlle un cartel, hai que señalizalo, hai que chegar aos colexios, xustamente, con actividades aos colexios, con charlas. Temos que deixar que os colexios veñan aí a conocer ese obradoiro artesanal reconocido en todo Galicia, que poida mirar como se fan os telares, como se traballa a seda e todo o demais, para que veñan. Temos que ser un referente, que xustamente xo están facendo. Pero eu creo que temos que potencialo máis desde o Concello e eles mesmos traballaren co Concello en consenso. Primeiro, evitar daños a terceiros, cubrir a seguridade, por eso a funcionar, potencialo, reconocelo, publicitalo, por suposto, facer cursos de iniciación, pois a artesanía. Nos temos que decirlle a asociación que nos prepare un par de cursos ao ano para xente de Gondomar, e que sean gratuitos para que os rapaces, para que os homes e as mulleres vayan ali, fagan uns cursos, pero que hai que potenciar eso da nosa páxina, da máis do Concello, da páxina, hai que potenciar todo, e en eso estamos, e Gondomar, desde logo, ten que ser reconocido, grazas a esta asociación, e a asociación ten que estar orgullosa de estar en Gondomar, do mundo inteiro. E para eso hai que facer un convenio, para eso hai que sentarse, para eso hai que establecer e elaborar unhas cláusulas contractuales, conveniales, para que vayamos da man, porque desde hai 20 anos estuveron aí, pero nunca estuvo eso, e é unha pena non aproveitar esta oportunidade e esta riqueza artesanal que temos en Gondomar. E a mí me dá pena pasar polo CDL e miralos ali, e que moita xente non sepa que están ali. Por lo menos temos que publicitalo, traballar en conxunto, implicar aos veciños de Gondomar, aos xóvenes, aos colexios, facer, ademais, falaba con eles, facer a xornada, a feira artesanal, o Día Internacional da Artesanía, facer unhas xornadas monográficas, donde a xente poida acudir ali, eso hai que abrilo, hai que potencialo. Temos unha riqueza, pero non a temos potenciada. E eu creo que o Concello é a súa obligación. Temos que estar orgullosos desto. E aí é onde estamos. Eu non sei se hai alguén que me este escoitando que teña que ver con isto, pero sabe que é así, e aí vou a estar. Pero vou a estar con eles, vou a estar co IEN, e vou a estar con o alfarero, e vou a estar coa formación e coa cultura con quen teñamos que estar. Non se trata de censurar e votar a nadie, se trata de ser responsables da xestión municipal, e por eso a funcionar legalmente, que aí non pase nada, e se verdadeiramente lle falta 500 metros, pero a xente tamén hai que explicarlo, porque eu como alcalde teño que explicarlle a quen está esperando para meter aí a súa asociación, decirlle que non, cando alguén ten 500 metros, entonces hai que justificar, mire, estamos falando dunha cousa seria, unha cousa que é unha riqueza, un potencial, e iso é unha obligación do Concello, dende logo, estar á altura das circunstancias. Por lo tanto, remato, non só vamos a votar a favor desta moción, é que xa está isto avanzado. Para a semana vamos a sentarnos a conveniar, e vamos a potenciar, e vamos a presumir da Asociación Galega de Artesáns, que temos a suerte de tela aquí en Gondomar. Pero ten que enterarse todo o mundo mundial onde está. En Gondomar, en España. E iso corre da nosa man
como administración local, teño por seguro. Polo tanto, se alguén máis pide a palabra para intervir, sin problema. Se nadie a pide, señor Josué, ten vostede a palabra. Perdón, señor Josué. Sí, señor Guitián, ten vostede a palabra. Grazas. A verdade é que tiña preparado unhas verbas, pero desmontou máis vostedes cando dice que, e o felicito por eso, cando dice que, bueno, que van a intentar arranxar na medida do posible o edificio ou teñen previsto traballar no edificio para poñelo en mellores circunstancias porque efectivamente o require, non? Nos, cando estivemos no goberno, tiñamos claro que ese edificio era conservar, porque aí se estaba facendo, pois, bueno, o CEDEL, o Centro de Desenvolvemento Local, hai moitas actividades que era un edificio a conservar, intentar, lóxicamente, un edificio bello, fundamentalmente as instalacións deben estar, pois, non moi ben, hai que poñelas de acordo. E, bueno, pensábamos ao principio deste mandato que efectivamente iban por aí, por esa zona potencial, seguir potenciando ese edificio, arranxando, e despois do que miramos na prensa con respecto a isto, a sensación que tiñamos era a contraria, aínda que agora vostede volve a decir que efectivamente están por a labor de potenciar ese edificio, arranxalo, probablemente o tema das instalacións, e igualmente, probablemente tamén a obra, o propio edificio, requiere dun mantenimento. E, bueno, nos gusta ese asunto. Por outra banda, en canto a actividade, eu, bueno, pois, por casualidades da vida, son coñecedor destas actividades, desta en concreto, e sei que fai moitos anos que se están facendo actividades textís de recoñecido prestixio, polo menos en Galicia. Eu diría que incluso a nivel nacional, incluso máis alá. E sei que cada certo tempo se fan cursos con artesáns textils de reconocido tamén prestixio que veñen aquí a Gondomar, pois cada certo tempo a facer, bueno, claro, eu deso non entendo, nin sei, pero sei que a xente que está ao redor dese mundo, das textiles e dos artesáns textiles, que sí que coñecen o feito de Gondomar, e sei que cada certo tempo veñen aquí a facer distintos cursos que unhas veces os dan a xente que está aquí e outras veces veñen xente de fora a dalos, incluso xente de fora. Eu creo que incluso de Europa, pois con, bueno, cada un coas súas especialidades. Certo é que é aquí en Gondomar. É dicir, claro, non é moi coñecido porque digamos que se reduce a un ámbito pequeno de persoas, non? De pouca xente que está introducida aí. É unha pena, lóxicamente, que esa xente que está aí, que está en un sitio, pois que marchen, non? Nos temos claro que o noso voto sempre foi claro que íbamos a votar a prol desta moción, aínda que, bueno, vostede mesmo tamén o dice e a defende. Quería, para rematar, falar un pouco desta nota que ahora nos pasa, que é un pouco o que lle iba a decir, por o que miraron na prensa, que era que, bueno, que dá a sensación de que non cumplen a normativa ou que sexa. Hai aquí, entendo eu, 2 incumplimentos de normativa, se me permite, como primeira e última vez. Creo que hai un incumplimento de normativa, probablemente no propio edificio, será, polo tanto, responsabilidade do Concello adecualo, e igual, ou quizáis, hai unha incumplimento de normativa por parte da propia actividade dos que están aí, que é este nota de prevención de riscos laborais. Bueno, non é grave, é dicir, ou é grave ou non o é, é dicir, a propia nota dice os riscos que hai e dá as solucións. É dicir, haberá que se xirlle non a estes, a todos. Uns primeiro a nós, o Concello que teña o edificio adecuadamente arranxado. Miro que van por aí, como xa nos tiñamos previsto. Perfecto, nos gusta, estamos con vostedes en este caso. E agora, a estes e aos demais, ver que cumplan a normativa e que non existan riscos, bueno, pois, como os que aquí se presentan. Igual que se lle exixe a calquera outra actividade que haxa donde sexa, por exemplo, un taller nun edificio de vivendas, pois ten unha normativa máis estrita, por exemplo, polo risco que supón. Bueno, pois de eso se trata. Fágalo, fáganno, e adiante. Por suposto, de acordo en que continúen aí e vostedes xa vai máis alá de vender Gondomar como marca en este respecto. Pois moi ben tamén. Gracias, señor Guitián. Decirlle ao respecto para isto, aclararlle unhas cousas.
Non, coincido con vostede e agradezo ademais a intervención, porque sigo sin cumprimentos, eu non lle quero pasar a responsabilidade á asociación para nada. Estou falando dos incumprimentos que ten o Concello en todo edificio, que nós temos unha obriga, que é cumprir primeiro nós, non? Despois, se temos unha actividade aí, temos que vixiala. E entonces, se hai calquera outra cousa que incumple por o que están facendo ali, pois se traballan con fíos, unha cousa e outra, pois hai que adaptala. Por suposto que sí. E primeiro é identificar o problema. Ese informe de prevención, se non me equivoco mal, é de onte, ou de... non lo deron hoxe, por eso non puden pasar, nin tampouco puden actuar respecto a eso. Entonces, non entregan hoxe. Eu xa o pedín con anterioridade. Vamos a mirar todo tipo de actividades, pero eu creo que a xente, os socios, non poden mirar iso como un socio das asociacións que están aí. Digo, non poden mirar iso como unha situación de fiscalización inquisitiva por parte do Concello hacia eles, non? É un tema que nós estamos de acordo que estén, pero temos que tamén velar por a seguridade. Se pasa o de Vigo, explota unha bombona ou morren 3, a responsabilidade é do Concello, a responsabilidade, por lo menos, vai a ser compartida entre todos. Nós temos unha obriga. Mire, eu para decirlle, o proxecto, nós vamos a facer agora un investimento aí de 105.000 euros, entre da subvención da Diputación. Vamos a facer o saneamiento dos 3 edificios, do gimnasio, do das oficinas é o grande, que non hai saneamiento, tira da cisterna e vai para baixo, queda ali. E iso é así, e non nos encontramos con ese feito. Vamos a levar a cabo a cometida eléctrica, que é un escándalo, calquer día aí ha de pasar algo, así o digo, e isto queda grabado, eu espero que non pase nada. E a calefacción puxose a funcionar, o que pasa é que cada vez que a pons a funcionar, o radiador é un salto, o outro non funciona, hai que estar ali constantemente, e vamos a facer tamén o firme, adecuar toda a zona, os exteriores do colexio pequeno. Pero cando digo todo isto, tamén teño que decilo que ese proxecto non o fixemos nós. Ese proxecto estaba feito por vostede. É dicir, non yo digo como reproche. Dígolle que eu aproveito as cousas que están ben feitas de outros gobernos. Sería ridículo que eu agora non aproveitara o que fixo este ben. Entonces, eso, como outras actuacións que estaban feitas por o goberno anterior, nos pareceron idóneas e demais de leválas a cabo. Coincidimos en este caso, o goberno do PP co goberno que hai actual, porque, ao final, é unha cousa que creemos oportuna para Gondomar. É claro que temos que vigilar do bo sentido da palabra, enténdase, como temos que vigilar do Concello. Eu agora estaba do Concello e outro día me dicen prevención de riesgos laborales. As escaleiras que suben ao Concello teñen unha separación entre barrotes de 30 centímetros, cando non poden pasar de 10, e que se cola un neno. Entonces, é un perigo, e cando me dicen eso, automáticamente vamos a pôr un cristal. Claro, como iso todo, como faríamos calquera do noso negocio e das nosas casas. Isto é sentido común. Pero, claro, a mí cando se me dice, ou cando me chegan que os queremos votar e tal, para nada, o que queremos é potencialos, enténdaseme ben, aproveitarse do bo sentido deles, dese potencial que teñen, para que Gondomar este orgulloso de ter a mellor asociación de artesanía. É claro que temos que utilizar eso, e botarlle un amando que sexa, e veña, e a ver se salimos, canto menos en Galicia por o mundo todo, se conoce todo o mundo Gondomar, e veñen aquí, están encantados, e veña. Señor, voulle dar a palabra ao señor Josué Villar, que me pediu con antela... Vale, perdón, é que antes non había palabras por esa banda, e agora animáronse todos. Pero primeiro vamos ya a dar, se non lle importa, o que presenta a moción, por respeto. Señor Josué Villar, ten vostede a palabra. Grazas. Bueno, eu quería ir por partes. Primeiro, vostede falou moitas cousas, dixo moito, pero non dixo nada. Iso é a túa opinión. Este tema, se eu non estou equivocado, salta a luz pública por unhas declaracións súas na prensa. Se eu non li mal. O peor desas declaracións non era que vostede recoñeza que o Concello ten que correxir defectos, que ten que mellorar a seguridade, que ten que mellorar as condicións do edificio público, faltaría máis. Eso estaría moi ben. Todo o que se xa mellorar, non temos nada que decir. O problema é que a polémica surde porque vostede, de algún xeito, non sei se voluntario ou involuntariamente, deixou quedar mal a moita xente. Porque vostede, cando... Perdón, deixou? Quedar mal a moita xente. Cando vostede... Como alcalde, a vostede mesmo, cando como alcalde vostede di que non sei se esa asociación cobra ou non cobra xente,
Non sei se a asociación, se ele é presidente ou non presidente desa asociación. O informe policial di, porque aparte disso non sei que informe de riscos laborais di vostede que isto, eu entendo que é un informe, é que non... Aí ten un informe... Porque, desculpa, Paco, que non mirei outro informe de riscos laborais. Ben, sigo. Co informe da policía, que isto di... Eu entendo aquí que se pide dende a alcaldía que se vaya a este local desta asociación e se comprobe a seguridade das instalacións. A mí o que me sorprende é a arbitrariedade. Por que neste local sí e nos demais non? Cando, como decían outros membros desta corporación, é o propio Concello que ten que cumprir a normativa nese edificio, que ten eivas. E cando vostede como alcalde quere mellorar a seguridade nese edificio, eu penso que o correcto sería pois tratar de facer un informe de todo o edificio, comprobar a usted de todas as aulas, de todas as asociacións por igual, porque se pode entender cara fora que vostede ten algún tipo de fixación con esta asociación. Iso primeiro. Logo, falaba vostede do espazo. Ben, sabemos que, obviamente, o Concello de Gondomar ten problemas de espazo, non temos espazo de abondo. Pero o que sí lle digo é que vostede citaba antes 4 asociacións, das cales eu, sendo concelleiro, falara xa con 3, espacio hai. Se non lembro mal, na primeira planta ten a súa disposición, a disposición do goberno, 2 aulas pequenas, 3 aulas pequenas, perdona, e unha grande que neste momento está sendo ocupada por material electoral que ten o Concello ali, e, por lo tanto, está casi como un almacén. Vostede pode, se quere, mudar o uso destas aulas e dotar de espazo a estas asociacións que vostede di que precisan de novo espazo. Por tanto, esa argumentación tampouco entendo. Logo decía o da publicidade, o ligo co de antes. Vostede, pois claro que hai que publicitar o asociacionismo e artesanía local, faltaría máis, pero que o que vostede fixo na prensa precisamente non axuda. Non axuda a colaborar coa imaxe da asociación, nin proxecta unha imaxe do Concello que quere axudar as súas asociacións. O que pareceu foi que o alcalde entrou nunha asociación con un elefante nunha cacharrería e cargou sobre toda a asociación todos os problemas de seguridade do edificio, que considero que non é dunha soda asociación. O edificio, por suposto, ten moito que mellorar. A seguridade é mellorable, pero dende o propio Concello a cada unha das asociacións que están ali. Eu non entendo esta arbitrariedade na súa decisión de ir nun lugar e non a outro. Por outro lado, vostede ten, se non estou mal informado, 629 firmas dende o día de hoxe, que entendo que foi por xente que entendeu o mesmo que podo estar entendendo eu, como concelleiro de Gondomar Concello Aberto, que vostede tiña algún tipo de problema ou fixación arbitraria cunha asociación. Non sei se alongarme máis, en principio vou deixalo así, pero non falta verdade. Gracias, señor Gómez. Se me permite, por alusións, aclaro unhas cousas. Señor Josué, a prensa non é o boletín oficial da provincia. A prensa é a prensa. Eu non respondo do que sale aí. Da prensa non se dixo que vostede di de que íbamos a botalos fora. Mire, a verdade é que non me quería meter en este fregado. E mire que fago esforzos para ser... Bueno, non quería entrar eu a darlle un pouco de caña, falando claro. Pero despois de estar do goberno 8 meses administrando o que xa era conocido como a casita de Josué, non? Deixou usted a xente, cada sábado deixaba unha asociación fora da porta. Deixou a xente menor de edad de atletismo encerrados ás 10 da noite dentro do local porque lle pexaron a porta. Administrou locales, quitou locales, señalizou, cambiou, deixou asociacións sin hueco, como esas que estaban aí, porque hai peticións feitas, e agora me dice que as distribuya. Mire, a súa etapa aí xa acabou, por suerte, porque vostede deuse conta a tempo de que era mellor marchar que quedar a facer o ridículo. Entonces, dixo, mire, vou deixar isto ao alcalde para que o afronte el, porque senón vai ser unha desfeita. E o alcalde chegou e agora vai a controlar iso, teña por seguro. Sempre hai por onde empezar. Empezamos por o local máis grande
empezamos por onde había as queixas. Pero non empezamos nin como un elefante dunha cacharrería ni nada. Eu, salindo do despacho, fun abaixo, mirei o local, pedín os informes preceptivos, analizámolos, subsanamos o problema, chamamos as partes, conveniamos, chegamos a acordos e esa é facer política, é solucionar problemas. Cando vostede me diga a min que eu aí genero problemas, e cada vez que genere problemas podo dicirme algo, pero aí había un problema en ese colexio e había moitos problemas e sigue habendo, que non se sabe realmente, non se sabe, porque eu preguntei a vostede 20 veces, e tamén tiña as súas lagunas, andaba con planos para arriba, planos para baixo, agora collo esta ventana, logo cambio esta cerradura, depois fixémonos un baño, este quitoulle a tapa do baño e metoulle unha cerradura, nove puxolle baños para cabe, baños para... ou non é verdad? Pero xa hasta se administrou usted un local, cabe Podemos, non sei que, e baño privado. Non me faga falar. Enséñelle fotos, señora concelleira. Entonces, deixémonos de historia, vamos a ser serios, que estamos en outro tema. Estamos falando de unha asociación, estamos falando do Concello de Gondomar. Deixémonos de historias, pasousenos ao momento. Isto é buscar solucións a un problema. Estamos falando de seguridade. Estamos falando de outra cousa. Isto é un tema serio. Policía, pero que é isto? A Gestapo agora para que entre co exército? Non, mire, eu xa me pasou a etapa de entrar co exército e de vestir uniforme. Como comprenderá a miña altura, non me pon a min eso. Vamos a ser serios en isto. Vamos a solucionar o problema e vamos a facer dese centro verdadeiramente un multiusos, é un centro asociativo e deportivo, e lúdico e cultural, o que este queira. Vamos a condicionar o terreno, vamos a pôr saneamiento, calefacción, luz, e vamos a facer que eso sea un espacio de convivencia e non sexa conocido por o que conocemos todos, por o antigo colegio. Eso ten que ser outra cousa, e para aí hai un proxecto moi atractivo, créame. Só ten que darme tempo para mirar o feito. E vai a telo, ademais, prométollo. E vamos a seguir co proxecto do señor Guitián, que quitando das pistas que aí falloulle o escalímetro, que eu aí non comparto a ubicación, do resto, creo que é un bo proxecto de integración desa zona como deportiva, lúdica e cultural. Señor Gómez, ten vostede a palabra. Bueno, despois de todo o que le van falado, xa prácticamente non me queda nada. Eu tamén simplemente manifestar a intención de voto que, por suposto, vai a ser a prol. A mí me parece ben que corrixan todos estos temas que hai nese local e en outros locales, pero en ese local para que se adapte á normativa e que non haxa riscos. Eso me parece todo ben e despois eso. De verdad que me alegra un montón que este de acordo totalmente porque a Asociación de Artesáns é un lujo para Gondomar, é un orgullo que os teñamos aquí en Gondomar. Levan o nome de Gondomar por moitos sitios e, como dixen antes, como non podía ser menos. Eso, lle pido toda esa colaboración que vostede ofreceu, que, bueno, ofreceu un montón de cousas, algunhas dixo un montón de veces, pero, bueno, prefiero que as diga moitas veces, pero que a faga. E que sigan aí, por suposto, o noso apoio total. Nada máis. Moitas gracias. Gracias, señor Gómez. Señor Villar, ten vostede a última palabra, non cerra vostede a intervención. Bueno, quería o señor... Sí, ten vostede a palabra. Sigue vostede faltando a verdade. Non me vou... Eu tampouco vou convertir este debate en etimais, pero que está claro que hai un par de temas que hai que aclarar. Cando eu cheguei e tomei posesión como concelleiro, vostedes alevaban un tempo nese edificio, igual pasou de estar de utilización do 40% a estar a 80% ese edificio, facerse cursos de diferentes concellerías, calquera concelleira que está aquí pode corroborar, tamén das áreas que levaba vostede, porque levaba 2 áreas que deixou, e logo colleu outras 2, tamén por do salario. Pois se fixeron cousas. As asociacións que vostede di foron as últimas solicitudes en chegar. Obviamente se estaban tramitando, se estaba falando con eles, evidentemente. E non yo digo eu, non son eu o que estou convertindo isto nunha queixa. Yo din 629 persoas da vila que durante 5 ou 6 días recolleron firmas para decirlo. Non é Gondomar Concello Aberto, son 629 persoas. O mito se quere, o mito. Sobre se vostede está informado ou non, é que outra cousa que eu non entendo como vostede, aparte o di, que vostede como alcalde non sabía, estivo 7 meses sen saber o que acontecía na miña concellería. Sí. Pois
igual o que teño que recordarlle, por exemplo, porque aquí, ao final, hai que falar, obviamente, de cousas por escrito, non se pode falar de dimes e diretes. Vostede ten mails, que podo traer incluso aquí, informándolle de quen ten a chave de que asociación e que uso se lle dan os planos. Eu andaba cos planos de arriba para abaixo, porque vostede non tiña ninguna intención en que ese edificio funcionara. E casi o consigue. Pero a día de hoxe ese edificio está moitísimo mellor de cando eu cheguei. Por último, nada máis. Moitas grazas. Gracias, señor Villar. Señor Juan González, ten vostede a palabra e rematamos. Hola, boas noites. Gracias, señor alcalde. Bueno, eu vou a ser moi breve, porque sei un pouco tarde tamén. Ratifico totalmente o que acaba de decir o alcalde, no tema este. Eu quería centrarme moi puntualmente no tema da seguridade. Temos que pensar que aí no CDL conviven nenos, conviven persoas maiores e pode haber problemas de riesgo. Iso o primeiro que temos que evitar, os riesgos. Todo o demais é subsanable. Hai un informe digno de mirar aí que mete medo. A mí méteme medo mirar ese informe, polo que me toca, non? Entonces, como ben dixo antes o alcalde, ahora hai unhas partidas que empezaremos a arreglar o CDL como se merece, non? O señor Villar quería dicirlle que, con todo o meu cariño, Josué, que tal vez perdeu moito tempo cas chaves, cas cerraduras e tal, e deixou o tema da seguridade para máis adiante, non? Pero sin máis reproche que ese. Sencillamente, insisto, o tema da seguridade, en ese caso, é primordial, é absoluto. É o primeiro que temos que loitar, porque as cousas nunca pasan hasta que pasan. E repito, aí hai nenos, hai maiores, convive moita xente aí, vale? Entón, temos que empezar a funcionar co tema de verdade. Moitas gracias, señor alcalde. Gracias, señor Juan González. Señor Pauliño de Río ten a palabra. Rematamos. Gracias, señor alcalde. Simplemente para pechar, dada que a moción está presentada por Gondomar Concello Aberto. Vamos a ver, señor alcalde. Nos, dende Gondomar Concello Aberto, agradecemoslle o seu cambio de postura, porque eso foi o que foi, un cambio de postura. Vostede un bo día se levantou e dixo, vostedes fora. E o dixo a prensa. Non un periódico, máis de un periódico. Se dixo incluso nunha xuntanza coa varias asociacións que estaban no edificio onde se lle convocou. E vostede tiña intención de reubicalos noutro sitio que non fora ese espacio. A maiores, e agora cambia de postura e di teñen que estar no lugar onde teñen que estar, que é no CDL, adecuando as instalacións, a seguridade, etcétera, etcétera. Ese é o que queren. Ese é o que queren a asociación. Ese é o que queren. Segundo, vostede descoñecía claramente as actividades que se realizan ali, o prestixio que ten esta asociación a nivel internacional. Aquí veñen profesores belgas, franceses, xaponeses, veñen, eles levan material para o Mestre Mateo de Santiago cando teñen que facer determinadas cursos. Un señor francés que ven Serkan Curá, creo que se chama, que ven exprofeso a dar ese curso, e ven o Mestre Mateo, por qué? Parece ser que é a categoría que el quere, e o material se leva de Gondomar o Mestre Mateo para facer os cursos. É un curso, é unha asociación que está recoñecida a nivel internacional. Está moi ben que potencie, que publicite na súa web, como dixo, que os axude, estupendo. Estupendo. O millor, o primeiro que tiña que facer é coñecer o que hai aquí. E vostede descoñecía a entidade desa Asociación Galega de Artesanos Tradicionais. Agora, xe o sabe, é rectificar é de sabios, señor alcalde. Rectificar é de sabios. Pero as cousas hai que decilas, verdade, máis menos como son. Segundo, parécenos ben, porque o primeiro que hai que facer é de decir, no, estos fora, vamos a reubicalos, aí hai moito espacio, as condicións non son boas, e que fan estos aquí? O primeiro que hai que facer, vostede como alcalde,
é coller e sentarse coa xente e dicir, temos un problema, ou que é o que pasa, en que condicións se están dando, ou acaba de decir que se dean cursos gratis. Se están dando cursos gratis dende que funciona as actividades de esa asociación galega. Están aí cursos de 20 persoas, donde o único que sabe o único que leva a xente de Gondomar a eses cursos, as ganas de facer cousas e a súa vontade de aprender. O resto o pon ese local e esa asociación. Todos os materiais, todos os poñen eles. Por lo tanto, os cursos, claro que se dan gratis. Alégranos, señor alcalde, que cambiara de postura e que agora vaya a falar con eles. Debou de falar antes de crear esta alarma. Debeu de consensuar antes e debeu de acordar isto. E alégranos de que vaya a cambiar as condicións dese local, non só desa asociación, de todo o edificio. Alégranos, señor alcalde, pero as cousas, ás veces, hai que decilas como son. Gracias por as intervencións. Eu creo que sobra xa redundar máis en este tema. Cada un que saque a conclusión das intervencións. Agora sí, podo dicirlle que este goberno vai a estar á altura de circunstancias, como xa estuveron outros, posiblemente, pero este non vai a ser menos. Gracias por os consellos. Sometemos a votación esta moción, entonces, votos a prol da moción. Queda aprobada a mesma por unanimidade. Pasamos á seguinte moción. A defende ou a presenta Antonio Concelleiro ou Antonio Araúxo. Vale, vou ser breve. Eu non me cansarei nunca de decir que estas mocións que traio eu son insustanciais seguramente para unha xente, dado o debate que aquí se dá de cousas tan importantes, ou polo menos que sí que o son, que eu non o quito. Ben, eu falo daquilo que decía Castelao, que hai cousas que non se sinten no bandullo, non? E unha esta, precisamente, que é o tema da lingua. Leo a moción que queda perfectamente clarificado. Esta é unha moción tamén tipo que está circulando polos concellos do país e que tamén está sendo aprobada sin ningún tipo de problema, incluso por unanimidade. O pasado 21 de xaneiro facíase público o cuarto informe de avaliación de cumprimento da Carta Europea das Linguas Regionais e Minorizadas elaborado polo Comité Internacional de Expertos. Ao tempo, e baseadas neste informe, facíanse públicas as recomendacións do Comité de Ministros do Consello de Europa ao Estado español. Nestas recomendacións, o Comité de Expertos e o Comité de Ministros, e a Comisión de Ministros, sinalan os aspectos que compre corrixir para o cumprimento efectivo das garantías que o Estado español e a propia Xunta de Galiza se comprometeron a cumplir ao ratificar a Carta das Linguas de 2001. Polo tanto, o Pleno da Corporación Municipal do Concello de Gondomar manifesta o seu compromiso coa Carta Europea das Linguas Regionais e Minorizadas, tratado internacional que garante os dereitos lingüísticos, nomeadamente en relación á lingua galega, como lingua propia e oficial de Galicia. E insta a Xunta de Galicia a, primeiro, cumprir con todas as recomendacións do Consello de Ministros e do Comité de Expertos do Consello de Europa e exixir do Estado español a aplicación real dos compromisos en relación coa Carta, tal como indica o devandito Consello de Ministros Europeos. Segundo, dar os pasos necesarios para cumprir o sinalado na liña 640 do informe que afirma que o decreto 79/2010 de plurilingüismo contradí o establecido na Carta e o punto número 5 da resolución do Consello de Ministros onde sinala que a introdución dunha terceira lingua no ensino non pode afectar negativamente a propia. Terceiro, elaborar de maneira ampla e consensuada un novo decreto para o uso do galego no ensino que atenda os principios de normalización lingüística e acorde co sinalado na Carta Europea. Que mentras non se elabore o novo decreto,
modifique o actual derrogando os artigos que poñan límites ao uso do galego nas aulas, como as porcentaxes máximas de materias que se poden impartir en galego nos centros e a prohibición de impartir na nosa lingua as materias científicas, técnicas ou matemáticas. E, por último, garantir unha oferta ampla de liñas de ensino infantil en galego en todas as vilas e cidades. E a SEMADE acorda enviar o presente acordo á Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria e á Secretaría Xeral de Política Lingüística da Xunta de Galicia. Nada máis. Grazas, señor Araúxo. Antes de nada, quero disculpar a concelleira Natalia Salgueiro, que por motivos persoais tuvo que marchar, ausentarse do pleno. Intervencións ao respecto, ningunha. Sometemos a votación, polo tanto, esta moción. Votos a prol da mesma. Votos a favor, por unanimidade. Queda aprobada esta moción. Seguinte moción, a moción de Cabe, creo que a derradeira, non? Sí. Señor Pauliño del Río, ten vostede a palabra. Vaina defender a concelleira Jimena. A actual crise impactou de maneira dramática na vida de miles de persoas que, por mor das dificultades económicas padecidas, non poden cubrir as súas necesidades máis básicas. Esta situación levou a milleiros de familias a imposibilidade de facer fronte ás cotas hipotecarias ou de aluguer do seu fogar. A súa traducción social foi miles de desafiuzamentos en todo o Estado español e centenares de miles de persoas que viron vulnerado o seu dereito a unha vivenda digna, enfrontándose a situacións de grave vulnerabilidade, precariedade extrema, pobreza e exclusión social, económica e residencial. Segundo datos do Consello Xeral do Poder Xudicial, os desafiuzamentos apenas baixaron entre o 1 de xaneiro e o 31 de marzo do ano 2015. O número de lanzamentos practicados que afectan a distintos tipos de inmobles, non só a vivendas, e no caso destas, non só a vivenda habitual, foi de 18.869, o que supone un incremento do 2,1% respecto dos 18.485 do mesmo período de 2014. O que ven demostrar que as políticas practicadas polos gobernos do Partido Popular e as medidas introducidas polo Real Decreto Lei 6/2012 de 9 de marzo de medidas urxentes de protección de devedores hipotecarios sen recursos e o posterior Real Decreto Lei 1/2013 de medidas para reforzar a protección aos devedores hipotecarios, reestruturación de débeda e aluguer social non lograron parar este drama. Ademais do anterior, despréndese do devandito informe que máis da metade dos lanzamentos, o 52,6%, deriváronse de procedementos regulados na Lei de Arrendamentos Urbanos e, por tanto, foron desafiuzamentos consecuencia da falta de pagamento de alugueiros. É dicir, non só se trata de desafiuzamentos por falta de pagamento das hipotecas, senón que cada día máis persoas non poden facer fronte ao pago do alugueiro. Todo isto demóstranos que existe un problema de empobrecemento de amplos sectores cidadáns. Estamos ante unha situación de emerxencia e vulnerabilidade habitacional que se incrementa pola existencia dun mercado de aluguer escaso, caro e especulativo, sumado á falta dun parque público de vivenda social, menos un 2% da vivenda construída. Todo iso constitúe unha auténtica anomalía no contexto europeo. Con igual incidencia que o problema habitacional xorde entre a poboación o problema da pobreza enerxética, entendida como a dificultade para poder pagar as facturas dos suministros básicos como poden ser a electricidade, auga, gas e luz. Resulta que xa afecta a un 10% da poboación. Os prezos de acceso e consumo destas suministracións, que creceron de forma exponencial, volvéronse inasequibles para unha parte da cidadanía. E o peor é que esta situación de emerxencia social que sofren as persoas en situación de vulnerabilidade contrasta de forma abafadora con sinxerentes beneficios obtidos polas entidades financeiras e as empresas suministradoras. Por todo o anteriormente exposto, é polo que solicitamos, tras o seu debate, a aprobación polo Pleno desta Corporación Municipal o seguinte acordo. Primeiro, declarar o Concello de Gondomar como zona libre de desafiuzamentos, co ánimo de deixar patente a preocupación do municipio pola posible exclusión social de moitas das súas familias ou estar en serio risco de perder a súa vivenda e achegar solucións. Segundo,
Dar orde de non colaboración da Policía Municipal nos desafiuzamentos de primeira e única vivenda de veciños e veciñas da localidade mentras non haxa alternativa habitacional, salvo que unha norma xurídica ou orde judicial así o preceptúe. Terceiro, tratar a través dun grupo de traballo que estude coas entidades financeiras as vías para a achega de vivendas baleiras na localidade, en mans das devanditas entidades co fin de crear un banco de vivendas destinadas ao lugar social. Cuarto, crear, previos os trámites legais procedentes, un rexistro municipal de vivendas destinadas ao lugar social composto polas vivendas do punto terceiro deste acordo, máis as vivendas municipais, e as de particulares e empresas que queiran incorporarse. Quinto, crear, previos os trámites legais procedentes, un rexistro municipal de solicitantes de vivendas para o lugar social. Sexto, constituir, previos os trámites legais procedentes, un grupo de traballo composto por un representante de cada grupo municipal, un funcionario ou funcionaria da área de benestar social e 2 membros da plataforma afectados pola hipoteca Vigo Tui e outros colectivos sociais que o desexen e que teñen como obxectivo a mellora das condicións de vida neste concello. Este grupo manterá reunións periódicas para decidir coa máxima brevidade e terá como misión a de coñecer e estudiar a problemática que nesta materia pode afectar os veciños e veciñas de Gondomar, realizando as accións e formulando as propostas que legalmente consideren oportunas. Séptimo, aprobación de axudas do 100% de taxas e impostos ás persoas en risco de exclusión social que pode afectar a perda da súa vivenda ou, no seu caso, promover, favorecer e facilitar legalmente o adiamento e o fraccionamento do pago de taxas e impostos municipais ás mesmas. Oitavo, xestionar coas administracións competentes a paralización de calquera embargo por falta de pago de taxas e impostos a aquelas persoas en risco de exclusión social polo risco da perda da súa vivenda. Noveno, valorar a posibilidade de suplementar a partida orzamentaria destinada ás axudas para o pago de luz, auga, alugueiros, etc., así como dar pleno cumprimento a tal partida. Décimo, xestionar coas empresas que prestan servizos básicos neste municipio, tales como suministración de auga, electricidade, gas, etc., a non suprimir esta suministración mentras dure o risco de exclusión social por risco de desafiuzamento, instándolles a chegar a acordos de condonación e ou adiamento de pago. O Concello de Gondomar non autorizará nestes casos o corte ou suspensión da suministración de auga por parte da empresa concesionaria, conforme á legislación vixente. Un décimo, o Concello de Gondomar promoverá no ámbito municipal e solicitará ás administracións da Xunta e do Goberno de Estado as medidas necesarias para promover, favorecer e facilitar legalmente medidas de segunda oportunidade ou aluguer digno e estable, dación en pago e que se garantan as suministracións básicas. Grazas, señora Varela. Alguén pide a palabra? Mire, eu sí que lle pediría que se me podía aclarar un pouco máis o apartado parágrafo segundo e máis o 10º, porque dice do segundo, dar orden de non colaboración da Policía Municipal nos desafiuzamentos de primeira e única vivenda de veciños da localidade mentres non haxa alternativa habitual, punto e seguido, salvo que unha norma xurídica ou orden judicial así a preceptúe. É dicir, que aquí sempre están obrigados a colaborar e a intervir, porque a propia lei de forzas e corpos dice que tendrán a obligación de intervir en calquer momento, lugar e demais. Hai aí unha contradición semántica claramente en ese parágrafo, igual que do 10º, que dice que o Concello de Gondomar non autorizará nestes casos o corte de suspensión da suministración de auga por parte da empresa, conforme á legislación vixente. Vale, pero enténdese un brindis ao sol, quedar ben, pero despois ao final non vamos a facer nada porque as normas regulan ao contrario. Non sei se é así, ou se da redacción da mesma hai un error ou é así. Ben, no punto número segundo non hai ninguna contradición, porque o di claramente. Cando vai intervir a Policía Local que está baixo o seu mando? Cando unha norma xurídica ou unha autoridade xudicial así o preceptúe. Non poden desobedecer, evidentemente, no resto dos casos, nos non comprometemos a que non actúa a Policía Local.
No tema 10º é o que di vostede, fíxese o que di, xestionar coas empresas que prestan os servicios. É dicir, que si en algún momento as empresas van a actuar conforme a normativa lle autoriza, va a vostede como presidente, como alcalde do Concello de Gondomar, a mediar no medio dele, a xestionar que ese corte non se produza. Pero dice, non autorizará nestos casos. Imperativo. Non é xestionará, non. É que o Concello de Gondomar non autorizará. Dice ao final do parágrafo. Claro. Non autorizará nestos casos. Ben, na medida en que vostede poda autorizar estos cortes, vostede non o vai a facer. Vai a xestionar que as empresas digan, por favor, aguantar, dar máis prazo, darlle unha prórroga, etc., etc. Pero nunca autorizar ese tipo de cortes. Vostede ten a suficiente autoridade neste Concello para falar coas empresas adxudicatarias e chegar a un acordo con eles en favor dos veciños e veciñas desfavorecidas, neste caso, as que se van a quedar sin vivenda. Eso é o que quere decir eses dous puntos. Aclarado, pois. Algúna intervención máis? Ninguna, pois sometemos a votación, perdón, señor Gómez, sometemos a votación esta moción, votos a prol da mesma, aprobada por unanimidade, con todos os votos a prol. Remataron as mocións. Como último punto da orde do día, que non hai, queríamos introducir un de urxencia, que é a corrección de un camiño. Esperen, por favor. Perdón, señora Durán. Por eso. Non, dígolle que outro día falámolo, sí, pero non estaba vostede, estaba... No? Estaba... A ver... que eu me aclare, porque isto, para iso estamos, non? Alcalde, sí. Onte pola mañá atopeime con vostede no Concello. Sí. E precisamente a ver o expediente e me dixo que non o atopaban. Din por feito de que non viña este asunto ao pleno. Non miren o expediente. Vale, sí, de acordo. E, por tanto, este grupo non está informado. Vale, pero me parece ben, déxeme que lle explique, porque si ten razón. Isto é un punto que propón o concelleiro de Urbanismo como levar de urxencia, tratándose dunha corrección de un erro do inventario de bens, e propón outro día da Xunta de Voceiros e introducilo de urxencia. O expediente estaba preparado, o informe de intervención, o informe do técnico, o de secretaría, e estaba para a súa valoración a dispor dos concelleiros. Onte sí que é certo que ainda non o tiñan vostedes á súa disposición. Pasei a 1:15 da tarde. Me parece correcto. Polo tanto, a mí me parece moi ben que o concelleiro de Urbanismo que irá traer un expediente, pero o que ten que intentar, o que ten que procurar é que o expediente este a disposición do resto dos grupos. E que pretende? Facer un receso que estudiemos o expediente? Que me parece correcto o que está dicindo, por eso eu quero propor, que non ten moito como ben sentido. sabe, eu teño a obriga de primeiro xustificar a urxencia, non? E dentro desa xustificación ser aceptada ou non. Eu pretendía xustificar ou argumentar a premura de traer este punto, non? Sin perxuizo de que despois consideremos todos que non é preceptivo porque non tuveron o expediente para analizar ni nada, máis. Eu, nunca lle vou a pedir a nadie que emita un voto sin ver o expediente. E non sei se onte o miraron ou non. Tamén decir ao respecto que, hai un informe do arquitecto municipal e do secretario municipal que tamén teño que decirlo, porque é certo, deixa entrever que hai algún trámite previo que realizar antes da súa aprobación. Tamén hai que dicilo, se vostede non o mirou. Eu creo que o mellor, por prudencia, obviamente,
No, obviamente este grupo non vai a... Obviamente. O noso voto xa sabe cal vai ser. Non vamos a votar absolutamente nada que non coñecemos. O sea, isto é votar cos ollos pechados. E senón, como vostede quedou precisamente na xunta de voceiros de que ia decirlle o seu secretario persoal de que non lo iba a enviar por correo electrónico, vostede onte está conmigo, me di a un e pico que non saben onde está o expediente. Polo tanto, se vostede sabe que ao final o vai a traer o concelleiro, pois que se encargue o concelleiro ou o seu secretario persoal de enviarlo a este grupo polo correo. Que sí, bueno, vale, pois entonces, pois xa tanto que sí, pois para que o trae? Vamos a ver, vostede onte me pregunta o expediente, digo, non sei onde está, a verdad, en ese momento me colle da escaleira e digo, que non sei onde está. O expediente ven aquí como punto da orden do día. Eu non sei se hoxe vostede tuvo acceso a ele ou non, descoñecío. De todas formas, se tuvo acceso ou non. Non está na orde do día. Se estivese na orde do día, xa estaría eu pendente de buscalo. Xa sabía que iba a traelo por urxencia. E non estaba onte. E insisto, esa a súa responsabilidade, a responsabilidade do Concelleiro de Urbanismo, de intentar, esa que temos comunicación por vía correo electrónico, pois unha vez que se atopa o expediente, que o fagan saber quenes estiveron sacando copias e quenes non. Si sabía que algúns compañeiros, parece ser que si o teñen, porque estiveron esta mañá, pois, bueno, pois ao resto que non estivemos, que se nos avisara. Pero, déixeme rematar, por favor, que eu entendo perfectamente o que me quere decir, pero enténdame vostede a min, que eu entendo tamén. Eu propoño, se vostede me dice, mire, non mirei o expediente, como é o caso e tal, automáticamente, claro, para eso estamos, non se pode, é dicir, eu non sei se o mirou ou non hoxe, se me dice, non o miramos, mire, isto así, de urxencia, non, pois automáticamente de urxencia, non, por suposto, eu non pretendo meter o expediente, eu poño o tema encima da mesa para que vostedes teñan a posibilidade de decir o que hai. Si non o consideran oportuno, por as razóns que sean justificadas, o dicen e entonces entramos a valorarlo. Imagínense que vostede non dice nada, eu sou demais tampouco. Pois bueno, eu entendo, recollo a súa protesta con que ten razón, ademais. Por lo tanto, quedanme dúas cousas, ou tirar pa diante e aprobar ou non a urxencia, sin perxuicio do que faga vostede, ou ser sensatos en isto, que é o que lle pido eu a todos os corporativos, retiralo, oye, nós facémolo ademais por un tema de urxencia social, por unha hipoteca, etc., por unha persona que tenga un problema que era unha cousa de premura, pois o falamos, pero me parece correcto que, se ustedes non o teñen, e ademais hai advertía. E que aí está o tema, por eso lle estou dicindo, si tan urxente o tema, habría que ter a diligencia debida para asegurarse de que todos estivemos. Esta mañán estivo o compañeiro señor Salgueiro entregando unhas chaves ao seu secretario persoal e que ao final a ten que estar controlando, porque se vostede quedou en que nos lo facían chegar por correo electrónico, non chegou, onte me acerquei, me di que non atopan, eu dou por feito de que ese punto non aparece. Me parece moi ben. Vale, quero decir que entendo, pode ser esa urxencia, pero que nós non podemos votar a prol de algo que non coñecemos. Pero perfecto, eu non lle vou dicir que o faga, digo, unha vez que mo traslada, tomo nota, me parece xusto que o que di, eu non o sabía, por iso ademais advirto, incluso co informe do que lle debíamos dar a mellor unha volta, porque o informe do secretario, tal como ven a decir que deberíamos darlle exposición pública primeiro a ver se hai alegacións ou non. É o que ven a decir. Entón, eu tamén o quería decir aquí, obviamente, ven a decir en esos termos. Eu non quero, por Dios, engañar a nadie, moito menos. Pediu a palabra o señor Pauliño de Río. Ten vostede a palabra, Pauliño. Sí, gracias, señor alcalde. Vamos a ver, efectivamente, esto se nos comentó una comisión informativa de asuntos do Pleno que se iba a traer por motivos de urxencia, se nos explicou por qué, se nos explicou que posiblemente faltaba o informe do señor secretario, que estaría feito nese día ou o día seguinte, e que se traería por urxencia ao Pleno. Efectivamente, como vostede comunicou na comisión informativa que era un asunto de urxencia e de interese social, evidentemente, fun todos os días ao Concello a preguntar por este expediente. E hoxe tíveno, correcto? Pero lle teño que decir dúas cousas. Unha, vai ser a primeira vez que yo digo,
algo que sempre lle dixen ao señor Guitián, eficacia e eficiencia. Terá que mellorar. Mire, cando se trata dun asunto urxente e de interese social, vostedes teñen que poñerse as pilas. Poñerse as pilas. O último informe dos técnicos de urbanismo, creo recordar que é do 25 de febreiro, correcto? E 24 de febreiro. E o informe de Secretaría é do 1 de marzo, correcto? Estamos a 3, estamos no pleno e eu no expediente, hoxe pola mañán, non había unha proposta que votar. Falta a proposta da alcaldía. Por lo tanto, xa me dirán ustedes que é o que vamos a votar aquí. Están os informes técnicos de urbanismo, está o interese da Comunidade de Montes de Mañufe por solucionar este tema, fixo un informe a prol dese veciño, que ese camiño era un camiño público, que estaba mal inventariado, que había que darlle unha volta a isto, sabían da necesidade que tiña esta familia de que este tema está resolto, tardan en poñer a disposición o informe de todos os corporativos e ainda por riba vemos aquí sin unha proposta que votar. Porque, polo tanto, independentemente de que eu entendo que hasa grupos que non poden votar a cegas, correcto, debía haber, cando menos, unha proposta de alcaldía que votar. E non a hai. Vale, pois estupendo. Pois faga a verbal ou faga en verso. Pero, evidentemente, esta documentación tiña que estar a disposición e dicilo que tena que facer agora verbalmente non implica que non tiña que estar feita por escrito como se fal calquera outra proposta que se trae a este pleno. Máximo que hai un tema ausente e de interese social. Pídolle, é un rogo que non se repitan este tipo de historias. Rematou? Sí. Ben, para aclarar e rematar con isto, non vamos a someter a votación de urxencia ni nada deste punto, porque vamos a retirar. Ten toda a razón, e cando a ten hai que darlle. Eu a proposta podo facela verbal aquí, que é o que iba a facer unha vez que se decida tratar este tema. A proposta non é o problema. O problema é a falta da chega da documentación a vostedes para que poidan analizala. Pero eso xa lle dixen eu, ademais, a vostedes, non dirán que non, da propia Xunta de Voceiros, que non íbamos a ter tempo a analizala, que intentaríamos mandarlle ademais, pero bueno, a ver, a min é unha cousa que tamén o meu concelleiro de urbanismo me pide... Perdón, alcalde. Perdón, a ver, que me vai a decir vostede, veña, fale. Claro, sí, vamos a ver. É que non veña vostede aquí a decir que nos dixo que non íamos a ter tempo. Nos dixo ese mismo día que foi a Xunta de Voceiros, o martes, que pola tarde o seu secretario persoal nos lo enviaría por correo electrónico. O martes pola tarde. Estamos a xoves pola noite. Se non lle digo que non. Non lle digo que non é certo iso, refiérome que non é verdade que quedamos de mandario por correo electrónico. Se é algo tan sencillo, a ver, é que solo me queda decirlle, pero solo me queda, eu traio isto aquí para a súa aprobación se procede por urxencia. Eu traio o expediente por urxencia cando me dicen está o expediente. E é certo que quere que reconoza realmente de que o expediente mo puxeron os encima da mesa. Pois sí, mo puxeron encima da mesa e dixo hai que levar isto urgente a ver se pasa e aprobamos porque este home tal e veña. A mí non me gusta moitas formas, pero eu tamén teño que respetar a dinámica de traballo do concelleiro, do urbanismo. Entonces, que máis claro non lle podo falar, son cousas do directo. Vale, pois veña, queda para o próximo momento. Deixamos ya a palabra a señora Araúxo, o concelleiro de urbanismo, que comparece para dar explicacións en resposta aos termos establecidos da moción de CABE sobre urbanismo, APLU, etcétera. Tenga vostede a palabra, señor Araúxo. Gracias, alcalde. Como dixen ao principio, cando a moción, a miña intención era comparecer no pleno para explicar todo isto e por unha cuestión de tempo simplemente non se puido incluir na orde do día do pleno.
dá igual. Ben, vou intentar ser o máis breve posible e, sobre todo, o máis claro que poida. Como vostedes saben, non lle vou a descubrir nada novo se lles digo que a situación urbanística do Concello de Gondomar é bastante crítica, por ser benévolos no calificativo, non? E iso é o que herdamos algúns de segunda volta. Pero é o que hai neste momento e, polo tanto, como goberno, temos a obriga de resolverlle da mellor maneira posible os problemas a xente. Para eso estamos aquí. E máis, eu, se tivera que decir, e un pouco comenzando polo final, se tivera que falar sobre a miña idea desta cuestión, diría que se pasado mañán tivese que marchar do Concello do Goberno, eu xa daría por boa a miña etapa neste tempo polo feito de terlle resolto a estes 7 ou 8 veciños, creo que está resolto, sinceramente, a evitar o derrubo das súas vivendas. Que non é unha cuestión menor, non é unha cuestión menor. Ben, eu, como vostedes saben, isto é unha problemática que xa ven de vello. A Axencia de Protección da Legalidade ten aproximadamente 46-47 expedientes do Concello de Gondomar. Algúns deles, hai que dicilo tamén, como logo explicarei, xa están resoltos, ben porque caducaron, ben porque así o resolveron, ou ben tamén porque a persoa afectada pois cumpriu a resolución que a APLU lle enviou. Eu vou centrarme, se mo permiten, nos últimos casos, que son os que temos en riba da mesa, que son realmente os casos graves que temos neste momento, que estamos intentando resolver, porque son dos que procurei ter a información máis actualizada dos mesmos. Ben, a vista de que a Axencia de Protección da Legalidade empezou a resolver, despois de un tempo considerable, as alegacións feitas polos veciños afectados e xa emitindo resolucións de orden de derribo, só coa posibilidade de recurrir en reposición esa orden e, obviamente, ir ao contencioso. En esa situación hai, xa digo, estes 8 casos que logo lle comentarei, que son os que a nos chegan. A vista de todo iso, dentro do departamento que eu dirixo, pois se lles asesorou en todo o que se poido. Nalgúns casos, incluso, xa anteriormente fixéramos as alegacións tamén, alegacións, por certo, contestadas cunha brevidade asombrosa, porque, efectivamente, tiñan que contestalas nesa brevidade, seica, porque senón caducaban os expedientes. Caducaban a APLU, quero decir. E entón contestaron as alegacións con moita dilixencia. A vista deso, pois, evidentemente, as persoas afectadas veñen polo departamento, tes que falar con elas, tes que botarlles unha man, porque a nosa obriga, insisto, e empeza a aparecer toda a casuística que hai ao redor ou detrás destas situacións, algunhas delas complicadas, por non dicir dramáticas. En esas que empezan a chegar as resolucións, as contestacións ás alegacións, a xente, lóxicamente, empeza a ver as orellas ao lobo, empezan a aparecer as preocupacións, e dende o departamento, pois, quixemos, este que lle fala, mandarlle un recado, unha mensaxe moi clariña, tanto a APLU como ás propias persoas afectadas. E esa mensaxe foi a que saíu nos medios, porque así foi a pretensión de que saíran, dicindo que nos estamos do lado desas persoas porque estamos falando de persoas humildes, evidentemente, e porque estamos falando, sobre todo, de persoas que teñen unha situación urbanística sobrevida da que eles, en moitos casos, non son responsables
e que, en último caso, todo o que aí hai son vivendas ou construcións perfectamente legalizables, incluso coa normativa que se está desenvolvendo neste momento no Concello e máis adiante coa que poida vir coa aprobación do Plan Xeral, que sería realmente a solución definitiva a todo isto. Ben, eu, cando entro no departamento no mes de agosto, en pleno verán, o primeiro que fago é darlle as instruccións ao técnico municipal, para que o arquitecto municipal, en este caso, para que me faga un informe da situación urbanística do Concello centrada nestes casos de persoas que estaban baixo a lupa ou o foco da APLU. E tamén, porque non só ese estudio atendía os casos que estaban baixo a óptica da APLU, sino tamén daquelas peticións que había de licencias de obra en núcleos que aínda estaban sin delimitar. Ben, dese informe que ten data, un informe que teñen vostedes, que é de 14 de setembro, o arquitecto municipal, pois, elabora unha relación de núcleos rurais tradicionais a delimitar, priorizando aqueles nos que, por decirlo de unha maneira, a emerxencia urbanística, por distintos motivos, era máis salientable. E a partir de aí, poñámonos a traballar. Entón, empezan a delimitarse núcleos, como vostedes saben, o primeiro deles foi o de Campo Grande, en Vilas, que, por certo, xa rematou o plazo de exposición pública e neste momento está pendiente dos informes sectoriais da Xunta de Galicia. Falo de memoria, pero creo que de patrimonio e de medio ambiente. A continuación, publicáronse catro máis, que están tamén, aínda están en fase de exposición pública, que son o de San Roque e o de Prado en Morgadáns, o da Mouriz Canchaín e o de Penalba en Mañufe, onde tamén hai situacións urbanísticas complicadas, pero, insisto, tamén hai peticións de construcións de licencias de obra nova que, lóxicamente, non entran na problemática que ahora estamos falando aquí. Dicirles tamén que efectivamente síguense delimitando os núcleos seguindo este cronograma ou este informe que nos fixeron os técnicos do departamento. Dicirles tamén que estas delimitacións de núcleos estánse facendo por medios propios do Concello, é dicir, cos técnicos municipais. Eu teño que dicir, xo dixen varias veces, que é un traballo excelente e moi ben feito, e incluso cunha celeridade considerable para o traballo, para o tipo de traballo que é e o exhaustivo que está feito. Ben, feita estas aclaracións do que sería un pouco o contexto desta situación, eu solicito, hai unha semana e algo, solicito, a vista de toda esta problemática que nos viña en ribo, solicito unha entrevista co director da APLU, non? Porque entendía e entendo, e creo que os feitos deron má razón, que a solución de todo isto é unha solución política. Básicamente unha solución política. Eu, como xa lles comentei, quixemos darlle dende o Goberno Municipal ese recado, esa mensaxe clariña, tanto a APLU como aos veciños que estábamos do lado deles. Creo que se cumpriu perfectamente o obxectivo. E, acto seguido, pois, tiven a entrevista o luns co director da APLU en Santiago de Compostela. Paralelamente a iso, tamén se lles foi enviado a todos os grupos parlamentares do Parlamento Galego un relatorio, un informe, como lle queiran chamar, asinado por min, onde lles solicitamos que tomen cartas no asunto, tanto no caso de Gondomar, como nos 2000 e pico casos que hai no resto do país. O argumentario desto político que eu dei, e que ademais estou convencido de que é así, e eu creo que a percepción que ten a cidadanía, con razón, é que mentres se modifica a Lei do Solo de Galicia para resolver problemas importantes, que eu non lles nego a importancia desos problemas en Vigo e noutras cidades, ou que incluso se modificou a Lei de Costas, verdad?
a lei de costas, nada máis e nada menos, basicamente para, en Galicia, permitir que quede el Nosa na ría de Pontevedra, resolver o talaso de olla, etcétera, etcétera, e outras barbaridades, pois a nosa pregunta era por que motivo nesa modificación da lei do solo non se pon tamén unha cláusula, un artigo, un adicional, como se lle queira chamar, onde se contemple a posibilidade, a moratoria ou a solución de todos estes casos que son, insisto, legalizables. Porque é do que estamos falando. Eu non, e sempre rexeitei esa palabra, son casos legalizables porque, bueno, logo falarei diso máis polo miúdo, e, polo tanto, non estamos falando nin de infractores, non estamos falando de grandes promotores, nin de pequenos tampouco, e moito menos estamos falando de especuladores. Estamos falando de necesidades vitais, como é ter unha vivenda máis ou menos dignas onde vivir. Insisto, esta discusión mantívena co director da APLU, que el me decía si eu pretendía ou si estaba propoñendo que dentro do goberno galego se fixera unha lei urbanística para os ricos e outras para os pobres, non? E non ten nada que ver. É ao revés, precisamente. Xa hai unha lei para os ricos e os pobres que non teñen cartos, ou a xente sin recursos, ou a maioría social sin recursos, pois se non tes cartos, pois non podes coller vos abogados, recurrir e marear o tempo aí, verdad, hasta que a coyuntura urbanística che permita legalizar o asunto. É dicir, se non tes cartos, tiras a túa casa, pero se tes moitos cartos, incluso tes a sorte de que che poden cambiar a lei do solo de Galicia para resolver o problema. Ben, esta foi un pouco a discusión política que eu mantiven co director da APLU, que estaba furioso, teño que decir, porque non lle gustou nada o que saiu publicado na prensa. E eu, como xa estou nunha situación persoal e política de decir as cousas sin andar con demasiadas panos quentes, pois dixenlle que se a él non lle gustou da prensa, que o sentía, pero que eso lle entra no sueldo porque é un cargo político, igual que a min, neste caso. E que, en todo caso, os veciños e as veciñas de Gondomar afectadas viñan ao Concello a pedir axuda coas súas situacións persoais, nalgún caso a chorar, pero ele está a 100 e pico de kilómetros e que detrás desos expedientes que el tiña ali en riba da mesa, pois hai persoas, verdad, con situacións, xa digo, en algún caso complicadas. Ben, falando da casuística concreta, pois voulle a comentar o asunto. Ben, os núcleos que nos estamos delimitando, evidentemente, son delimitacións de núcleos pequenas, porque son o que nos permite a Louga, pero que si nos dá para resolver estes problemas e, como xa dixen antes, tamén para conceder incluso algunhas peticións de licencia que hai nesas zonas. Decíalle antes que a APLU tiña abertas en Gondomar que nos detectamos sobre 46 expedientes, algúns deles xa foron resoltos, por citarlle un coñecido e que está a vista de todo o mundo, que como foi o derrubo da nave da Comunidade de Montes de Vincios que estaba ali na entrada de Vincios. Eso foi derrubado por orden e unha resolución da APLU. Ese está aquí, eso foi tirado. Desos 46 expedientes, ou 47, porque aquí falta un que non está, que é o do Centro Social da Comisión de Festas do barrio de Prado, en Morredáns, pois 15 deles, curiosamente, están en Morredáns. E 7 dos cales teñen orden de derrube. Hai un que, agora lles direi, que non está en Morredáns, que está en Mañufe. E agora voulle dar un pouco, explicar un pouco a situación destes expedientes. Ben, a APLU dixo públicamente, e tamén mo dixo a min ali, que eu non lle entrei niso, obviamente, que se había segundas vivendas, que eu non sei, se ve que teñen máis información que nós,
e que incluso a maior parte das denuncias eran denuncias enviadas a APLU por parte do Concello de Gondomar, cousa que non é certo. Entón, destas 8 construcións, hai 5 que foron, 5 en Morradáns que foron de oficio, realizadas de oficio pola propia Axencia de Protección da Legalidade. Hai outra que foi vía rexistro da propiedade por unha cuestión que o rexistro detecta, reenvía ao Concello e o Concello teña que enviar a APLU porque está en solo rústico e é a competente en resolver ese asunto. E só hai unha que é de oficio do Concello e que eu creo que ven dada por unha denuncia dun particular, pero eso non o topei no expediente. E logo a última, que sería a do Centro Social de Prado, é unha denuncia que chega a APLU a través dunha denuncia de oficio da Consellería de Patrimonio. Ben, polo tanto, é un pouco o que hai. E despois, respecto a estes expedientes, teño que decir tamén outra cousa que me quedaba atrás. Hai unha delas, por exemplo, con orden de derribo, que ten o proxecto básico e o aliñamento e, polo tanto, o proxecto e a licenza pagada dende o ano 2006. Esta é unha licencia que quedou atrapada naquel tempo tremendo que vivimos en Gondomar dende cando se parou por orden do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia aquelas licencias que se estaban dando e que non se podían dar. Déronselle algúns e outra xente quedou atrapada nesa situación. Hai outra tamén en Vilas que ten licencia, é unha obra con licencia, perfectamente licenzada, pero que fixo algo a maiores, tamén está inspeccionada de oficio pola APLU e o que ten que derrubar neste momento é a parte que, digamos, está fora de ordenación porque non obtuvo licenza para tela. Logo hai algunha outra que ten os expedientes iniciados, como son os aliñamentos pagados e feitos, e o resto non ten nada. Algunha delas incluso é unha rehabilitación ou reconstrucción dunha casa vella. Que máis lle tiña que dicir eu por aquí? Bueno, sí, desa conversa, por último, desa conversa que se mantivo coa APLU, saiu o compromiso que les fixeron público de que estas persoas e estas construcións que son legalizables van a contar con tempo de abondo para poder legalizar as súas vivendas, obviamente, sempre cando o instrumento que lle ten que dar cobertura legal estea operativo. Neste caso serían as delimitacións de núcleo, que é o máis rápido e é no que estamos traballando. Entón, ese tempo o director da APLU non o soubo cuantificar. Agora están na fase do recurso a reposición, que sería o que entraría aí nun tempo, o que nos permitiría, efectivamente, mentes non o contestan, proceder a esa legalización e, chegado o momento, aínda terían, según el me conta, a posibilidade de ir ao contencioso tamén. E, por último, agora si remato, efectivamente, nun destes casos, dende os servicios sociais do Concello, pois informámoslle e axudámoslle a unha persoa en concreto pois a tramitación dun abogado de oficio para ir ao contencioso si esa era a vía que esta persoa deseaba coller. Entón, estáse tramitando, creo que xa ten o abogado concedido, e non sei se o terá que usar inminentemente ou non, porque xa digo, está antes o recurso a reposición. Bueno, isto é así a grandes rasgos e casi prefiero que vostedes me pregunten, se podo contestarlle, contestarei, ou se sei, e se non, pois terei que buscar a información para darlle. Nada máis por agora.
Estou a súa disposición para que me fagan as preguntas, se queiran. Que? Sí, eu acabei, sí. Ah, non está Paco, que eu non o vin, Perdón, non o vin, estaba... Non creo, pero é moito que sei. Ai, moito. Bueno, pues enrollarías. Espera que agora non concentrado. Perdón. Rematou, Sí. señor Araúxo. Intervencións ou preguntas sobre a comparecencia. Alguén quere pida a palabra? Nadie? Señor Pauliño. Ten vostede a palabra. Grazas, señor alcalde. Eu era simplemente para que me quede o asunto absolutamente claro, para que nos quede, dende logo, o noso grupo claro. Temos o compromiso da APLU de que va a haber un prazo no cuantificado, pero en todo caso un prazo que va a permitir a legalización o establecemento dos núcleos rurais e a partir de aí a licencia. É iso correcto? A ver, sí, efectivamente, a APLU... Sin horizonte temporal, es decir, poden ser 6 meses ou 12. Ou incluso máis. A APLU, insisto nunha cousa, hai un prazo temporal suficiente, entendemos nós, e a APLU tamén, para legalizar todo o que sexa legalizable. Ollo, todo o que sexa legalizable. Quero puntualizar isto. Quedoume atrás unha cousa que esa información teño a de hoxe pola tarde, porque non a tiña, e é que a raíz o fío desa carta que se lle enviou aos grupos parlamentares do Parlamento Galego, neste momento, polo que me contan, non sei como está eso estruturado, pero hai xa presentadas dúas iniciativas parlamentares, creo que unha do Grupo Socialista e outra da parlamentaria de Cerna, pedindo precisamente, falando do caso de Gondomar, pedindolle explicacións a APLU, e tamén, creo que son proposicións de lei pedindo modificacións ou engádegas ou é unha especie de alegación á lei do solo para que se contemple precisamente esa moratoria. Pois eu, benvidas sexan, porque a mellor igual co que se fixo en Gondomar, igual non só resolvemos o problema de Gondomar, sino resolvemos o problema de outra moita xente do país, non? O cual, a mí, particularmente, pareceme ben. Ben, algunha intervención máis? Sí, señor Pauliño. Sí, logo me gustaría que abondara algo máis. Entendo que van a ser legalizables todas as vivendas naqueles aspectos de que sean legalizables, que vai haber unha moratoria por parte da Xunta, neste caso, por parte da Axencia de Protección da Legalidade Urbanística, para deixar actuar o Concello de Gondomar e legalizar esas actuacións, correcto? A partir de aí, gustaríame facerlle dúas preguntas. Que a situación en este momento non está agotada a vía administrativa, é dicir, todavía está en fase de recurso de reposición, non está aberta a vía judicial. Eso supoño que tamén é así de claro, non? A ver, a segunda pregunta. Entendo que hai unha en concreto que sí ten agotado a vía administrativa. E é a persoa que lle estamos tramitando precisamente o abogado de oficio. O resto están aínda na vía administrativa, pero na última, que é o recurso de reposición diante do organismo que emitiu a resolución de derrube. Que eso levará un tempo en contestar. O compromiso é que nos van dar tempo suficiente para contestar o recurso e que poidamos legalizar esas vivendas, pero incluso, se non lle dera tempo a alguén,
aínda tería a posibilidade do contencioso, de acordo? Tamén teño que decir unha cousa, a ver, no momento, a APLU, no momento en que nos teñamos delimitados e aprobados definitivamente os núcleos, aínda que eles nas resolucións que enviaron falan de aprobación inicial, que eso sería moito máis fácil, porque algunha delas, por exemplo, a de Campo Grande, se pasado mañán chegan os informes sectoriais favorables, traémolas a pleno, ainda que son pleno extraordinario, entendo eu. E teríamos a aprobación inicial feita. Entón, nos o que no momento en que a ferramenta urbanística témola aprobada, a partir dese momento a vía da APLU queda pechada, porque pasa a ser competencia nosa directamente. Eles actúan en solo rústico, no momento en que está o núcleo aprobado, xa non é solo rústico, pasa a ser competencia do Concello, e entón xa teríamos nos que actuar sobre o que hai feito, porque claro, a mellor resolvemos teóricamente a legalización en cuanto á situación urbanística, pero logo hai que falar da situación construtiva, da parcela, se o tellado cumpre, se as dimensións, se a ocupación, se a edificabilidade, etc. Pero iso xa sería problema do Concello. Entón, a nós o que nos surxe agora é sacar isto, por decirlo de unha maneira gráfica, das gadoupas da APLU, pasalo ao Concello, e entón nós aquí xa teríamos que resolvelo pola nosa vía. É dicir, no momento en que os núcleos estean aprobados, según eles inicialmente, pero eu, como eso non mo creo, porque igual cando teñamos inicialmente nos van a decir que o queren definitivamente, pero bueno, en todo caso, se con iso xa pasa as nosas más directamente, eles danlle carpetazo. Entón, pasa a ser competencia municipal directamente. Creo que me preguntaba outra cousa, pero non tomei nota. A parte da vía administrativa. Non se preocupe. É dicir, que neste momento o único que podemos garantir desas vivendas é a paralización desos expedientes administrativos para darnos tempo a actuar o Concello de Gondomar. A partir de aí, será o Concello de Gondomar que ten que ver se esas vivendas cumpren ou non coa legalidade urbanística e se son obxecto de licencia ou de non. Claro. Aí estamos, de acordo. Despois, o único que non me quedou claro, le agradezo a súa intervención, o único que non me quedou claro é o tema dos abogados de oficio. Da súa tramitación dos abogados de oficio, por parte dos servizos jurídicos do Concello. No, perdón, igual me expliquei mal. Non son os servizos jurídicos do Concello. Perdón, a equivocación é miña. Por parte dos servizos sociais do Concello. Efectivamente, sí. Que é o que están tramitando? O que se están tramitando é informándolle a esta persoa como ten que facer para solicitar o abogado de oficio. Vale, agora xa me queda claro. Non están tramitando o abogado de oficio, están axudándolle a conseguir os papeles para ir ao sitio competente, ao órgano competente para solicitar o abogado. Vale, claro, porque a duda era, non vayamos a crear un precedente estupendo que sería que todo aquel de Gondomar que necesita un abogado de oficio, en vez de ter que desplazarse a Vigo, va a poder facer o trámite en Gondomar. Hasta aí chegamos, non se preocupe. Non, pero cando falamos de tramitación de abogados de oficio, se entende eso, non o outro. Non que se están xestionando os papeles. Gracias, señor concelleiro do Urbanismo. Se hai algunha pregunta máis, eu estou encantado. Insistolle que dos 46 expedientes non collín a información, porque é unha información bastante complicada de buscar no departamento, e temos pouco persoal e están atascados de traballo. Xa lle digo, algunhas desas 46, algunhas prescribiron, algunhas declararonas fora de ordenación, pero eu non sei cuantificalas agora, e polo que me contan os funcionarios, algunhas delas xa se cumpliron, como xa lle expliquei antes, a do derrube de Vincios e algunha outra máis, pero a nós o que nos preocupaba neste momento é abrir unha vía de solución para estas 7 que evidentemente vai quedar aberta para o resto. Pero eu creo que nos quedemos eu creo que nos debemos quedar cunha idea, e é que estas persoas non son nin especuladores, nin promotores, nin infractores.
Son persoas que quedaron atrapadas nunha situación urbanística non imputable a elas. E que, en todo caso, a responsabilidade é nosa, dos que estamos aquí, de todos e de todas. E que teremos que resolver. Digo porque eu por aí escoitei moitos comentarios e eu creo que son inxustos. A min parecíaseme moito, cando alguén me falaba, me dicía, bueno, que estades defendendo os infractores. E dixo, bueno, claro, e tamén defendíamos a todos aqueles miles e miles de brokers e de especuladores financeiros que eran os das preferentes, evidentemente. Algún habería no medio, lóxicamente, pero a inmensa maioría eran persoas estafadas. E aquí son persoas atrapadas, digo, nunha situación urbanística complicada que temos en Gondomar e polo que se ve no resto do país. Como anécdota, pois voulle a contar tamén para que a teñan clara. Cando lle decía eu que isto era un problema político, isto tamén yo comentei ao director da APLU, e a raíz de todo este balbordo mediático, pois, evidentemente, chamaron ao Departamento de Urbanismo, o meu correo e ao meu teléfono particular, pois houve, non sei, 5, 6 ou 7 chamadas de persoas afectadas, de Nigrán, de Bergondo, de Ourense, de BRCRA, bueno, de 6 ou 7 concellos de Galicia que pouco menos me propoñían que liderase un movimento aí, unha cruzada contra a APLU para axudar a resolver ese tema. Eu creo que no Parlamento Galego tomaron nota deste asunto, é un problema grave, é un problema moi grave, e eu desexo e oxalá que cambien, ou que amplíen, ou que modifiquen, ou que corrixan a Lei do Solo de Galicia, que están a tempo, e que igual que meten esa outra historia para resolver os problemas ás grandes corporacións, pois que metan un puntiño aí pequeno que lles dea unha moratoria a todas estas persoas para que poidan, mentres non se aproban os seus instrumentos urbanísticos nos concellos, parar o asunto. E iso estaría moi ben, porque iso sería precisamente un aguillón bo para que os concellos se puxeran a resolver o tema urbanístico dunha vez en xeral. Cando hai alguén que necesita unha solución por esa vía, e que a lei lle di, se aprobas isto e resolves isto, vais a resolver isto aos teus veciños. Bueno, eu creo que todo isto, ao final, foi positivo, veremos como termina, pero en parte vai a depender de nós. Dende logo, do que dependa do Goberno Municipal e do Concello de Gondomar, porque creo que neste asunto contamos co apoio de todas e todos vostedes, por nós non vai quedar que todo o mundo poida legalizar, se é legalizable, a súa vivenda. Moitas gracias, señora Araúxo. Ten a palabra a señora Durán. Gracias. Simplemente quería que o señor concelleiro, como manifestou, e efectivamente dixo que este tema da delimitación de núcleos, pois o que permitiría, unha vez que este delimitado, pois é que a APLU peche, arquive ese expediente e o remita para o Concello de Gondomar, que seríamos nos os responsables. Quería saber se xa ten máis ou menos unha idea desas construcións, si serían legalizables, é dicir, se é posible concederlles licenza ou se ao final a piqueta da APLU vai a ser a piqueta do Concello. Esa é unha boa pregunta, pero sí, temos... Eu destos casos que temos aquí diante, creo que hai un que tería inicialmente un pequeno problema coa superficie da parcela mínima, pero que polo que el me comenta que pode ampliála comprando ao veciño. Urbanísticamente, pois son vivendas, como xa lle dixen, algunhas delas con proxecto, e ao menos sei se a que ten que derrubar esa parte, que non sería o máis dramático, porque eu creo que me parece que un porche ou algo así o que ten que derrubar, é dicir que, bueno, no peor dos casos, non? Pero polo que me contan, pois tamén ten parcela suficiente, co cual non habería problemas de edificabilidade nin de ocupación, e as demais, polo que eu coñezo do que os veciños, porque claro, non hai, destas que lle falo, podo velo eu porque hai expediente no Concello, como que hai peticións de licencias, hai proxectos e demais. Eu tamén lle decía ao
o director da Apple, é dicir, ninguén que gaste 10 ou 15.000 euros en proxectos de obra e en licencias de obra, home, sería do xénero bobo que pretender a gastar esos gastos e saltarse a norma, non? Non ten moito sentido. É dicir, que eso fala, eu creo que moi en favor das persoas que quedaron aí atrapadas, non? Eu, destos casos, teño detectado un, simplemente, que sería, me parece que en Vilas, pero, bueno, creo que pode resolverlo comprando yo ao lado, o sea que non tería problema. E pode haber outro, pero que tamén tería unha solución, porque estamos falando nunha mellor que lle faltarían 200 metros para completar a parcela mínima dos 600, e eu creo que noutro creo que lle faltan como 50 metros cadrados ou así. Pero creo que incluso nas dúas, hasta ahora estou pensando, aparte que poida comprar, a lei tamén contempla que diante da imposibilidade de estender a parcela, porque non ten posibilidades de medrar a parcela, pois a lei contempla a posibilidade de dar a licencia coa parcela que hai. É dicir, se eu estou rodeado dun camiño por un lado, de outro por outro, e polos lados hai edificacións, e a miña parcela está aí no medio e ten 500 metros e son 600, a lei permíteme edificar, demostrando esa imposibilidade de ampliación da parcela, permite edificar e legalizar esa situación. Creo que por aí, hasta onde eu coñezo, pero xa digo, é o que eles contan, pois non debería haber moito problema, pero, bueno, en todo caso, miraremos os proxectos técnicos cando os presenten no momento da legalización. Algúnha intervención máis? Nada. Damos por cerrada, entonces, a comparecencia do concelleiro de Urbanismo. Pasamos ao último punto da orden do día, que son rogos e preguntas. Rogos? Algún rogo? Pasamos directamente ás preguntas. Perdón, señora Durán. Que non que estaba atenta. Un rogo, porque, bueno, mellor metelo aquí, creo que procede máis como rogo e non como pregunta. Me gustaría que cando estivesen elaboradas as memorias de benestar social do ano 2015 e da Concellería de Igualdade do 2015, pois que se me fixeran chegar unha copia ou simplemente acceder para eu botarlle un vistazo. Este é o rogo. Grazas, señora Durán. Tome nota, concelleira de Igualdade e Benestar, para que se trasladen as memorias á señora Durán, así tan pronto como estén. Preguntas? Señor Gómez. Vamos a ver. Mira, unha pregunta que xa levo feito en varios plenos é saber como teñen o tema do Camiño do Laranxo. Este é o camiño en Chaín, pola parte de arriba da planta de formigón, que, bueno, como todos sabemos, sempre o falamos, eu levo preguntado xa en varias ocasións, que, bueno, derrubou o muralí, se puxo o camiño de sentido único, penso que non irá a botar toda a vida así con un só sentido, claro. Habrá que buscar unha solución, saber se xa buscaron algunha solución, se van a comenzar con eso, porque de momento penso que sigue na mesma situación. Fai uns días sigue desde logo porque pasei por ali. Simplemente, bueno, esa é unha pregunta. A outra pregunta é sobre o tanque de tormentas de Gondomar, ou como lle queiramos chamar, non? Vamos a ver, eso, quero saber a situación, se ao final queda nulo total, se se vai a facer, se ao mellor hai que facelo, se hai unha alternativa, se o Concello lle deu unha alternativa a Xunta para facelo, que se vai a facer con eso. Se é que quedou definitivo que non se fai, cando teñen pensado volver a parcela ao seu estado inicial. Saber como está ese tema. Outra pregunta é, vamos a ver, cando vostede chegou á alcaldía, aos poucos días quitaron o aparato que había na porta do Concello, que era para os minusvales e tal, que, bueno, ao parecer non funcionaba porque levaba moito tempo parado, ou, bueno, creo que nunca funcionou, ou funcionou uns días ao principio, saber se eso o van a arreglar, se van a montar outro sistema, se van a facer unha rampa, bueno, que solución se vai dar para as persoas con dificultade e minusvalía para acceder, inda que só sea en este caso, á primeira planta do Concello. Outra pregunta, o transporte metropolitano, como está?
Nós no seu día, vostede, eu un deles tamén, non aprobamos o convenio aquel do transporte metropolitano polo problema que había de Militur, que a parada en Mañufe e tal, e, bueno, a solución era que solucionaran eso, o que levan feito, en que situación está o transporte metropolitano. Pois teño unha pregunta que non a tiña aquí anotada, pero corrixo o outro día, creo que nunha red social ou algo así, vin que vostede, non como alcalde, como veciño de Vilaza, tuvo un asuntanzo ou algo así cos veciños dali para explicarlle creo que o da agua ou algo así. Quero saber se o que é a agua de Vilaza, se xa está municipalizada, se pertence a Espina de Fin, se sigue sendo independente, en que situación está a agua de Vilaza. Hubo un momento que parecía, ¿no?, que, bueno, xa se había unificado e municipalizado, pero, bueno, non sei, se me pode dicir algo sobre a agua de Vilaza. En un principio, nada máis. Moitas gracias. Prefiren que conteste as preguntas de un en un ou deixo as todas para o final? A mí me dá, digo, igual, se é máis ameno. Ao final, venga. Boas noites a todos e a todas. Bueno, quero facer, xa que falamos do Plan de Igualdade, gustaríame saber o novo personal que saliu agora o 1 de marzo, a cuadrilla en sí, quería saber cantas mulleres e cantos homes hai traballando. Tamén quero saber sobre o tema dos registros de entrada no Concello. Gustaríame saber cantos registros, cantas solicitudes entran ao día. Gustaríame saber como se seleccionan, é dicir, se por orden de chegada, se por peligrosidade, seguridade, se eres guapo, feo, se caes ben, se caes mal, porque iso o digo porque polo que se escoita e polas queixas que hai dos veciños, levan meses sin resposta de moitas solicitudes. Entonces, tamén me gustaría que, ao mesmo tempo, xa que fan algunha solicitude que teña a contestación positiva ou negativa a corto plazo. Se llo van a facer, se non llo van a facer. Por outra banda, tamén o Colexio Serravincios da problemática que hai, que creo que está ao tanto. Creo que nas últimas horas xa me dixeron que hai algún cambio, pero para iso tuvo que tocar un pouco a moral algunha xente. E que non pareceu ben certas cousas, pero, bueno, gustaríame que dese a explicación que é o que vai a facer en breve. Esperemos unha solución inmediata, desde logo. Senón, creo que as cousas non sei se irán a máis. Bueno, despois tamén algo que nos preguntan, que se van agora, que agora está o tempo bo e vai empezar a primavera e todo, moitas persoas interesadas nas limpezas de fontes e lavadeiros. Nada máis pola miña parte. Gracias. Máis preguntas? Villar? Sí, bueno, eu quería un rogo que se revise o mail de contacto da web do Concello, porque parece ser que na zona, ti cando vas a contacta, tes teléfono ou mail, cando llegas ao mail aparece unha especie de cuestionario para que ti cubras uns datos, e cando das de enviar, realmente aí salta un erro, polo tanto, supoño que ese mail estará mal. E logo, por outro lado, tamén tratando o tema da seguridade, que hoxe lle demos unhas cantas voltas, pois saber se teñen pensado facer algo co tema do tanque de tormentas, porque, como sabedes, cos últimos temporais, pois, bueno, as vallas caíron, a zona cada vez está peor, e, bueno, se teñen pensado facer algo con ese tema. Nada máis. Sí, máis preguntas? Señora Durán. Pauliño, señor Pauliño. Gracias, señor alcalde. Ben, vamos a ver, vamos a empezar coas preguntas. En primer lugar, gustaríanos saber cando van a empezar as obras das beirarrúas da Rúa Emigrante, se están licitadas. En segundo lugar,
si se vai a arranxar a beirarrúa da zona da parada do autobús que hai antes de chegar á rotonda da Garda Civil, vindo dentro do centro, que está bastante impracticable. Cando se van a colgar na páxina web as tasas e impostos novas colgadas ás 25 que fixo o seu goberno e que donde hai cuestionarios autocubribles e moitas outras facilidades e que eu creo que están sin colgar, está todavía a antigua e se a xente queremos que pague os seus impostos hai que darlle facilidades. Gustaríanos saber se teñen algunha noticia sobre o novo centro de saúde. Gustaríanos tamén saber, algúns veciños e veciñas nos falan de roubos en Gondomar, si teñen constancia desto e de que medidas se van a tomar. Para a Concellería de Vías e Obras, no mes de novembro parece ser que se iba a arreglar a carreteira de Donas no barrio de Alcoucer, cando se vai a facer. Gustaríanos saber si en Portavedra a Brigada vai arreglar as silvas mesmos tosos que hai no parque infantil, si se vai a amañar o camiño que vai á casa de Jaime de Luís, tamén en Portavedra, si se vai á brigada de... Máis despacio, que non damos abasto. Perdón. A ver si... Perdón. Camiño de quen? De Jaime, de quen máis? E Luís. A ver si sei quen é. Non se preocupe, que deso vostede sabe ben. Portavedra. Correcto, conforme. Vale. Tamén estaría ben que revisar ese camiño porque non hai algunha que outro alumeado fundido e se nos pode dar algún tipo de información sobre a canteira que parece ser que se quere establecer aí. Ben, despois quería incidir, hai unha pregunta feita pola compañera de Porgué, a min gustaríame incidir no tema do problemática xurdida no Colexio Serra Vincios. Parece ser que houbo xa tuvo vostede unha primeira reunión en agosto como concelleiro de Educación e alcalde que era no seu momento para solucionar este tema. En setembro vostede se volva a reunir coa AMPA e no colexio nun consello escolar e lles di que necesitaba vostede que o consello escolar houbera un proxecto feito consensuado coa AMPA e o consello escolar e llo fixeran chegar e que a partir de aí actuaría. Este proxecto foi remitido ao Concello de Gondomar con data 11 de novembro de 2015, hai agora 3 meses. O destinatario Concellería de Educación Concello de Gondomar, atentamente a Juan Francisco Ferreira González, donde se lle fai unha memoria do proxecto, sin que a día de onte non houbera contestación a este respecto. Gustaríanos saber si van vostedes a actuar en este asunto. A nós o que se nos manifesta é que lle gustaría por parte do Concello, por parte do Goberno Municipal, que lles dixera vamos a facer isto, vamos a facer aquel outro, e máis ou menos en un prazo. Despois, porque evidentemente ese proxecto haberá que velo, haberá que ver quen é o órgano competente, haberá que facer unha memoria valorada, leva un tempo, pero evidentemente os que se queixan, igual que a falla de as non solicitudes ou as solicitudes que non se contestan por registro, tamén parece que hai unha queixa bastante xeralizada de que non se contestan nun sentido ou noutro, pero non se contestan aos requerimentos da veciñanza. E logo hai outro tema, tamén, a parte do acceso rodado e toda a problemática, nos coincidimos con vostedes, hai que atallar ese momento antes de que vaya a maiores, eso é unha evidencia, pero logo hai outro problema, que é o peche do recinto escolar. E aquí xa non estamos falando de 20.000, de 30.000, de 15.000 ou de 10.000 euros. Estamos falando entre 1.200 e 2.000 euros.
me gustaría non saber que é o que pensa facer co tema do peche do recinto escolar, porque se o problema do recinto escolar é instalar un videoporteiro que vale entre 1.200 e 2.000 euros, resulta que parece evidente que antes de decir de si esto es competencia, esto es conservación, reparación, mantenimiento, nos lle rogaríamos que acometeran ese gasto, porque é un tema de seguridade para o centro e que non é un gasto, digamos, excesivo que poda acometer o seu goberno. E que o faga, porque eso, teñen ustedes unha brigada de obra, unha brigada de educación, perdón, non xa a de obras, unha brigada de educación que evidentemente podería resolver eso en un prazo bastante breve. Gustaríanos que nos dixeran se teñen pensado actuar na doble problemática. Primeiro, contestarlle a ese Consello Escolar que está esperando a que lle digan algo e que acometan a obra da porteiro, do videoporteiro, para solucionar o tema do peche do recinto escolar. Por un lado, no tema do CEIPS Neira Vilas, perdón, do Serra Vicios. Por outro lado, temos a problemática do Colexio Rural Agrupado. Dende o mes de decembro parece ser que non atenden a estas aulas. Hai algunha que outra carta reenviada a vostedes ao seu goberno que donde non se lle dá salida. Gostaríanos saber que é o que pasa, porque no goberno do señor Guitián iban, mal e arrasto, pero iban, pero neste parece ser que nin van. Detrás vendrá quen bueno mará. Pois non o sei, espero que vostede non actúe en base a esa premisa. Ou que, en vez de pedir 10.000 euros, casi era mellor que devolver os cartos. Se vai actuar desa maneira, casi era mellor que devolver os cartos. Ao próximo pleno. Estupendo. Agradezolle e tomo a palabra para que no próximo pleno tralla a baixada da súa retribución, porque total, a baixada xa tuvemos para o que vou facer, pois xa me pagan bastante. Dende logo, ás veces, escoitalo. Ben, non vou a relatar aquí a cantidade de historias que necesita o Colexio Rural Agrupado, tanto na aula de Chaín, como na de Couso, como na de Guillufe, como na de Peitieiros, como na de Vilaza, como na sede. O que é evidente é que hai a Brigada de Educación, que é certo, porque cando ti miras determinada xente da Brigada de Educación en todos lados, menos nos colexios, pois evidentemente é porque están en outros lados, menos nos colexios. Evidentemente. Ese é un feito constatable por todos. Só actúan cando hai algún tipo de urxencia, pero non van ao mantemento habitual que requiren esas aulas do colexio agrupado. Gustaríanos, vostedes teñen bastantes, creo que deben de ter un relatorio das necesidades tanto de mellora como de mantemento de todas as aulas, que van dende o amaño das persianas hasta a colocación das portas dun baño, ata a colocación dunha cadena que non teñen tirador, etcétera, etcétera, etcétera. Gustaríanos tamén que, por favor, nos días en que hai un pouco de frío de máis, que esas aulas, que esas determinadas aulas onde están os nenos e nenas non estean a 13, 16 grados ou que non lle poñan a calefacción e lle cortan as 12. Se iso é certo, milloren ese sistema. Poñémonos a disposición do Concelleiro de Educación, desexándolle en primeiro lugar que se restableza da súa doenza e logo que faga, que se meta en fariña e resolva estes asuntos. Supoño que vostede terá a súa disposición as demandas que hai do CRA e se non as ten, pois evidentemente nós non temos ningún problema en darlle traslado das mesmas. Eso é todo, gracias. Gracias, señor Pauliño. Perdón, que quedábame unha pregunta
si se vai a convocar neste mes a Axencia 21. Axenda 21. Grazas. Señora Durán. Sí, gracias. Vamos a ver. Bueno, algunhas das miñas preguntas xa foron formuladas polo compañero, polo señor Gómez, preguntando polo camiño do Laranxo. A última vez que se lle preguntou o señor alcalde, dicía que estaba intentando buscar unha solución con unha negociación cun veciño, con colindante. Non sei como foron esas negociacións ou se finalmente xa teñen claro se hai que ir a vía contenciosa, co tema da hormigonera. Como está un pouco ese tema, non? Se avanzou en algo as negociacións para intentar buscar unha solución consensuada ou se hai que ir á vía contenciosa e, polo tanto, que sexan os tribunais os que decidan. Tamén preguntou, creo que tamén foi o compañero señor Gómez, en relación co transporte metropolitano. Fai uns días, fai un par de semanas, non me lembro, saía a noticia dese acordo sobre a área metropolitana. Aí parecía que había un acordo xa no tema do transporte. Queríamos saber o Concello de Gondomar cal foi a súa posición e se finalmente iso se acepta ao 100% e, polo tanto, vamos a integrarnos no transporte metropolitano tamén. Tamén outras preguntas que tamén se formularon a compañeira señora Fernández e o señor del Río, que é relacionado co Colexio de Serra Vincios, que tamén nos fixeron chegar ese proxecto que, como xa dixo o señor del Río, tivo entrada por rexistro 11 de novembro, que están aí pendentes un pouco da solución. Parece ser que o señor alcalde lles falaba de que ia ter que facer un proxecto que o solicitarían aos técnicos da Deputación. Queremos saber se ese proxecto é necesario, se xa se solicitou a Deputación, se vai a ser a Deputación quen asuma esa obra, se vai a salir de algún plan de investimentos da Deputación ou se vai a facelo o Concello. E, un pouco que nos expliquen como teñen este tema, porque, xa se explicou moi ben detalladamente o señor del Río, é unha problemática que está neste momento preocupando moito os pais e nais dos nenos do Serra Vincios. Quería preguntar como quedou finalmente a contratación da traballadora social, da segunda traballadora social, como resolveron este tema. Quería saber tamén se se avanzou algo na relación de postos de traballo, na RPT. Quero saber como vai ese expediente, se avanzaron algo con respecto ao que deixamos nos fai un ano ou se está na mesma situación. Quería preguntarlles tamén, saliu en prensa en varios medios o 27 de febreiro, que rematou en decembro o prazo que daba a Lei de Transparencia para que os concellos crearan un portelo de páxina web para publicar todos os datos os que obliga a Lei de Transparencia, e aí aparecía o Concello de Gondomar como que incumplía a Lei de Transparencia porque non estaba adaptada a normativa. Quería saber se xa fixeron, se teñen en marcha algún proxecto, se teñen en marcha ou a contratación de algunha empresa para que se encargue desto e, polo tanto, dar cumprimento á Lei de Transparencia. Tamén quería preguntar como van o tema das aceras que van dende Gondomar ata Morgadáns. Hai un tramo, concretamente a man esquerda, en Monte, e que remata no barrio de Zapa, en Chaín, que a empresa xa fai moito tempo que marchou. Queríamos saber que solución se lle vai a dar para eses propietarios que parece que 2 ou 3 que non queren asinar e que, polo tanto, teñen o proxecto aí parado, paralizado, e que a verdade é que tal e como quedou a obra, sin ese tramo non ten moito sentido. Pregamos que nos explique que é o que vai a facer a Deputación e tamén se o señor alcalde xa presionou e, polo tanto, solicitou financiamento na Deputación para o novo asfalto, porque hai que arranxar esa estrada que quedou totalmente destrozada despois das obras. Creo que preguntou, non sei se é polo mesmo tema, o señor del Río falaba das rúas, da beirarrúa da calle Eduardo Iglesias. Eu quero preguntar polo proxecto que estaba aí, dun plano 2015 da Deputación que deixou o goberno anterior. Quería saber como está esta obra,
porque eso, o goberno anterior pois estivo pois hasta maio, e polo tanto xa pronto vamos a cumprir un ano que estamos e estes proxectos están parados. Teñen que estar rematados este ano, xa debería de estar feito antes de rematar o 2015, porque tempo tuveron de abondo. Quería tamén preguntar por un socavón, hai uns veciños que están preocupados aí no barrio Martín, en nas Razas, se saben del e se van a buscarlle unha solución. Creo que xa non teño máis preguntas para facer. Gracias. Gracias, señora Durán. Algúnha pregunta máis? Ninguna. Vamos a empezar. Procurarei ser breve para non acabar moi tarde. A min esta é a parte que vai me gusta dos plenos, porque sempre é como unha proba ao control do goberno, a ver se o alcalde sabe de todo ou non. Entón, vamos a ver se a pasamos. Camiño Laranxo. Se fixeron negociacións aí para adquirir a compra dunha parcela, iso creo que xo dixera dun pleno, nunha tira pequena de 100 metros da parte alta e superior en frente ao muro que está caído, pero non chegamos a acordo, nos piden 8.000 euros por 100 metros cuadrados. Esa vía non vai. Entonces, nada, estamos, xa temos 2 presupuestos para a construción do muro de pedra, de atios, que como ten que ser, empezando desde abaixo arriba, porque hai que empezar de novo, para chegar, a ver se chegamos a un acordo de facer, esa é unha das propostas, de valorar de facer a medias, a mellor, o muro. Parto o Concello, parto dos Hormigóns. Fáltanos un presupuesto que está pedido para ter isto de os 3. E se non nos desbloqueamos así, hai que ir ao contencioso, porque, como ben sabedes, ou ben saben, o arquitecto municipal dice que a responsabilidade iso é da Hormigonera, non do Concello. Entonces, habrá que acabar do contencioso. Que vamos a facer? Se fixeron aí todas as xestións. É un tema que do contencioso sabemos que se nos vai a eternizar a 1 ano ou a 2. Entonces, o que sí temos previsto aí, se fixe un estudio dunha nova sinalización de tráfico. Eso xa tiña que estar, e tamén o digo, xa tiña que estar listo hai cousa de 1 semana ou casi 2. Pero por un problema de salud do concelleiro que estuvo hospitalizado, incorporouse esta semana e retomou xa eso. E non é que o diga eu porque agora saliu aquí. Eu xa sabía que iba a salir, por iso mandamos facer con urgencia, entre outras cousas. Porque é un problema. Estuvo xa do lugar, xa está marcada toda a señalización e todo para empezar mañán, que é... Vamos a pôr de doble sentido de circulación, cambiar a señalización que hai, a dirección prohibida, por unha señal de peligro, estreitamento, limitación de velocidade, un espello para ter visibilidade en ese tramo, facer eso de doble sentido, señalizar todo o posible para que ao final non haya o problema da doble circulación. Vamos a ver, está en estudo, onde se estuvo marcando hoxe, mañán a ver como queda, e se a espera do último presupuesto, falando claro, o areeiro non asuma a responsabilidade, eu que vou a dar orden aos servicios xurídicos e que presente un contencioso inmediatamente, como si temos que cortar ese tramo por necesidade, non queda outra. Non hai solución, temos un problema aí, un terraplén de 20 metros, aí está. Nós non podemos tampouco meternos da finca porque necesitamos autorización judicial para ir por abaixo a facer o muro, porque non o podemos facer desde arriba, o cual ten que deixarnos acceso, e non nos queda máis remedio que pedir o auxilio judicial para afrontar ese problema. E eu non quería chegar a eso, non por nada. Primeiro, porque non é gustoso para o Concello, pois hai que facelo se fai, pero que ademais vai a ser unha solución a largo plazo. Entonces, sinceramente, sei que teñen razón. Ojalá pudera vir para o próximo pleno dicindo que xa se fixo o muro de hormigón.
Nós eu creo que estamos dispostos hasta a facer a mitad. Eu lembro un presupuesto baixa 18.000 euros. Tome quedando con un que me entregaron outro día. Sí. Non iría, sin IVA. O de Rubio. Foi falta cesario, desde abaixo arriba. Eu dixen, ademais, empezar de novo, quitar todos aqueles bloques de hormigón que non me fío deles. Aquilo, igual montamos o muro encima e ven todo abaixo. Ben feito. Estamos á espera de... Sí, señor Salgueiro. Boas noites. Unha pregunta solo con isto. O tema da sanalización que van a facer, o arquitecto é conhecedor de que van a pôr un doble sentido ao vial ese de novo? Porque hai un informe do arquitecto que di que se corte ou en caso que se poña en sentido único. Pregunto. Gracias. Si o arquitecto municipal coñece a señalización que se vai a por mañán ali. Eu creo que non. Claro, é que hai un informe do arquitecto municipal que foi quen mandou cortar ese vial ou no seu caso polo de sentido único. É dicir, ustedes mellor van a facer unha cousa que pensando que van a facer ben, hai un informe do arquitecto que o impide. Volver ese vial a sentido doble. Que o impide, no, que aconseja. Tamén hai un informe da policía que indica quen sabe máis, a mellor o arquitecto ou un jefe de policía ou un policía sobre señalización. Será discutible, verémoslo de todas formas. Do que se trata aquí de facer as cousas ben. Eu, sinceramente, non conocía ese tema. Pon aí, se non creo que non gravas. Ahora, perdón, decía que, tal e como está a señalización ahora, está en un solo sentido, pero co agravante de que baixan vehículos en doble sentido. O sea, temos mirado varios ali, tiña estado o alcalde en algún caso e tal, e pasan por ali, pero con a desfachatez. Pero a señalización está ben colocada, é dicir, a señalización que hai neste momento está ben colocada. Sí, pero non a respetan, entonces é un riesgo enorme. Entendes o que se quer decir? No, porque había momentos que rompían a señal de arriba. Non iso. Entón, nós o que queremos facer momentaneamente é darlle prioridade ao que ascende por un espello, facer o estreitamento ben señalizado, e temos informes técnicos da Policía Local. Non sei se procede o tema do arquitecto, que falarei co secretario entonces, e se fai falta, pois, mañán antes de empezar as obras, que están replanteadas, como dixo o alcalde, pois tratarei de falar con ele, nada máis. Gracias. Gracias, señor concelleiro. Perdón, sí, dígame, Guitián. Vamos a ver. Eu non creo que sea unha competencia de policía ou de arquitecto. Me refiro a que nós, daquela, non estábamos valorando se hai que señalizar dun xeito porque o dice a policía ou porque o dice o arquitecto. Non se trata deso. Se trataba de restringir o paso cerca do borde. De eso se trataba. E se se cruzaban dous coches, claro, un iba a estar no borde. A señalización o que pretendía é que non se fora cerca dese borde. De eso se trata. Se agora volvedes a poñer dous coches, un vai ir no borde. O risco é importante. Ese era o informe do arquitecto, que realmente o primeiro informe era moito máis restrictivo, que era cortar o tráfico. Conseguimos, vamos a ver, se conseguimos que vayan os coches máis para arriba, para a zona de arriba, pois non pasa. Entón, non é unha cuestión do arquitecto da policía, é unha cuestión de seguridade. Se deixas o coche ali, estábamos falando antes de seguridade, se deixas o coche a rente do noiro, a policía que señalice como queira. Se me permite, señor alcalde, explico yo, señor Guitián, ten toda razón, o sea, o que hai que evitar de que se crucen dous vehículos ali. Entón, nós o que pretendemos no sitio máis peligroso ahora que non se crucen dous vehículos, darlle prioridade ao que sube, o sea, que o que baixa ten que ceder o paso, e como se chegara a un cruce ten que ceder o paso, pero non que se crucen os dous, porque, como ben dice vostede, hai un risco incluso de derrumbe total, que xa ven de anos atrás, por suposto, non? Entón, sí que estamos de acordo con iso, pero plantexando de outra forma, de como estaba hasta ahora. Non por nada, senón para tratar de mellorar un pouquiño. E non deixa de ser un parche, lógicamente, porque iso hai que facer unha obra en condicións e, como ben dixo o alcalde, pois entrar en litigio como sesa. Gracias. Sí, señor Guitián.
E con respecto ao que está dicindo do muro, alcalde, me permito facerlle un aconsello. Un muro de 22 metros de altura creo que debe estar calculado. Voulle dicir algo máis. A responsabilidade derradeira é súa. Non sei, pero non lle dixen que non estuvera calculado. Eu quero saber de canto estamos falando de gasto para poder entrar en unha negociación sin persuizo de que despois acordemos facelo a medias e haya que facer un proxecto e todo o demais. Pero claro, é que se me preguntan a mí, mire, de canto estamos falando? A medias sí, pero de canto? Entonces digo, bueno, pues vamos a pedir un presupuesto, porque senón ao final non sabes estar falando de 50.000, si de 8, pero unha vez que se faga, obviamente por as características dese muro, eu entendo que, non sei, eu preguntarei, pero que vai a requerir algún tipo de proxecto e tal, por a súa envergadura. Pero, bueno, unha cousa é que cheguemos ao acordo e a mellor o proxecto nos intentaremos que o faga mellor incluso o arquitecto municipal para forrar esos cartos, de que non nos cobren, bueno, xa miraremos, non? A idea é saber un pouco, eu creo que a pregunta é, eu entendo, non? Que canto valdría eso? Hai que valoralo. É como se lle pregunto eu a vostede, o concelleiro de obras, que estuvo aí tamén, Salgueiro, de canto falamos, canto vale? Entonces, sí, eu tiña entendido eso. Ademais, bueno, fora o que falábamos, pois iso me sorprende, e cando me perfan un presupuesto, digo, bueno, pois vamos a pedir un par deles máis, porque non me parece, eu contaba con eso, 40.000 euros, etc. Permítame, eu creo que un muro aí de pedra non pode ser, con ese pedazo de altura. Pois justamente... Mire o ben. Pois justamente dicen que ten que ser de pedra e non pode ser de formigón. Bueno, eu aí non me meto porque sei que vostede controla máis que a min, pero bueno, non sei, si pedra, si formigón, a ver, eu non controlo, non teño os conhecimentos que debe ter, preguntaremos, eu non sei si de pedra, si de formigón, si como sexa. O interesante é que houbera vontade de chegar a un acordo para levar a cabo a obra. Damos por contestada esta pregunta, entonces. Sí? Sí? Bueno, mete sordo Grupo Municipal. Seguimos. Acceso ao Concello. Ben, o acceso ao Concello temos un proxecto que nos fixo o arquitecto municipal para levar a cabo un estudo de ampliación das escaleiras exteriores cunha rampa de acceso. Pero o estudo que nos fixo o arquitecto, que tiñamos pensado meter dentro da liña de subvencións da Diputación que acababan hoxe, tal como plantexaba, tiñamos un problema, porque a rampa que facía, para que entre dentro da legalidade do 6% de desnivel e tal, se nos vai adiante do portal de Mana. Entonces, claro, non podemos invadir a entrada de paso. Entonces, era un dos problemas que se estaba estudando outra posibilidad de facelo en especie de cancil, non tan larga, sino en curva, pero que eso ao final leva barandillas por os lados, e serían 4 barandillas, o cual non encaixaba e tal. Bueno, non acabamos de consensuar moi ben esa idea. Non o podemos meter, porque acababan hoxe, e o que sí é certo que vamos a facer un concurso de ideas, aproveitando que agora xa non o podemos meter aí, para ver si, porque hai opinións encontradas, outro arquitecto ten outra idea, Pablo Muiños, ou outro, entonces, un pouco, digo, mira, que facer un concurso de ideas e a ver como que solución lle atopan a eso, e aproveitar incluso para facer un acceso a todo o edificio, que fagan un proxecto xa de accesibilidade para todas as plantas, que a posibilidade de un ascensor e todo eso. Estamos justamente estamos en esa fase, porque non pudo entrar en esta liña que acababa hoxe, porque non tiña claro, non podíamos invadir unha entrada, non nos valía, e non daba tempo a modificar. Transporte metropolitano.
e contesto tamén a pregunta da señora Durán e a señor Gómez. Bueno, me preguntan por o transporte metropolitano, pero eu creo que temos que disociar o que é o transporte metropolitano e o plan de transportes da Xunta. O plan de transportes da Xunta é o que está en vigor agora mesmo, que están todos os concellos en el, menos Vigo e Gondomar, que non entrou. O plan de transporte metropolitano é un plan de transporte que se fará ao momento que entre en funcionamento a área metropolitana, que xa é outro tema, entra Vigo, o transporte urbano, etc. Entonces, se me preguntan por o plan de transporte da Xunta, eu as xuntanzas que tuve ca conselleira, ca directora xeral e demais sobre este tema, con Melitur, con AXA, e con todos eles non hai maneira de polos de acordo a Melitur e AXA. Eu creo que non quería estenderme agora o que pide un, o que pide outro, e a conselleira e a directora xeral, en este sentido, pois non están moito por a labor agora mesmo, sentalos, porque só fixo, e intentar chegar a un acordo. Entonces, como a concesión que teñen lle queda 4 anos, como máximo, e como si entra o plan de transportes metropolitano se ten que modificar todo eso, pois en esa fase estamos. Da última reunión de alcaldes co vicepresidente da Xunta e ca conselleira, adoptouse un acordo de que cando se aprobara a área metropolitana de Vigo, cando se aprobara a lei, tiña que estar dentro do plan de transportes da Xunta o Concello de Vigo e Gondomar. Vigo e Gondomar nos vinculaba a nós a ter que entrar, senón a área metropolitana non se levaba ao Parlamento. Entonces, eu ali intervín e lle dixen ao vicepresidente: non pode facer vostede eso, porque eu non lle podo garantizar do meu concello que vayamos a poder aprobar o plan de transportes porque non teño maioría absoluta. Entonces pode pasar que non o aprobe. Entonces, se Gondomar non entra, non se aproba a lei. Por lo tanto, teño a todos os concellos limítrofes, que van a ser 14, pendientes de Gondomar. Entonces, decidiuse quitar Gondomar e meter solo Vigo, porque dependía deles, de 17. Entonces, Gondomar non entrou en ese acordo que firmamos. Gondomar pode entrar ou non pode entrar. Non é condición sine qua non para entrar, para aprobar a lei. O problema tamén era Vigo, non era Gondomar, xa todos sabemos. E, bueno, temos o compromiso do alcalde de Vigo de que se vai a entrar do transporte metropolitano antes de a lei ser aprobada. Entonces, nos quedamos aí, á espera da aprobación da lei, que, por certo, quedaban pendientes de modificar uns artigos, pasarnos un borrador definitivo, presentalo das corporacións, todas, e traelo a pleno, que é unha potestad plenaria. Entra da área metropolitana quen quere entrar, e cada un asuma as competencias que quere asumir. Entonces, eso xa está. Eso estamos esperando que a vicepresidencia en calquer momento diga aí os va, e listo, está das mans da Xunta. A disposición da Xunta é total, e un pouco os atrancos que había era Vigo, Xunta, os dous grandes dentro do que é a escena política, pero se solventeu. Está. E, ademais, podo decirvos que vamos da man sin entrar en tema de colores políticos. En ese sentido, moi ben. Sobre a red social, tema Aguas de Vilaza. Sí, eu colguei da red social miña, e incluso do Facebook do alcalde, unha xuntanza que tiña o alcalde, non eu particularmente, o alcalde, cos veciños de Vilaza, para explicarlle como estaba a situación da municipalización da auga da parroquia de Vilaza. E aí se lle dixo, así moi brevemente, cando cheguei ao Concello, ao Goberno, había un expediente, había unha resolución da alcaldía municipalizando a auga de Vilaza para que pasara ao Concello. Bueno, non quería redundar moito isto porque é un pouco así, eu cando queira explico yo, non vou decir libre de cargas e gravámenes, de uso, disfrute, titularidade, pero en grandes rasgos o alcalde anterior, por resolución, municipalizou a auga de Vilaza.
Había aí un informe do secretario municipal que non era de todo favorable, o arquitecto tamén matizaba un par de temas, e cando chegamos ao goberno, outro informe do secretario municipal advertíanos de que esa resolución era nula de pleno dereito, porque o alcalde non tiña a potestad para municipalizar a auga, senón que era unha competencia do pleno, e que deberíamos, de alguna maneira, ser conscientes delo. Decidimos da Xunta de Goberno, donde aquel momento estaba composta por 10 concelleiros, de facer a revisión do oficio e mandala ao Consello Consultivo da Xunta de Galicia para que dictaminara sobre a legalidade ou non da resolución. Unha vez emitido o dictamen do Consello Consultivo, chegou, non lembro, hai 15 días ou así, que dictaminaba nula de pleno dereito a resolución da alcaldía, porque a potestade do pleno, porque se fose unha cesión por menos de 4 anos podría facelo o alcalde, como era unha cesión sine die, pois é unha competencia do pleno. E entonces eu informei a directiva de augas para decirlle temos este problema, hai que dar marcha atrás, hai que empezar de novo, é un acto nulo, non é un acto anulable, por lo tanto hai que empezar de cero, aproveitar o traballo de campo que hai, tirar para diante. O que sí, en esas reunións tamén me acompañou Pauliño de Río como concelleiro de Economía e Facenda, donde incluso tiñamos o problema de que a quen lle pasaban as cuotas, se o Concello, se os de Vilaza, e nos decidimos, bueno, era o que era acertado, que non podían pasarlle ao Concello nada porque non había resolución, non había nada. Non vou a explicar agora o da débeda e todo eso. Pero, bueno, o dictamen é dicindo que hai que empezar, se a voluntad política é empezar, hai que empezar de cero, sin perxuízo de que se poida aproveitar algún traballo de campo do que hai. Por lo tanto, non temos municipalización da red de aguas de Vilaza, nin temos traída de aguas porque a disolveron, nin poden pasar recibos de momento, porque non. E ese é un problema entre eles, Comunidade de Augas, e Espine Delfín. O Concello non ten nada que ver con eso. O Concello non colleu o servicio. Eu tamén lle dixen, e tamén lle fixemos saber do seu momento, que nós non estábamos para por pau das rodas e que íbamos a actuar baixo o principio de legalidade e a vontade que eu da última xuntanza cos veciños e que a ex-directiva ou directiva que está disolta, non se sabe moi ben, me comprometín a retomar ese expediente, a leválo a cabo e a facer a municipalización da auga de Vilaza ben feita e traela a pleno, se procede, para a súa aprobación, retomalo e nada máis. E en esa fase estamos, desde ese día que tuve a xuntanza, a data de hoxe, o expediente ali está, a verdade, eu teño que decilo, non din para máis, pero sí que subvencións, unha cousa, outra, a 1000, pero sí que vamos a vontade e volver a retomalo e tirar para diante para facer as cousas e municipalizar a auga de Vilaza. Bueno, esa é un pouco a idea. Sobre o tanque de tormentas, señor Gómez e señora Durán, deixolle esa pregunta para o concelleiro, non por esquivala eu, porque ten máis datos, e deixolle para o final. Señora Fernández, os peóns o 1 de marzo que entraron da Diputación por a subvención, entrou un tractorista, entraron 3 peóns forestales e 15 peóns de obra pública. Entre eses 19 entraron 3 mulleres. Nós non somos quen para seleccionar homes mulleres. O listado de admitidos, de seleccionados, manda o INEM, dunha selección aleatoria informática, según uns códigos, a nos chegan máis ou menos entre 3-5 personas por cada puesto a cubrir, viñan 100 e algo, fan a entrevista e a parte obxectiva de méritos, un baremo que hai, desde o punto de vista social. Despois se fixeron as probas teórico-prácticas según procedía, e quen pasou, aí non hai ninguna, non se pode facer nada por o tema de ser home e muller, queda o que queda. Sei que hai 3 mulleres.
Están traballando desde o día 1 que entraron. Isto dá un remanente tamén e un balón de oxígeno para traballar, porque estábamos con 4 persoas en vías e obras, escasamente. Sobre o rexistro de entrada, eu agora non lle sei dicir cantas entradas hai, nin saídas, tal. O que se lle digo é que o rexistro de entrada é a parte máis obxectiva e controlada de unha administración. Todo o que entra se rexistra, leva un número, e todo o que sae tamén. Bueno, casi sempre. En algúns casos hubo algunha resolución que non saiu con un rexistro de entrada como debería, pero bueno, ese é outro tema. Pero a entrada, a saída queda registrada, as peticións que se fan, moitas delas xa van directamente ao responsable de área, desde Secretaría ou así, outras acaban da mesa do alcalde, e as que veñen á mesa do alcalde, pois eu trasladollas ao concejal responsable, ao departamento responsable, e podo decirlle que sí é certo que agora si vamos a mirar, igual temos 70 puntos de luz solicitados, non sei cantos camiños, cunetas, espellos, de todo con este temporal, árboles, e vamos sacando o que podemos, ca xente que hai, seleccionando cada concejal. Aí teñen tamén cada un arbitrario para facer o seu traballo, eu non os vou estar a controlar. Sobre algo concreto pode preguntarme, pero non sei exactamente, pero podo dicirlle que está o secretario municipal aquí, que o rexistro é unha cousa dicir seria e dicir pouco. Pero as contestacións, sí, moitas veces é un defecto da administración non dar abasto a contestar, pero tamén non hai esa obriga, de estar contestando todas as peticións, e da que sone mal dicilo, hai que solventalas, pero somos os que somos. Eu espero que con estes peóns, e calquera que estuvo este departamento sabio, nós temos unha carencia de medios humanos, técnicos incluso, donde a pala excavadora ahora está estropeada, o tractor ten un brazo que non é homologado, non pode salir á calle, un patrol xa non anda, e ao final, bueno, é o que hai. Ben, Colexio de Vincios, tamén para ser rápido, pero son temas importantes, hai que prestarlle atención. O Colexio de Vincios, eu fun a todos os consellos que puden ir, como alcalde, debo ser dos poucos que pasou por os consellos escolares. Cando cheguei aí me dixeron sempre que había un proxecto feito e todo feito da anterior concelleira. Eu podo decirlle que non hai nada, non é por quitar os colores, non hai un borrador, unha idea, que foi un boceto, non hai un proxecto, non? Conforme hai proxectos moitos de outro tipo, dai non hai. Entonces me decían de que querían baixar o portal, por un portal automático, facer unha esplanada, unha zona de aparcamiento, unha acera por un lado, cuberta con chapa, e todo eso, e cando falamos un pouco co arquitecto, nos dixo, mira, iso hai que facer un proxecto. Entón, bueno, facer un proxecto, sí, pero tamén hai que facer un proxecto e ter investimento, e iso se nos disparaba. E despois tamén había discusión de se o tiñamos que facer nós ou tiña que facelo a Xunta, porque, claro, intervención tampouco nos deixa facer unha inversión desa maneira. Recordemos que en Donas están facendo aparcamiento novo, que é un proxecto moi chulo, que queda moi ben, é un proxecto do anterior goberno do PP, non é noso, é cuestión deles, non só cubrimos o que tiñamos que facer, que tamén é moito, que é darlle pa diante e non fastidiala o traballo dos demais, que tamén é duro, pero é un traballo deles. Co de Peitieiros, salto así un pouco porque está ben, o de Peitieiros tamén, cando nós chegamos había un traballo feito por parte do goberno anterior, unha certa comunicación con Montes para unha cesión, ca Diputación. O que pasa é que cando non habían feito nada, falamos co ingeniero, con Juan Atei, estuvemos ali, e dixo que era un compromiso do anterior goberno que tiñan con eles de facer o proxecto, que o mantía. Entonces, eu añadínlle ademais o estudio da red semafórica, que tamén algo se había falado, para accionar con un botón, e tamén está con eso, e hai o compromiso da Diputación, pero claro, sí que é certo, chamarlle como vai o de Peitieiros, sí, ya está, cando te das cuenta vai pasando. E co de Vincios, eu falei ca Diputación para facer un proxecto, e me dixeron que sí, pero ainda non me entregaron o de Peitieiros, como para ter o de Vincios en un mes. Entonces, falando co director e todo eso, eu que lle dixen é, bueno, ti faime un borrador do que queres,
dime a idea, pero eu quero que veña consensuada ca AMPA. A AMPA é a Asociación de Pais e de Nais de Gondomar, e eu vou a facer máis caso, casi a AMPA que co director. Eu quero que a AMPA este da man de todo isto. Entonces decidiron que a AMPA é a comunidade educativa de facer unha idea de traer o portal desde arriba a baixo, facer unha zona de aparcamiento, asfaltar eso, quitar uns árboles, unha zona de jardín, por un porteiro electrónico, unha acera todo por un lado, cuberta de chapa para que os nenos non se mollaran e todo eso. Requería un proxecto. Falei que a Diputación se comprometeu a elo, ainda cando estuvo aquí a presidenta, ademais, volvemos a recalcar, eu dixo que sí, estou esperando a que veñan a facelo, pero, ao mesmo tempo, tamén temos o problema de a canto se vai eso. Bueno, eu que lle dixen a eles 20 veces, lle dixen, mira, nós o que podemos facer é con recursos propios do Concello, operarios e tal, baixar o portal, por unhas columnas, baixar o portal, valorar a ver se podemos meter un motor a ese, ou meter un portal novo, por un telefonillo para que sone o conserje poida abrir, pois a mellor un vídeo porteiro igual nos sube, ou a ver, porque un vídeo porteiro son 1.000 euros, o portal igual son 3, as columnas tal, xa nos vamos a 10 ou xa habría problemas. Dentro do que poidamos, facémolo. Eu a eso me comprometo, e me comprometo ademais así que veñan os operarios da Diputación, que de principio iban a entrar o 1 de enero, e despois enero, febreiro, cando te das cuenta, en marzo. E en eso, pero non lle valía, decidiron eles cerrar, bueno, eu aí xa non me meto. Como alcalde digo, bueno, se a AMPA está de acordo, o director do centro está de acordo, decide cerrar, nós que vamos a prohibilo. Entonces, bueno, non hai ningún problema, eso se lleva bien, hablamos con la gente, bueno, pues oye, facelo así, e nós tan pronto poidamos, proxecto e tal, pero eu dixenlle claramente ao director, si me pide que lle diga ahora cando vai a estar, non yo sei dicir, pero eu digolle de antemán que para este curso académico miro moi difícil. Antes de maio, se lle digo que sí, minto. Eu prefiero dicirlle que no. E entonces, para acabar, o concelleiro ten estado ali, estuveron comigo xente da AMPA, pais afectados, director, vieron por o concello, fixemos de mediadores aí, intentar, bueno, e onte concretamente, o concelleiro, unha vez que tuvemos que suspender o Consello Escolar do martes pasado, porque ele estaba hospitalizado e eu non podía ir, suspenderono, e nada máis que se incorporou foi a falar co director e lle propuxo isto, mira, por que non buscamos unha solución cos operarios do Concello, baixamos o portal, miramos a posibilidade de pôr un novo, asfaltamos ali un pouco, metemos a pala, todo con traballo do Concello, man de obra e pouco investimento. E depois traballamos sobre un proxecto e un compromiso novo, noso, e vamos a facer algo, pero aí xa non podemos saber si maio, si junio, pero de principio, pois levamos o portal para baixo, os pais entran, todo eso. E nos dixo que lle parecía ben. Esa era a proposta que sempre se deu, pero agora como se denunciaron uns a outro, Guardia Civil, outro día a policía tuvo que ir ali porque un chaval tirouse un pai diante do autobús, non o deixaba salir, case acaba detido, pero claro, é un tema que tamén nós, como Concello, estamos un pouco, que eu non lle podo decir ao director, abra as portas, ou cerre, ou a xunta. Bueno, chegamos, hoxe concretamente, tuvemos onte Juan González, quedaron con eso. Eu chamei ao director, baixou a 1:30, e fixemos, de alguna maneira, oficial eso. Lle pareceu ben. A nós tamén. Vai a trasladarlo ao Consello do Cole o martes. O martes hai Consello. Si Juan non pode ir, porque por as tardes non quero ir moito frío, irei eu ou quen sexa. Eu espero que digan que sí, e eu me comprometín a facer esas obras en Semana Santa, cando o colexio peche. Aproveitando que non baixamos, pomos unhas columnas, baixamos o portal, metemos ali os operarios, agora que os temos, sacamos eso, e así que veña a Diputación, e se non ven a Diputación, pois gastaremos cartos en un proxecto ou tal, pero a mí eu quería acabar Donas, quería empezar Peitieiros, quería Vincios, e xa no Piñeiro, pero é o que hai, non... E depois, claro, non é eso, son máis cousas, bueno, perdón, señor Guitián, dígame, que non... Era por matizar eso dos colexios, o que decía, no plan anterior da Diputación
nos obrigaba a gastar unha serie de cartos en colexios. Pero non. Entonces nos decidimos gastar ou facer, nos miramos cales eran as maiores necesidades que tiñan e estaba o de donas, que tamén tiña un problema importante para cando baixaban os nenos. Entonces aí invertimos, eso era unha parte da Diputación, o invertimos aí. Nos lle pedimos tamén a Xunta que xa que nos invertíamos, que eles tamén invertiran. E fixeron o comedor do Colexio de Peitieiros. O que vostede dice de Peitieiros da zona de parada dos buses era un acordo verbal que tiñamos, eso non estaba escrito por ningún lado. Pero nós, a terceira actuación que queríamos facer e era o compromiso que tiñamos, tampouco está escrita, era un compromiso verbal, é dicir, nos parecía outro máis urxente, quezáis máis caro, e o que nos parecía máis doado precisamente era o de Vincios. E a idea e o compromiso que adquirimos daquela xa non estaba de concelleira, ou realmente quen estaba facendo as labores de concelleiro de Educación era Jesús Salgueiro, porque fora cando a concelleira estuvera embarazada e tal, e de baixa pola maternidade, e ca cuadrilla de obras de educación se mirou ali a maneira de facelo tal e como está dicindo agora vostede. Ese foi o compromiso, é dicir, podíamos facer tres actuacións, unha co diñeiro da Diputación, outra exigindo a Xunta que fixera o comedor, o outro de Peiteiros estábamos aí tamén, e esta era para facelo así. Nós, igual necesitas algunha axuda, ou se necesita algunha axuda a algunha empresa, por exemplo, se hai que facer un asfaltado, eso non o vai facer o Concello, hai que traer unhas máquinas e tal. Pero o resto, a idea era facelo nós, porque nos parecía doado, e non nos parecía nin que fixera falta un proxecto, pero que era algo relativamente doado. Eso era o compromiso que tiñamos nós daquela. Pois eso, a nós nos dixeron que nos pedían algo máis. Bueno, é normal, eles teñen que pedir, nós éramos novos, chegan, e dixo, bueno, a ver se a este lle sacamos a obra, a mí me parece moi lícito. Pero eu a esta me garantizaba, porque me podía comprometer con operarios do Concello, un pouco de material e tal, nun proxecto, no, porque ademais, bueno, chegamos do verán, as partidas estaban como estaban, tampouco había hasta a prórroga deste orzamento, non lle podía dicir outra cousa, que non. Seguindo co da señora Fernández, limpieza de pontes e lavadeiros, agora aproveitando a brigada, temos que empezar a recuperar. Eu xa falaba ca concelleira, falámolo, sí que é certo que está todo mal. Tuvemos un parón de 3 ou 4 meses ou 6, de que marcharon os últimos. Vincios é unha cousa que clama o ceo, o preparado de losetas da Beirarrúa e o limpiada das cunetas estas entre alzada, calzada, iso vamos a facelo xa. Limpieza de marquesinas, lavadeiros, hai que meter a brigada. Que pasa? Que tamén con estas inundacións, as choivas e tal, caíron balados, atascan cunetas. Sí, pero este ano, eu non digo que os outros anos non. Bueno, pois, sí, é certo. A mí os ten razón, pero tomo nota para cando veña outro detrás decir yo mismo. Pero é así, non? Hai que estar do tema para saber o que... Nós só sabíamos, o que pasa que non lle dicíamos. Contestando ya ao señor Villar, tomo nota do contacto este da web por o correo electrónico, que a verdad que non sei. Me preguntaba tamén polo tanque de tormentas, despois dou a palabra ao concelleiro, que está máis ao tanto desto. Pauliño de Río me preguntaba obra de Beirarrúas en Emigrante. Eso está. Se eu sei que a palabra ou a frase está en política sabe Dios cando. No, en este caso está. Faltaba o plan de seguridade. Van a empezar a facer as dúas empresas, porque hai dúas empresas. Aí tardouse un pouco porque hubo un modificado do proxecto. O anterior goberno tiña un vial, pero tiña unha zona de carga-descarga que collía 2 ou 3 coches diante de Penisco. Entonces eso a nós nos gustaba porque tiña unha beirarrúa de 2 metros, cortaba, viñan 3 coches para carga-descarga e empezaba outra vez a beirarrúa, o cual que eu cando mirei iso dicía, pero se hai que baixar a calzada para bordear os coches e volver a coller, non nos gustaba. Estaba pensado, ademais, para dar servicio aos establecimentos da zona e tal, e quitámoslo, hubo que facer un modificado, se fixo, viu aceptado, está todo o plan de seguridade, e queda exactamente igual, creo que se quita unha farola,
había que sacar de algún sitio para pagar o modificado. Entón separamos un pouco as farolas, creo, medio metro cada un, e aforramos 3.000 euros, se non me equivoco. Pero iso é xusto, e é legal. En eso, vamos a empezar agora, Pauliño. O da Garda Civil, o de Eduardo Iglesias, ese é un proxecto tamén que quede claro de señor Guitián ese goberno, o da calle Migrante. Pero bueno, donde... No, os nosos empezan agora. Pero o tema delicado depende, fixémolo nós que fixemos o modificado. Da Garda Civil, a subida Eduardo Iglesias, aí tamén o PP, o goberno anterior, tiña tamén un proxecto de facer unha beira rúa de 2 metros, continuando Eduardo Iglesias, hasta o cuartel da Guardia Civil. Tuvemos que facer un modificado, porque carreteras, tráfico, non nos deixaba facer a calle a beira rúa de 2 metros, porque eles, como é unha vía interurbana, teñen unhas medidas de seguridade entre o carril de circulación e a acera, hai unha zona como un pequeno arcén de seguridade para cando pasen os camións que o espello non lle dé da cabeza ou da espalda ou non lle pegue aos peatóns. Entón, tiñamos que non nos deixa facer a acera tan ancha. Tuvemos que facer un modificado e onde tiñamos verdadeiramente problemas era chegar ao donde está o das rodas, que aí estreita moito do último tramo e había que retranquear ese muro e todo o demais, e entonces chega hasta aí. O outro queda igual de estreito, ese pedaciño de muro. E se está negociando, xa creo, está, de mover a marquesina, de que retranquee un pouco aquel balado que cae para aproveitar facer eso todo. Vai quedar ben, é un proxecto chulo seu, pero que me vai a vir moi ben a min. A verdad que hai que reconocer, estamos xa ao final, que ainda tiña unha boa gestión. Actualización das tasas e ordenanzas. Tasas e ordenanzas, eu aquí, a verdad, teño que... Aquí fixen agua. Isto... Sí, claro, tiña... Bueno, publicación, do por feito que sabía de que estaba Pauliño falando. Tasas, ordenanzas, publicación da páxina. Isto había un concelleiro, como vostede sabe, que era o que levaba a parte da web, e todo eso, participación ciudadana. Agora xa non está. Bueno, era un, non sei, a verdade, mirarei o mañán como está eso, estaba das súas mans. Agora o novo concelleiro, non sei como facemos co reparto de áreas, pero en principio será un tema mellor que asumirá el, tendrá que empezar. Eu? Sí. Señor Pauliño, eu son unha persona sincera. Teño que reconocer que desde que marchou vostede do meu lado o goberno non é igual. Pero tamén lle digo, as cousas non son como empezan, eu sei que acabará volvendo. Sobre o centro de saúde, o novo centro de saúde, ben, a empresa deu en quiebra. Eu falei... Non, deu en quiebra, xa levamos tempo con isto, non é nada novo. Eu falei, a última vez que falei co conselleiro de Sanidade, que ademais é da zona, foi da Gala do Deporte hai cousa de unha semana e media ou así. El me confesaba que, bueno, xa lle gustaría a el ter o centro de saúde de Gondomar. Son os primeiros interesados, pero que estanca a nova contratación, fixeron todo o posible para que a empresa aguantase, e que estanca a contratación, e así que fagan esa contratación, que me o dirá, que se compromete a vir a Gondomar a facer unha visita a pé de obra, e mirar as obras. E, ademais, nós lle mandamos un escrito desde a alcaldía advertíndolle ou preguntándolle como estaba eso, cando iban a empezar, cando teñan previsto acabar, e incluso facíamos unha advertencia que adveraran si realmente
o centro de saúde é inundable ou non, porque temos as nosas dúbidas de que case enchentas se inunde. Porque cando miras verdadeiramente todo aquilo, dices, ou levanta moito, e non mirei o proxecto. Que ese dato que o tuveran en conta. Esperemos que en breve nos chame e nos diga, se non estaremos atentos. Os roubos en Gondomar, eu que si sei que hai cousa de un mes e medio, eu non sei se ainda vostede estaba con nós ou non. Estaba liberado. Pois, entonces, aquí foi cando subiu o índice de delincuencia. Bromas aparte, e as xustas, como vostede di. A verdad que retiro eso porque non é o lugar nin o momento. E non o tome mal. Hubo varios, eu sei que hubo dun fin de semana 13 roubos en interior de vehículo en garaxes. Se avisou a Guardia Civil, se montou un protocolo de actuación. Sí, 13 vehículos. Carretera de Donas. Outra obra de señor Guitián. Carretera de Donas. Señor Pauliño. Está para pendiente solo do plan de seguridade, está todo ok, en breve, adjudicada, tal, van a estar. Eso eu calculo 15 días. Mais menos, vostede sabe mellor que a min como vai isto, moitas veces falta un papel, hai que poder dar outros 5 días porque quedou algo atrás, e en esa estamos, pero se vai a facer outra obra do anterior goberno, que nos modificamos. Portavedra, parques infantiles. Os parques infantiles, agora que temos a brigada de os 3 peóns forestales, a idea é polos a desbrozar, e o tractor por outro lado. É unha das primeiras cousas que queremos cos parques infantiles, darlle un repaso, desbrozalos, limpialos, mirar como están de mantenimiento, barnizalos ou darlle algo, adecentalos cara ahora o inverno. Mira, os peóns empezaron o día 1, o día 2 foron ao médico, fixeron o curso, o día 3 foron a facer as probas médicas, a roupa, empezarán realmente mañán ou lunes. Entonces hasta aí, pero sí que o vamos a facer, por suposto. De todas maneiras, se sabe de algún en concreto e nos lo fai chegar, pois moi ben. Do camiño de Jaime de Luís da Portavedra, señor Pauliño, e da Canteira, eu a verdad non quería mentir, non sei. Non sei ni quen é Jaime, ni Luís, nin... Non yo digo con ironía, non sei, en serio. Quen é da Portavedra? En serio. Pero tomo nota, a ver, sabe algo a concelleira? Non. Vale. Tema Vincios, colexio, xa o expliquei antes. A ver, eu isto espero que o martes da AMPA lle den luz verde os da AMPA, perdón, do Consello da AMPA, pornos a traballar xa en Semana Santa. Ese é o compromiso que temos co director hoxe. Proxecto remitido ao Concello do peche. Señor Pauliño, me pedía... perdón. No, pero tamén era el, sí. Vamos a ver, vostede cando se reuniu no Consello Escolar lle pediu que quería un proxecto desos arreglos consensuado pola AMPA e polos profes. Eles o fixeron, os pais o fixeron un proxecto o día 11 do 11 do 2015, hai agora 3 meses, meterono polo rexistro do Concello. No, pero non era un proxecto o que lle pedimos. Eu como fun e me deron unha serie de cousas para facer, eu dixen, facerme unha relación de todo que queredes e presentádelo do Concello e miramos. Entonces pedían
un falso techo dunha aula, pintar un colegio. Non hai ningún proxecto. Non estamos falando do mesmo, señor alcalde. Non? Pois non coñeces ese proxecto. No, creo que o señor del Río se está referindo a un plano, verdade, que les teñen en tamaño tal, que Vale, pois... feito por unha persoa, non sei se é delineante, se é arquitecto técnico, que este feito, e con exactamente co fixo. No, pois eu, sinceramente, a mí non me chegou. Igual miraron que era Pois o planimetría e levou a mandaron ao urbanismo compañeira señora directamente. Salgueiro, se non lle mostraba eu, porque ten o selo de Eu, registro. o que me chegou foi dividir armarios por unhas corcheras, todo eso sí, foi facendo. Ainda outro día 400 euros en dividir armarios, unhas corcheras... Non estará falando vostede do Colexio Rural Agrupado e non do Serra Vincios? Non, estou falando do Serra Vincios. Todo eso sí fixo ao director, pero do proxecto non. Pero tamén lle digo, igual chegou un proxecto e moitas veces non mo pasan a min, o pasan ao urbanismo, porque miran proxectos, eu non o mirei. Non. Vamos a ver, señor alcalde, eu lle vou a pasar para que o mire un proxecto dirixido a vostede e entrado no rexistro do Concello. Dirá o que queira vostede. E despois di que o rexistro é a cousa máis reglada que existe na súa administración municipal, menos mal que é o máis reglado. Que o rexistro funcione e que sea... Usted sabe de sobra, Pauliño, como funciona isto. Unha vez que entra por rexistro algo, vai a... Usted quere decir aquí neste pleno que vostede non recibiu eso? Sí. Claro. Que non nos recibiu, non, sí, non, que non nos recibiu. Que non nos recibín, se o recibira porque iba a decir que non. Diríalle sí, pois pondríalle unha excusa ou buscaríame a vida para decirlle algo, que sei. Pero estou dicindo que non nos recibín, eu non o mirei. E máis, a mí non me chegoume unha relación de cousas, e demais, teño unha carpeta con cada colegio, que todo o que me chega, meto, e mirei unha cortacésped, bueno, ou deshumificadores agora para os CRAU, para cada tal, temos, ese non me chegou. O único que nos viñeron un boceto de Vincios feito por un pai e tal, era un dibujito. Bueno, é eso, non é un dibujito, é un proxecto feito por un... Era unha folla, era máis... E está informado incluso o Consello Escolar, hai un acta donde foi un representante do goberno municipal, e non quero mentir, Deixeme ler. Hai un consello escolar do día 10 de novembro, correcto, de 2015, o día anterior a que meteran ese proxecto por rexistro, correcto, donde se di exactamente o proxecto é aprobado por unanimidade. Queremos unha resposta antes do Nadal. En caso contrario, a partir de xaneiro non se permitirá a entrada ao recinto escolar de ningún coche que non sexa do persoal do centro. Eso teño. Bueno, pois aquí está falando deste proxecto e hai un membro do seu goberno presente neste Consello Escolar. O día anterior, o día seguinte á celebración deste Concello, unha vez aprobado, que era o que quería vostede, foron ao Concello e remitiron e meteron o proxecto por rexistro e aquí está a primeira folla que lle acabo de ensinar. Falta aquí un plano en A3 con todo o dibuixo do que era o como está agora e como querían o final. Mire, señor Pauliño, eu o único mapiña deso que non sei se chamalle proxecto como que é unha folla, un folio con un dibuixo, non nos deixou dunha reunión a nós os pais, uns pais que viñeron, os 4 pais que viñan que estaban en contra da AMPA, por certo, nos deixaron un papel, pero así da mesa, a ver, senón, a ver, eu que non, bueno, de todas formas, a ver, mirarémolo, eu o que sí é certo que isto está, vamos a empezar con eso. O dos colexios rurales agrupados, mire. Perdón. Alcalde, no, que ese plano, efectivamente, era un plano, non sería un proxecto, era un plano, pero realmente definía o que hai que facer. Claro, pero a mí mo dá... Que é do que se trata. Señor Guitián, a mí mo dan 4 pais que veñen... Decía, solucionaba, o que facía era solucionar o problema da entrada e da descarga dos nenos. Que é do que se trata, é dicir, un circuito para os coches para que os nenos baixaran e seguiran a ruta, que é do que se trata, é dicir, con un plano, con un dibuixo, chega.
para saber o que hai que facer. É dicir, se a maneira de facelo é ca Brigada de Obras ou de Educación, unha vez que tes eso, é ir ali e empezar a facelo, sin máis, porque soluciona que é do que se trata. O feito do circuito. Logo ali o dibuixo incluso facía máis cousas porque pon unha zona cuberta para que os nenos abaixen e queden a cuberto e tal. Bueno, o mellor para iso non sei, pero en principio non sei polo tema dos cartos, pero en principio un dibuixo dice o que hai que facer, que non debería chegarlles. Vale, un dibuixo, perfecto. Eu sei que ese dibuixo mirei que mo trouxeron 4 pais que viñan a unha xuntanza comigo protestando, reivindicando, dicindo que eles non estaban de acordo co que estaba facendo a AMPA e o director, e me deixaron ese papel. Eu, de feito, pero non, eu non teño, vamos, pero xa sei que decir que non o teño non me vale de nada porque eu teño que telo e teño que saber de todo, pois son o alcalde. Pero, bueno, asumo, miro. De todas formas, hoxe acordamos eso, de facelo, que xo podémoslo haber feito hai meses, porque era a proposta que se lle dixo, cortar ali un árbol, meter a pala, asfaltar, no, queremos arriba, queremos un... Pois agora ao final, pois como eso está como está, entran de noite do colexio, quitaron as rodas, aquel paseo que fixeron, de denuncias, cruzadas e tal. Bueno, se vai a facer, xa a mí xa me gustaría haberlo feito antes. Señor Pauliño, para rematar sobre o tema dos colexios, os agrupados, vamos a ver, os agrupados, volvemos ao de sempre. Eu cada vez que unha AMPA quere falar co alcalde, eu recibos. Cada vez que ven unha directora, e máis, teño hasta un grupo de WhatsApp con eles que non quero o caso. Hasta me piden, é dicir, non teño ninguna constancia de que me pidan nada. O único que me chegou dos colexios agrupados o outro día foi pedindo un deshumificador para cada colexio, por a humedad. E pedindo un conserje, que yo pasei ao concelleiro. Bueno, ben, non, mire, vamos a ver, a Brigada de Educación estaba composta por unha persoa, por unha, solo hai un en Brigada de Educación. Bueno, o colexio de Chaín, hai contacto con eles, falamos tal. O colexio de Villaza, por exemplo, estuven ali, pintamos, metemos un baño novo, donde estaba a ludoteca, ese espacio que nos usaba, habilitouselle para eles, para cando chova, que non teñan que salir ao patio a mollarse. En Vilaza, en Peitieiros, se fixa a reforma do tellado, hubo que facer un modificado que non se axustaba, meteuse a parte o ganelón que non aparecía, pintamos, tal, o que pediron, couso, se reformou o tellado e demais que voaron os do GES. Se fixo toda a obra que había que facer ali. Morgadáns, igual, Vilaza, o sea, ahora que piden un deshumificador cada un, pois pode ser 300 euros, entonces son 6, hai que valorar, se temos 1.500 euros para... Eso chegou aí ayer, antes de ayer, pois o concellal o ten, agora o mirará. Pero que si fai sinceramente do frío, da calefacción, a mí non me chegou ningunha noticia. O último problema que hubo co frío foi unha tarde que fallou a calefacción do conservatorio, se arreglou. Hubo un problema de calefacción da Galiña Azul, complicado, que tuveron que vir varios técnicos e tal, que non eran capaz de funcionar. Eu non sei, que sepa, estamos... Vale, señor alcalde, eu non teño por que negar, nin decir, meterme nesta historia que vostede nos está contando, e a min me resulta certamente bastante increíble. En todo caso, eu voume comprometer a que mañán ou luns lle vou a meter por registro, espero que desta vez chegue, todos os amaños que hai que facer, as reivindicacións que hai de mantemento, tanto do mantemento como das pequenas reparacións, como mover un moble, por exemplo, porque se non moves ese moble, non é que non o podas mover, é que hai unha serie despois de actividades que non as podes facer.
correcto, etcétera, etcétera. Como remover unha sede como a terra, por exemplo, que queren remover para non sei que, como unha cadena dun baño, etcétera, etcétera. Como vostede descoñece eso, para que despois vostede poda actuar como quera, lle pasarei por registro todo isto. Vamos a ver, señor Pauliño. Por lo menos para que teña coñecemento. É que estamos xa, eu creo que son as horas. Mire, eu si quere que os do CRA canalicen todas as reivindicacións a través do concelleiro Pauliño de Río, No, porque usted di que desconoce eso. Eu que lle digo a todos os directores, e que estou con eles, e que digolle que teño un grupo hasta de... hai unha persoa que está en educación cunha brigada. Eu si me entero que a directora dun colexio chama ao de educación e non lle fai caso, e mo di, eu son o primeiro en chamar a educación e dicirlle que pasa con isto. Pero a mí non me chega nada. Teño un conserje todos os colegios. Claro, a ver, eu si piden, como que... No, hai un concellal, ademais, que falará con eles, vamos, a mí non me chega. Eu cando estuven, levando eso directamente, me chamaban por teléfono cada dous, mira, hai este problema, hasta me chamaban, non hai papel higiénico, a comida chegou un grado máis fría, bueno, hai unha plaga, como outro onte en Peitieiros, eu dicía ao conserje, pero unha plaga de que? Dame datos, se é de plaga, se é de piollos ou de cucarachas, porque se é de piollos non é cousa nosa. Bueno, pois son esas cousas que ten que haber diálogo, non sei, bueno. Vamos, Axenda 21. Axenda 21 se vai a convocar de novo. Digo, por qué? Se vai a convocar de novo porque a Axenda 21, como ben saben, hai un expediente que a preside o alcalde ou persona en quen delegue. Vale? O alcalde ou persona en quen delegue que é o concelleiro ou a concelleira de Medio Ambiente. A última convocatoria a fixo a concelleira de Medio Ambiente, presidiu a ela, non a presidiu o alcalde, que é o presidente, e o alcalde nunca fixo ningunha resolución ao respecto. Entonces, isto fixose males a Judixen. Sí, que agora damos a cabeza, pero é a verdad. É que eu non preguntei por a Axenda 21, se estuvera descalados. Me pregunta despois a Axenda 21, que vou dicir? A Axenda 21, a concelleira fixo unha resolución e non hai delegación, non hai unha resolución do alcalde delegando sobre a concelleira para que presida a Axenda 21. Fixo a concelleira unha resolución, ela convocou as asociacións. Pode falar, cando acabe eu. E iso está aí o expediente. Como dicen vostedes, negro sobre blanco, blanco sobre negro. Vamos aí, é onde está a resolución do alcalde delegando sobre a concelleira para a Axenda 21. Pois agora que vou a facer? Vou facer unha resolución. O que vou a facer é convocar a Axenda 21. O primeiro día que a convoque, vou a ir eu a presidila, acompañado do concelleiro de Medio Ambiente. E ali mismo vou a decir que a partir dese momento delego a presidencia do concelleiro de Medio Ambiente X. O secretario será un funcionario X e o vicepresidente será X. E eu, a partir de aí, a Axenda 21 canaliza ou pone a funcionar o concelleiro de Medio Ambiente, que non sei aínda quen vai a ser, porque estou asumindo eu ahora mismo. Entonces, eso é o que hai, é a forma de proceder. Non se fixo correctamente. Bueno, pois, que pasa que a Axenda 21? Vamos a convocala? Sí, pero de novo é ben. E agora doulle a palabra por alusións. Grazas, señor alcalde. Nese pacto de goberno que asinamos, nese pacto de goberno que asinamos, que aí ven dentro das funcións da área de medio ambiente dentro das competencias estaba a Axenda 21. Entón, sería competencia de vostede facer unha resolución de alcaldía delegando esa función. Ou é que teño que facer eu unha resolución de alcaldía, porque non sei se, creo que eu non podo facela, ou non podía facela nese momento. Entón, se me está dicindo que non estaba feita unha resolución de alcaldía e me está
a min achacando a culpa diso, a verdade é que non o entendo. Entón, só para informarlle, a Axenda 21 debería convocarse o terceiro mércores deste mes. Gracias, señora Varela. Vamos a ver. O alcalde, presidente, ten que facer unha resolución delegando as súas competencias que ten dadas por lei. Non me confunda un pacto de goberno onde se xuntan tres que forman un partido político e acordan X, a donde está a norma. A norma está por encima de calquer pacto que firmen calquer partido político. Entonces, si a lei dice que a Xenda 21 a presido o alcalde, o persona que delega, inda que nós do pacto acordásemos que usted iba a levar a Xenda 21, non ten nada que ver o pacto ca norma. O que hai que facer é, alcalde, quero por a Xenda 21 en funcionamiento, de acordo, concelleira, secretario, fágame unha convocatoria, como fixo Araúxo, co seu concejal de Educación, perdón, de Medio Ambiente, como fixo Martín Urgal, co seu concejal de Medio Ambiente, Carlos Cabaleiro, como fixo Fernando Guitián co seu concejal. É que está o expediente aí, usted colle o expediente da Agenda 21 e a administración sigue a parte de quen este de alcalde en ese momento. E entonces mira que cando chegamos ao noso goberno falta. É que é tan sencillo como eso, colle o expediente. E onde está a resolución do alcalde e a convocatoria da Agenda 21? E voulle dicir máis, hasta a hora de facer a convocatoria, hombre, o PSOE non recibiu. Sabe o de sobra que yo dixen eu esa mañán. E houve xente que non lle chegou. Pero non vamos a entrar en eso. Eso para que o sepa. Solo, que vamos a facer? Facer as cousas ben. É que agora vimos co pacto. É que algo tan sencillo. Oye, non pasa nada, pero hai que facelo. É que quere? Que lle saque máis resolucións? É o que quero a legalidade. É o que está mal se fai de novo métese o si alcalde. E eso está mal e se va a hacer de nuevo. Punto e pelota. A outra pregunta. Ostre, que máis quere que lle diga? Camiño Laranxo xa lle contestei, transporte metropolitano xa lle contestei, Vincio xa lle contestei tamén, tal, contratación da traballadora social. Sabe que lle renovamos por 6 meses, está pendiente de juicio. Presentou demanda, ten o mañá un juicio. Entonces, está pendiente de juicio, si a sentencia é favorable habrá que admitila, se é desfavorable, así que acabou o contrato, se acabou. Se lle fixo esa renovación por necesidades do servicio, por a ratio que a Xunta exigía dúas traballadoras sociales, bueno, xa sabe, se argumentou todo o posible a vez de por haber para que fora menos gravoso o mantela 6 meses máis. E como estaba pendiente de juicio, tamén despois readmitila sería bueno, e aí está, mañá ten o juicio. Tema RPT. A RPT era unha cousa que asumía e levaba o concelleiro de persoal, eu non a mirei nunca, sin embargo, agora como tamén asumo o personal, pedinlla por escrito ao secretario municipal, se non lembro mal, esta semana, sí, me pasou, teño encima da mesa do despacho, tuve unha xuntanza co comité de empresa e con todos os sindicatos, dixenlle que íbamos a retomar a RPT, que a miña intención era tirar pa diante con todas as da lei con esa RPT que estaba feita. Tuvemos esa toma de contacto, teño ali, teño que botarlle un vistazo, que era unha niña leín, non sei como está, algo que me contou pois o responsable, algo que fui mirando así un pouco por encima, o organigrama de estrutura funcionarial, bueno, vamos a retomar a RPT para tirar para adiante con esa RPT. A miña intención é facela. Tamén é certo que agora en abril hai cambio sindical, hai eleccións sindicales, entonces tamén a mellor é cuestión de esperar a nova remesa, porque, bueno, ainda que non creo que queden todos os mismos, entonces tamén sentarse ahora a falar con eles 15 días e dentro de 15 volver a ter
e 8 ou 9 delegados novos, a mellor non é moi oportuno, é preferible esperar a primeiros de abril, empezar con eles. Dígame, señor Guitián. A RPT daquela que nos encargamos quedou guardada e custodiada en principio polo secretario. Bueno, en aquel momento, cando veu a RPT non estaba Pablo, estaba Elena, de secretaria accidental, chegou a RPT, eu a chamei, e dixen, ponte aí, recolles a RPT, a guardas e aí queda. Por que? Porque estábamos cerca das eleccións e todo o proceso, ata ese momento, foron un proceso aberto con a participación dos sindicatos, do comité, perdón, por si eles querían decir calquera cousa, pero chegou un momento en que, claro, se deu a circunstancia de que de algún xeito tiñan que guardar silencio, ser discretos non, sí, efectivamente, discretos non, podían decir o que había aí. Entón, claro, se encontraron nunha disyuntiva de que se quedaban calados, parece que estabanlle ocultando o que había ao resto dos traballadores. Entón, decidiron non participar en máis. Entón, como estaba feita, o que se quedamos era convocar a mesa de negociación, que era o seguinte paso. Eso me pediron a min e eu non quixen, pero unha cuestión meramente de hixiene. É dicir, había unhas eleccións aí diante e se estaba eu, pois quedaba convocada, ben convocada estaba, pero en caso de non estar non me parecía correcto. E así yo dixen, que non quería que se convocara. E por eso se fixo esta maniobra de guardar, quedou en custodia do secretario do Concello. E, bueno, daquela, no que quedamos era en eso. É dicir, abrila e ver o que ten. De levala directamente á mesa de negociación para que se falara sobre ela e buscar o acordo para ter unha RPT, bueno, que funcione, que este ben e que supla as deficiencias da actual. Sí, pois en eso eu coincido, non sabía o que vostede había acordado ou había falado, pero coincidimos. Eu falei con eles, reunimos un par de veces, incluso eu lle trasladaba que a mí me gustaría ahora este mes non sacar a RPT, nin darlle a eles, nin tocar ese tema, porque, para que nos entendamos, estamos en campaña sindical. Entonces, claro, tamén poden manejar unha serie de datos, utilizalos, e entonces eu prefiero abriuse xa a mesa de presentación de candidaturas, están buscando ahora mismo candidatos para un Paciga, outro para UGT, entonces agora eu creo que este mes non é un momento de porse con negociacións deste tipo, porque depois vai haber un cambio, e eu creo que é incluso aséptico non deixala aí, pero así que veña o novo comité e tal, vamos a tirar para diante, e ademais o RPT creo que sea xustamente o que a propia palabra di, a relación de puesto de traballo objetiva, me dá exactamente igual que nombre teña, e a estrutura é moi importante. Ademais, estou moi animado con ese tema porque eu creo que vou facelo, porque temos unha carencia. E tamén lle digo que antes de traela aquí a aprobación e todo o demais, se lle vai a pasar a todos os grupos políticos para que participen, para que opinen. Eu quero que sea unha cousa de todos, consensuada, eso sí. Por último, as aceras de Morgadáns Chaín, xustamente a obra as aceras tiñan que estar rematadas. O que pasa que o problema é 3-4 propietarios que non ceden, que son xusto a parte máis peligrosa casi, en esa zona oscura, antes de chegar á recta de Chaín. E a Diputación o que fixo foi parar, obviamente, porque non lle deixaba seguir, e iniciaron un expediente de expropiación. Nos falamos co ingeniero de obra, Juan Atei, que estuvo aí a pé de calle, con incluso xente da zona que pedía unha serie de melloras, se correxiron, destas cousas que sempre encima da hora vai surdindo, non? Unha valla aquí, un tal, bueno, supliuse todo eso, comprometeuse, non, están co expediente, nos daban unha data que eles calculaban que sobre maio podían a mellor estar aí
co tema ese, expropiando eses 3 terrenos, o cual van a salir máis perjudicados, porque van a aplicar a expropiación. A expropiación van sair para atrás hasta facendo zona de aparcamiento. Se explicou, se lle dixo, pero bueno, nos aí está a Diputación con eso. Solo depende deso, da Diputación, de que é un expediente que les levan de expropiación, e listo. Eduardo Iglesias contestaba ya antes ao concelleiro. Eso, agora van a empezar prácticamente todas as obras. Tardan, imagínese. Socavón, barrio de Martín, as Rasas. Si, este sabe máis a concelleira, porque hai un problema de Fenosa, xa estuvemos ali. Que hai un pequeno conflito entre Hermanos López e a traída de aguas. Sí, pero estaba yo. Pero estuvemos... Pero xa estuvemos ali, con Estevez, con tal, con... Sí, estuvo de obras, eu non lle sei dicir. Ali estuvo o capataz, todo mirando eso, hai un problema ca traída e os cableados, pero bueno, non sei... O que hai é unha valla de obra tapando un socavón que hai ali, e dicir, oye, o que se pode por unha chapa de obra para que poidan circular os coches por riba. A valla esa, ainda o outro día, estaba tirada dentro do socavón. Sí. Entonces, un poquinho máis de seguridade. Tomamos nota. Gracias. Vamos a decir que usted puxo as... Sí, no, é verdade. Eu sei que estuveron ali, sabes, cando vai o capataz e a brigada, pois parece que te desentendes porque xa son os profesionales, non? Que estaba... que daba por aí a contestación de Tanque de Tormentas a señor Pauliño, a... Perdón, señor alcalde. Faltalle que lle preguntei pola lei de transparencia. Non cumprimos. Sí, taché a propósito, para ver se olvidaba, pero... A lei de transparencia, sí, estuvemos falando xa cunha empresa, cunha consultora, todo eso, estaba, tamén lle digo o mismo, estaba o concelleiro Covelo con toda esa plataforma, e ademais eu sei que o concelleiro tamén Antón, inda que non era cargo electo, xa estaba traballando con ele en eso, ca actualización da páxina, e eu creo que, bueno, a partir de mañán, xo temos do Concello, xa nos sentaremos, xa nos miraremos como está eso, Antón, para empezar a... Porque sí que é certo que hai que... E ademais, nós, que tanto sacamos de paseo a transparencia e todo eso, como non a vamos a facer? Por favor, faltaría máis. Señor Araúxo, contéstalle vostede sobre o Tanque de Tormentas, que sabe máis como está eso. A ver se estou en condicións a estas horas. O Tanque de Tormentas temos pendente unha conversa co xefe provincial de Aguas de Galicia para saber como está exactamente a día de hoxe esa cuestión, porque dende que rematou o prazo daquela famosa subvención que sei que se perdía, acabáronse os escritos amenazantes que chegaban día sí día tamén ao Concello, e tamén se acabaron as ameazas públicas na prensa por parte da propia Aguas de Galicia, non? En función da información que teñamos, pois actuaremos, porque ao mellor igual, penso eu agora, se a bote pronto, que igual ten que volver a pleno ese asunto, no sentido de que hai que resolver o acordo que no seu día se tomou para ceder ese terreo. E restauralo, devolvelo ao seu estado urbanístico, a súa clasificación urbanística inicial, para proceder e de propiedade tamén, para proceder a reparalo, a tapalo e todo eso. Xa lle digo, está pendiente desa información. A nós non nos consta que foran ao xulgado como amenazaron e prometeron polo tema da perda dese millón ou non sei canto era de euros polo tema da obra. E nada máis, é dicir, tan pronto teñamos toda esa información procesada, pois actuaremos, non? Cal é a nosa idea? A nosa idea, dende logo, é
tapar aquilo, asardinalo e volvelo ao seu estado natural que é para o que foi. Creo que preguntaban algo, alguén preguntaba por aí se había alternativas ou se deron alternativas. A única alternativa que hai a esa obra é poñer a tubería pola beira do río como é debido. Eu non sei se... Eu teño o vídeo grabado deste inverno, destas enchentes que houve aí pouco, e en Mañufe, ao lado da ponte, as tapas dos sumidoiros eran un geyser. Ben, iso era o que había que bombear, o que habería que bombear dende Mañufe para arriba. Ben, é dicir que... Claro, ali vai un bombeo na ponte de Mañufe para bombear o bombeo de arriba. Pois porque esa tapa que traía esa cantidad de pluviales inmensa iba ao bombeo. Hai unha tubería posta nova que non é a tubería, o colector general que vai para baixo agora. Bueno, ali hai unha tubería nova que é unha tubería de impulsión que ven para bombear o futuro bombeo dende a ponte de Mañufe á estación grande de bombeo que estaría arriba, según nos explicaron eles. Creo que hai un bombeo intermedio tamén á altura do Freud por abaixo. Hai outro bombeo, outra estación de bombeo aí. E despois, entón, de Mañufe, a min tal como me explicaron, como non lo explicaron os de Aguas de Galicia, en Mañufe bombearíase todo o que ali chega para arriba. Bueno, pero de Mañufe aquela que ven por ali. Claro. E esa baixa de Mañufe, a tapa esa, que digo eu. Claro. Entón, eu que estou dicindo é que o que esa tapa botou para fora, porque xa non dá máis, é o que tería que bombear o suposto bombeo que ten que ir ali. Entón, a miña... Claro. Entón, o problema, Fernando, non é o tanque de tormentas. O problema é que habería que separar as pluviais das fecales, ben separadas. No, pero as fluviales veñen do outro lado. E como as separas? Peneiras a auga ali. Regulas o caudal. Pero, perdona, a ver, unha cousa é regular un caudal e outra cousa é separar as pluviais das fecais. Entendo eu. Non? Evidentemente. Cousa que non estaba ali, por eso habería que bombear. A miña pregunta, a ver, o meu razonamento iba a que ese bombeo que iba a ir colocado ali non iba a servir absolutamente para nada cando chegue o inverno e toda esa auga salga para arriba. Ese era o razonamento a donde eu quería chegar. Desas e de outras que non son tan tremebundas. Quero dicirlle que a solución pasaría por unha tubería como é debido por gravedade e previamente gastar os cartos en revisar a rede principal e separar na medida do posible as pluviais e as das fecais para que teñamos un caudal permanente e todo eso. Ben, non vou entrar en unha cuestión técnica porque vostede sabe máis que a min dese asunto, pero ben, o asunto era ese, é dicir que no momento en que teñamos claro con Aguas de Galicia que pasa coa nova situación creada en esa obra, pois actuaremos. Bueno, a seguridade tamén imos falar, sí. Un segundo, é que eu pro meu rogo do tanque de tormentas, que realmente agradezo a información engadida, pero que eu que realmente especificamente preguntaba era que dado este afán de seguridade, pois que neste momento está feito un cristo, que se realmente se van a tomar algunha medida de seguridade para que iso non este así, e arda estoure ou estoupe ou que falla, o que sei. Bueno, as medidas de seguridade, a ver, non chegar hasta aí. As medidas de seguridade teremos que tomalas nós, que basicamente, bueno, a riada tirou o balado todo aquel que está tirado ali, iso haberá que instar a quen é o propietario diso por agora para que o arregle, e se fora cousa nosa teríamos que arreglar nós. Insisto, a seguridade deso pasa por aterralo e punto. Esa é a seguridade. Non hai máis. Bueno, disculpe, é que neste momento o problema, quero dicir que hai un problema que igual vos podedes paliar neste momento, que igual é algo sincero. Neste momento están as vallas, polo que mirei estes días, caídas, claro, ao burato, que obviamente igual non o ide repoñer agora en 2 semanas, pero evidentemente sí que se pode tomar algunha medida para que iso este mellor.
Ten toda a razón. Eu mañán Iso vaise facer. creo que hai que mandar ali a calquien faga unha inspección, en todo caso requerir a... levamos 4 horas e 58 minutos, a partir das... a chegar ás 5 horas apagas a luz. Entonces damos por concluído este pleno. Gracias a todos por aguantar, gracias a vos por aguantarme. Veña, hasta mañán.